Punto primeiro da orde do día. A aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior, que foi a sesión plenaria ordinaria celebrada o día 27 de novembro de 2025. Punto segundo da orde do día. Aprobación definitiva do orzamento do ano 2026. Bos días a todos e a todas. Hoxe traise a aprobación definitiva do orzamento 2026 outra vez a pleno por unhas alegacións que foron presentadas. Unhas por parte dunha plataforma e outras polo Partido Socialista. Referente ás alegacións presentadas polo Partido Socialista e despois de habela revisado, nos estamos de acordo cas ditas alegacións, tendo en conta que están respaldadas con informes de intervención onde se indica claramente que o Goberno municipal fai as cousas á súa maneira e deixa en dúbida se realmente se están facendo as cousas cumprindo coa legalidade. Pouco ou nada se pode dicir referente ás alegacións que se fan de Sumarte, que claramente para nós é unha marioneta do equipo de goberno e cando se lle preguntan as dudas ao seu xerente, antes de resolvelas, consulta ou non como pode facelo co Partido Popular. Un presuposto presentado a presa e correndo, onde se fai a súa maneira, sin a participación de ningún membro da oposición e sin tempo de poder revisalo en condicións para simplemente aprobalo ca maioría absoluta da que dispoñen. Nós estamos a favor de ditas alegacións, como dixen, e a verdade non entendemos por que non se teñen en conta, e o noso voto referente a este punto para aprobar o presuposto 2026 vai na mesma liña que no pleno anterior. O meu voto vai ser en contra. Nada máis, gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Pois debatimos neste punto a aprobación definitiva que o mes pasado veu o orzamento, que aprobaron vostedes inicialmente. A oposición, creo, votou en contra na súa totalidade. Despois de que esta mesma oposición lle pedise que retrasase a aprobación inicial porque vostedes non entregaron o documento para que o poidésemos analizar. Esta é unha falta de respeto nas formas e a nula concordancia no fondo fai que o BNG hoxe vai a votar en contra de dito orzamento para este ano vindeiro. Ademais, traino vostedes a prisa correndo como se estivesen en minoría, como se estivesen negociando con alguén, cousa que mostra unha vez máis a neglixencia que o goberno local parece sumido. A presa a correr a finais de novembro e para máis inri ocúltano nun pleno ordinario cando é un dos documentos máis importantes que se poden debater no pleno da corporación porque o orzamento indica ou debería indicar cal é o proxecto que o goberno ten para o noso concello, para a prosperidade e progreso da cidadanía de Arteixo, cousa que a cidadanía arteixán non sabe por onde camiña este goberno, porque ni siquiera vostedes saben por onde queren camiñar. E o futuro de Arteixo, nin o máis cercano, que podería ser no próximo ano, nin a longo prazo. Este é un orzamento a imaxe e semellanza do PP, con criterios do PP, e, por tanto, vostedes son os responsables deste documento, que o único que se aprecia é que abren partidas, bolsas de cartos, e xa os irán gastando no día a día no que lles apetece. Un documento que, como xa dixemos hai un mes, vai encamiñado ás eleccións municipais do ano 27, tendo ese horizonte como obxectivo. E, por tanto, como argumentamos xa hai un mes cando a súa aprobación inicial, e como dixen ao principio da miña intervención, non estamos de acordo nin nas formas, nin no fondo deste orzamento, e por iso o noso voto, como xa dixen, vai ser en contra. Sí, gracias e bo día a todos. Ben, eu creo que primeiro reflexar o procedimento, que neste caso me preocupa, xa pasou co orzamento
un orzamento que non foi dado en tempo suficiente para poder ser examinado pola oposición, un documento moi amplio que necesita pois dese tempo necesario, un documento que non conta con ninguén, non se fala ca oposición sobre partidas, como se facía en outras anualidades, non se fala ca cidadanía, non hai mecanismos de participación da cidadanía, e por suposto, o que está a suceder agora tamén co tema da aprobación definitiva, no cual, curiosamente, o grupo de goberno ten que traer as cousas pola porta de atrás. A que me refiro? Non é de recibo chegar a unha comisión de asuntos económicos que se retrasa, non porque falte alguén, non porque alguén lle suceda algo, non por un inconveniente, sino porque se sube a documentación 7 minutos máis tarde do inicio da comisión, que estaba ás 9:30 e o documento subiu ao Drive ás 9:37 e os compañeros teñen que chegar aquí e tratar un documento que nin tan sequera veron. Eu creo que isto é un retroceso democrático en toda a regla. Creo que estamos vivindo unha situación que debería para un goberno que leva gobernando tantísimos anos, debería facelo recapacitar. Antes este orzamento se trataba con tempo nun pleno extraordinario co cual había un debate, eu creo que profundo, sobre o documento, pero, polo tanto, temos unha situación na cal o grupo de goberno non conta absolutamente con ninguén. Absolutamente con ninguén. Encima, cunhas formas e unha maneira de facer política que ronda o que sucede en algúns países que non teñen unha democracia consolidada. Por lo tanto, pediría que en outras ocasións se reconsiderase este tema. Os orzamentos vostedes os preparan xa dentro do mes de xaneiro, por lo tanto, vostedes poderían empezar a falar coa oposición e logo ter o documento nun tempo prudencial. Miren, se non teñen en conta a cidadanía, que hai un colectivo veciñal que fai unhas alegacións que nin tan sequera se lles contesta, porque se lles podía chamar e dicir, oye, mira, pois isto non é así, ou isto tal, pero pedindo cousas como que se elabore o rexistro de comunidades felinas, algo que debería estar aplicado por lei, por certo, debería ser unha obligación, é unha obriga por lei, telo aplicado a estas alturas, e piden máis partida polo tema, por un tema, creo que ademais, eu creo que é un tema, pois, que nos debería interpelar a todos, que a pobreza enerxética alimentaria e tamén outro tema que é a zona declarar Arteixo como zona tensionada, que o pedimos dende este grupo en varias ocasións, nun concello no cual estamos asumindo uns gastos de alugueres e de compra que son insoportables para a cidadanía, pois nin sequera se fala con eles, porque non se fala con ninguén. Vostedes, en vez de falar ca cidadanía, en vez de falar con asociacións, o que se dedican é a facer pinchos e brindis, esa é a realidade deste concello. Por lo tanto, nós presentamos unhas alegacións, eu creo que procedimentais, nas cales se poñen en evidencia cuestións que o propio interventor señala nos seus informes e que, ademais, explican que o orzamento non estuvo entregado nin avaliado en tempo e forma como establece a lei. É unha desgracia ter que chegar a esta aprobación definitiva, única e exclusivamente porque vostedes teñen moita prisa para aplicalo xa no minuto 1, como se non pudera estar prorrogado durante un mes, é unha cousa, eu creo que esperpéntica, e vostedes o van a aprobar en solitario. Xa sei que teñen vostedes maioría, pero deberían ter en conta que tamén hai outros representantes do pobo e hai unha democracia que deberían respetar. Bueno, bons días a todos e a todas. Vou tratar de explicar as 4 alegacións que fixo a este orzamento do 26 o Grupo Socialista, e contestalas unha por unha. En relación coa primeira alegación relativa coa documentación de Sumarte, o propio informe de intervención deixa claro que iso non aplica a nulidade do acordo. A Lei 39/2015 di que o incumprimento de prazos só anula actos cando así o exixa expresamente a natureza dese prazo. En este caso non é así. De feito, a normativa prevé mesmo a prórroga automática do orzamento anterior se o novo non entra en vigor a tempo. Ademais, o orzamento de Sumarte foi aprobado pola súa Xunta Xeral antes da aprobación inicial do orzamento, é dicir, calquera defecto quedou emendado dentro do propio expediente.
Polo tanto, tratábase dun defecto procedemental xa corrixido dentro do propio expediente, que non afecta a validez do orzamento nin entra dentro dos supostos de nulidade exixidos polo artigo 170.2 do texto do refundido da Lei de Facendas Locais. En canto á segunda alegación da masa salarial do persoal laboral, o artigo 103 bis, Lei 7/1985, reguladora das bases do réxime local, establece a obriga de aprobar anualmente a masa salarial do persoal laboral do sector público local dentro dos límites fixados pola correspondente Lei Orzamentaria Xerais do Estado, sen que a súa ausencia previa supoña a nulidade do capítulo 1, nin se corresponda polos seus termos con ningún dos tres motivos tasados de reclamación do artigo 170.2. En calquera caso, o Concello asume o cumprimento estrito da normativa básica de emprego público e a masa salarial consolidada do persoal laboral do conxunto do sector público local de Arteixo para 2026 non superará o límite global de incremento retributivo fixado pola masa estatal. En canto aos gastos de persoal de Sumarte, incremento do 19,21 no que atinxe esta cuestión, compre aclarar que, en primeiro lugar, que no informe de intervención relativo ao orzamento de 2026 apréciase un erro material cando se indica que o incremento no capítulo de persoal prodúcese sen incremento da plantilla. Pola contra, o orzamento de Sumarte para 2026 prevé expresamente os créditos necesarios para as novas contratacións vencelladas á posta en marcha de novos servicios, traballadores para o servicio de recollida de fracción orgánica, persoal para o servicio de recollida porta a porta e un posto de apoio administrativo, o que explica e xustifica o incremento porcentual dos gastos de persoal. Terceira, de previsión de ingresos non realistas. O informe de intervención limítase a recomendar un seguimento constante e a adopción de medidas de axuste se fose preciso, non a considerar o orzamento ilegal nin desequilibrado. No caso concreto do ICIO, é certo que nos últimos exercicios a recaudación efectiva foi inferior á previsión inicial, mas a realidade económica de Arteixo é extraordinariamente cambiante, pola posta en marcha e expansión de grandes ámbitos industriais, como o Parque Empresarial de Morás e o Porto Exterior, con numerosos proxectos de investimento e orzamentos de execución moi elevados que poden xerar liquidacións de ICIO igualmente moi significativas. Neste contexto, as previsións de ingresos apóianse en información obxectiva sobre proxectos en tramitación ou xa autorizados, desenvolvemento e ampliación do polígono de Morás, con ocupación moi elevada do solo industrial e investimentos anunciados por empresas tractoras, como poden ser Estrella Galicia, Pescanova, Alumán, Amper, etc. Proxectos vencellados ao Porto Exterior, incluindo a segunda fase do traslado e a ampliación das instalacións de Repsol, con investimentos acumulados superiores aos 250 millóns de euros, así como outras actuacións industriais e logísticas. Por tanto, a alegación socialista confunde o risco inherente a calquera previsión económica coa exixencia de ingresos ficticios. A verdadeira garantía de equilibrio non reside en facer previsións á baixa, ignorando o dinamismo económico de Arteixo, senón en combinar estimacións fundadas con un seguimento riguroso da execución e a capacidade de corrección ao longo do exercicio, tal e como recomenda a intervención e como ven a facerse a todo e agora. Sobre a suposta incorrecta aplicación de ingresos finalistas en relación coas cuotas de urbanización, é certo que con carácter xeral os ingresos afectados deben vincularse a gastos co mesmo destino, de maneira que as cifras de ingresos e gastos se correspondan. Porén, no caso concreto que se cuestiona a previsión de ingresos por importe de 2,9 millóns de euros frente aos 2,2 millóns de gasto, corresponde á circunstancia de que en exercicios anteriores o Concello tivo que devolver cuotas de urbanización de unidades de actuación xa executadas, como é o caso da UA 43, e anticipamos o gasto na urbanización da UA 52. É dicir, os investimentos de urbanización xa están realizados. Ao practicar agora as liquidacións definitivas, prodúcese un volumen de ingresos superior ao gasto corrente a consignar, precisamente porque parte dese gasto xa foi asumido e contabilizado en orzamentos anteriores. No referido á incertidumbre sobre transferencias do Estado, dicir que, como vostedes apuntan no noso orzamento, contemplamos un incremento dun 3,31%, e o Estado anuncia un incremento dun 4,6%, incertidumbre que se solucionaría se o Estado fixese de forma correcta o seu acometido e lle transmitira en tempo e forma ás entidades locais dita información. Posteriormente, nos outros 2 minutos, sigo con esta contestación. Sí. Vostede se dedica única e exclusivamente a justificar ese informe feito a prisa e correndo para intentar traer a este pleno de decembro esta aprobación xa definitiva do orzamento, pero non entra en absoluto no trasfondo
do que sucedeu co todo o tema do presupuesto. E a mí se me gustaría, e xa dixen na anterior ocasión, creo que además debería ser así, vostede é un recén chegado a política municipal e vostede debería de intentar que ese debate, que ese respeto democrático nas súas competencias fose levado a cabo. Volvo a repetirlle que vostede o que a súa chegada o que supón é iso, é un orzamento non falado con ninguén, a última hora, dado sin explicar absolutamente ninguna das partidas, traído a prisa e correndo e, polo tanto, eu volvería a repetirlle que sería interesante que se recuperara ese diálogo para poder ter un orzamento no cual todos fósemos partícipes del. Non só xa na súa elaboración, que iso xa corresponde ao grupo de goberno e as súas capacidade ou desexo de que toda a corporación municipal participase, sino tamén na capacidade de poder fiscalizalo. E vostede vai a ter a honra, polo menos nestas últimas legislaturas, nas cuales Carlos Calvelo goberna este Concello, en ter o orzamento aprobado sin que a oposición participase absolutamente nada e que nos sentísemos totalmente ultraxados, totalmente ninguneados e, polo tanto, xa non vou entrar no que é o contido da contestación nin das alegacións porque non merece a pena. Vostede debía dar unha reflexión democrática do que está sucedendo. Non vou entrar a debate porque creo que non gaño nada, Martín. Vostede ten moita máis experiencia que a min. Eu limito-me a facer o meu traballo e trato de dar unha explicación coherente cas alegacións que vostede presenta, unha por unha, vale? Presenta a cuarta alegación de irregularidades na consignación de gastos e transferencias. En relación con esta cuarta alegación, compre de lembrar, tal e como sinala o informe de intervención, que as cuestións formuladas non son motivo de reclamación, como ningunha das outras, vale? Por iso non lle interesa profundizar no tema. Vostedes fan mención a subvencións nominativas, a financiación do ciclo da auga e o exceso de competencias municipais en materia de educación, pero non só en materia de educación o exceso de competencias deste Concello. Mais aló diso, é importante reivindicar que moitas das partidas que se critican son precisamente exemplo do compromiso deste Concello por ir máis alá das obrigas mínimas legais, especialmente en tres ámbitos claves: educación, emprego e gasto social. En definitiva, aquilo que para vostedes presentan como unha irregularidade é na realidade a expresión dunha política comprometida co benestar e co futuro de Arteixo. Quero tamén poñer en contexto o nivel de exixencia que así se nos pide, reclamándonos un cumplimento milimétrico de cada prazo e cada trámite, cando o propio Goberno do Estado leva anos funcionando con orzamentos xerais prorrogados e incumprindo reiteradamente moitas das obrigas constitucionais. Mesmo o Senado anunciou un conflito ante o Tribunal Constitucional e a AIREF leva tempo advertindo de retrasos e incoherencias na planificación fiscal do Estado. Se aceptamos que todo iso non paraliza o país, tamén haberá que admitir que esta reclamación que nos achega o seu grupo non pode utilizarse como excusa para tentar tumbar un orzamento municipal. Gracias. Bueno, quisiera resaltar dos o tres cosas, ¿no? La primera, que es el 16º presupuesto aprobado por este gobierno local. 16 presupuestos que se han aprobado en todos los años que estamos gobernando. Que pueden ustedes hacer una comparación con otros ayuntamientos. Hay ayuntamientos que no tienen presupuestos, hay ayuntamientos que, bueno, lo presentan tarde, pero lo más importante es que la aprobación de 16 presupuestos continuados lo que reflejan es, sobre todo, y trasladan una cuestión de estabilidad y crecimiento en este concello. Que eso no hay quien lo discuta. El crecimiento y el cambio que se ha dado en el concello de Arteixo en los últimos años es una cuestión que nadie puede discutir. Y que todo el mundo, pregunten a quien pregunten, saben que en los últimos años se ha transformado este concello. ¿Gracias a qué se ha transformado? Gracias a poder aprobar 16 presupuestos seguidos. Aquí escuchar que no tenemos tintes democráticos. ¿Es democrático que un gobierno del Estado esté
toda la legislatura sin aprobar presupuestos. Es democrático, eso sí que es democrático. Ese es el Partido Socialista. Le da igual. ¿Para qué vamos a aprobar presupuestos? ¿Para qué voy a negociar? ¿Para qué? Está claro que además tiene una grandísima capacidad de negociación el Partido Socialista con el Partido Popular. Brutal. Pero claro, ahí no se le puede decir que no respeta los tintes democráticos. Yo lo vuelvo a decir, nos gustaría, y mire que lo trajimos a Comisión de Asuntos Económicos sin hacer falta. No teníamos por qué traer a aprobación la respuesta de las alegaciones a lo que es la Comisión de Asuntos Económicos. Bueno, para la próxima vez, creo que sí que es importante en ese sentido, pues a lo mejor hacer una exposición del presupuesto en el caso de la oposición con propuestas. No hay ninguna, no hay ninguna propuesta por parte de la oposición, ninguna. A no ser que sean pues las críticas. Y sí que en este caso pues quiero terminar mi intervención pues haciendo agradecimientos a la gran cantidad de funcionarios que han trabajado y en este caso se han esforzado para que entre el presupuesto en vigor el 1 de enero, el presupuesto en vigor, gracias a Rodolfo de Intervención y a todos los compañeros de Intervención y Servicios Económicos que han trabajado, gracias también a José María por parte de Secretaría para poder, en este caso, que entre en vigor el 1 de enero y también quiero, un agradecimiento reiterado, Emilio, llevas trabajando intensamente para la aprobación de este presupuesto, has conseguido el objetivo que es el 1 de enero entre en vigor, que no te preocupen las descalificaciones que pueda hacer la oposición, que no te preocupen. Yo creo, y la gente que te conoce valora perfectamente tu talante, totalmente dialogante. Si no quieren hablar contigo, ya es cuestión de ellos. La gente te conoce, los compañeros te conocen, los funcionarios de esta casa te conocen y agradecen perfectamente el trabajo y la intensidad que has puesto para aprobar el presupuesto del año 2026 y que entre en vigor el 1 de enero. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Punto terceiro da orde do día. Aprobación da conta xeral do exercicio 2024, integrada pola conta xeral do Concello de Arteixo e a sociedade mercantil que integra o perímetro local, Servicios Urbanos Municipais de Arteixo. Bueno, basicamente é case repetir o mesmo de todos os anos referente á conta anual. A miña valoración e argumentación sobre a conta anual vai na mesma liña que os anos anteriores. Todos sabemos que é un documento técnico moi extenso e laborioso, que dende o noso grupo agradecemos o traballo e esforzo de todas as persoas que participan na súa elaboración. É un documento que reflexa o que fai e o que non fai o goberno local. Estas contas confórmanas o goberno local máis Sumarte. Hai modificacións de crédito cas que non estamos de acordo, xa que sí que é verdade que xurden modificacións porque hai cousas impredecibles e non se poden evitar, pero moitas outras, e despois de tantos anos gobernando os mesmos, non deberían suceder. Manifestan, dende o noso punto de vista, a mala planificación e mala xestión por parte do equipo de goberno. Non podemos elaborar un presuposto onde se reflexan unhas partidas e uns datos e despois presentar unhas contas que pouco ou nada se parecen a dito presuposto. Fixemos unhas consultas para aclarar varios datos de crédito que non entendíamos, xa que todos estes datos plasmados na conta anual son moi xenéricos. A pesar de ser un documento técnico informado favorablemente, nós, como oposición, debemos fiscalizar e ter en conta para onde van e onde non van os cartos. Gracias. Sí. Bueno, en principio aclarar un par de cousas que dixo o señor alcalde agora no punto anterior, porque además o punto anterior e este teñen moitísima relación. Decir que leva este goberno local 16 orzamentos seguidos, creo recordar todos eles en maioría, algúns os ten aprobado en maio, que recordo eu, en maio, como se estivera en minoría, como xa dixen na intervención anterior,
Eso non lle importou que non viñera o 1 de xaneiro entrara en vigor, non? Que non entrara en vigor o 1 de xaneiro. Eso non lles importou, non. Aqueles non. Este sí, ten que entrar o 1 de xaneiro. E xa digo, todos en maioría, aínda que non se note. E despois, como que o BNG non fai propostas? Todos os meses traemos mocións aquí que son propostas reais para meter nos orzamentos e para estudiar. O que pasa é que vostedes os meten nun caixón e punto pelota. Aínda que voten a favor. En fin, ademais, creo recordar que o BNG nestes últimos 12 meses trouxo unha moción que votaron a favor, me parece, o Partido Popular, dos orzamentos participativos. Onde están eses orzamentos participativos? Quen chamou do goberno ou aquí o BNG ten que ter unha varita máxica para saber cando empezan vostedes a elaborar os orzamentos? Porque vostedes elaboran os orzamentos durante meses. Pero o BNG ten que lelos, quen día o BNG a oposición, ten que lelos en 2-3 días, unha semana ou sumo. Coño. E vostedes están, creo recordar, teñen 11 persoas asalariados aquí concelleiros do Partido Popular, ou 10,5, se me apura, máis 7 asesores. Pero que argumento me pode justificar vostede? Pero, bueno, estou comendo a intervención da conta xeral, que tamén é moi interesante. Bueno, e como dixo Noelia, sobre a conta xeral, felicitar, digamos, aos distintos departamentos do Concello que elaboran este exhaustivo documento e, en concreto, ao Departamento de Intervención por esta conta xeral que hoxe se trae aquí para a aprobación. A parte da cuestión técnica, como dixo Noelia, a parte da cuestión técnica, este documento deixa ver, trasluce, a falta de criterio de políticas do goberno local de Calvelo. Por exemplo, o que cobraron en salarios os membros do goberno máis de 840.000 euros. Máis de 840.000 euros. Para que despois falen dos orzamentos que a oposición non traballa. Mima. Sin contar dietas de concelleiros, que non son escasas, por certo. Sen contar gastos de seguridade social, cursos aos que van, etc. Non están mal pagados para o que resolven. E digo isto porque, ademais, teñen que gastar 200.000 euros en publicidade. Está reflexado na conta xeral, do ano 24. Teñen que gastar máis de 200.000 euros en propaganda e publicidade para vender o seu traballo. Un traballo que naufraga por completo en temas como o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar. Ese tema de debate tan recurrente neste pleno da corporación, ao que o señor alcalde pecha os ollos para non ver a realidade de que non funciona. E como vai funcionar se vostedes orzamentan 2,4 millóns de euros e despois se devolven ás arcas ao remanente medio millón de euros. En concreto, 481.000 euros. Nin usuarios contentos co servicio, nin traballadoras queimadas, redoblando esforzos, suplindo baixas, etc. Pero, eso sí, medio millón de euros volven ás arcas do remanente. Pero ese non é un único exemplo. Temos o caso da Escola Infantil Municipal, que tamén deixaron de invertir máis de 64.000 euros neste que pasaron tamén aos orzamentos. Estes son dous exemplos moi gráficos das dinámicas e eficiencias do goberno local. Canta boa comida se deixou de dar por 64.000 euros na Escola Infantil Municipal. Pero podemos incluir programas de integración social. Moi ben, en medio minuto acabo, pero despois continuarei. Pero podemos incluir programas de integración social onde o remanente engordou en máis de 26.000 euros, programa de maiores 41.000, a Escola de Música, que incorporou 10.000 euros, ou actividades extraescolares
no que se deixaron de gastar 50.000 euros. E en becas, 14.000. Este é un gran exemplo da xestión do goberno. Sí, iniciar estes, como xa enumerei en moitas ocasións, a conta non deixa de ser un documento pois técnico no cual pois os departamentos de economía do Concello pois fan ou finalizan en materia contable as cuestións do Concello, polo tanto, pois non hai moito debate en sí sobre esta conta, pois felicitar e agradecer o traballo que se fai dende todos os servicios económicos do Concello a todos os funcionarios que fan esa labor e, polo tanto, a nosa felicitación. E si volver ao debate que se quere, eu creo que ensuciar con respecto a... Aquí non hai ningún tipo de faltas de respeto, nin de insultos, nin de nada parecido. Se fala de cousas que suceden políticamente neste Concello. E cando eu me refiro a que o Departamento de Economía non dialoga democráticamente coa oposición, falo de realidades. É o goberno que ten que falar coa oposición. O goberno consta de moitas dedicacións exclusivas, de moitos asesores, de moito tempo para poder falar coa oposición, para poder explicarlle os seus proxectos, para poder ter en conta cales son as opinións de parte desta corporación, de parte da representación do pueblo de Arteixo. O que pode pedir ideas tamén aos grupos da oposición, que vostede dice que non temos ideas, pero aquí se presentan numerosas cuestións en rogos, en preguntas, en mocións, todos os meses no Concello hai moitas propostas que están realizadas e que tamén salen nos medios de comunicación, por tanto, vostede non diga que a oposición non trae propostas a este pleno, é mentira, vostede o sabe, e moitas delas incluso, ás veces, as asumen por vía de presentación ou non de cuestións que presenta este grupo ou outros grupos da oposición. Nos falamos dese debate democrático limpio. Esta é a casa de todos, aquí onde se ten que levar a cabo. Non se pode dicir, non vou entrar a debatir sobre isto. É que nós, os representantes públicos, estamos aquí non como empregados de banca. Aquí estamos como representantes do pueblo e, por lo tanto, temos que debatir. Esa é a nosa función. Aquí non vimos a facer un traballo técnico, que tamén, evidentemente, vimos a dirixir. E vimos, neste caso, nos a fiscalizar. E, por lo tanto, eu creo que hai que ter ese mínimo de respeto democrático a esta casa. E iso é debatir nesta casa. E iso é participar e dar participación e dar o tempo necesario tamén a que outros fagamos o noso traballo, porque eu creo que non é tan difícil que se nos pida e que se nos dé a documentación a tempo. Creo que non é tan difícil, que non se podía traer, que non se debería ou que non deberían, ou que non, si querían, non podían traer a Comisión de Asuntos Económicos a aprobación definitiva do orzamento. Se vostedes casi non traen nada. Se aquí no pleno tocamos o mínimo indispensable, aquilo que por lei é intransferible. Se fan vostedes todo por xunta de goberno local e por decreto do señor alcalde. Se traen 4 cousas, e as 4 cousas que traen, as traen habitualmente mal, sin a documentación necesaria. Porque eu, de verdade, a veces un se volve loco. A aprobación dun recoñecemento extrajudicial de créditos. E vostedes traen unha serie de facturas e nin incorporan tan siquera os informes de intervención. E máis, non só eso, é que incluso se piden os informes de intervención por vía de rexistro e tampouco se volven a facilitar. Vostedes non siquera incorporan nos expedientes as cuestións básicas que deberían de estar incluídas dentro dos expedientes. E temos que andar logo pedindo a documentación. E nós, por sorte ou por desgracia, temos o tempo moi restringido, porque cada un leva a cabo a súa actividade profesional. Aquí ninguén na oposición ten dedicación exclusiva a este Concello, e temos que utilizar o noso tempo libre para poder intentar facer a nosa función. Entón, o mínimo que pedimos é respeto democrático. Respeto democrático por parte do pueblo que está representado en nós. Non sei se é máis ou menos. Eso xa, evidentemente, lle corresponde a xente evalualo, pero sí respeto democrático, porque ao final o que diferencia un ente democrático de outro tipo de fórmulas de goberno é a capacidade que temos nós para poder facer o noso traballo, que non é outro que fiscalizar. E vostedes, ademais, deberán de premiar esa fiscalización, porque canto mellor fiscalización haxa da oposición, mellor goberno haberá.
Se vostedes van única e exclusivamente cas súas ideas, ca súa forma de facer, seguro que non van a topar fallos, que non van a topar outras ideas que ten o pueblo e, polo tanto, eso podría redundar na súa actividade de goberno, pero vostedes dá a sensación de que camiñan moi solos, sempre con ese uso autoritario da súa forma de gobernar, e, evidentemente, eu creo que sin contar con nadie. Dá moitas veces a sensación de que están única e exclusivamente para cobrar un salario. Ben, vense dar a conta o resultado económico en aspecto técnico da conta xeral do 2024. Quería agradecer ao Departamento de Intervención o gran traballo feito para a elaboración deste documento. O Concello de Arteixo pecha o 2024, no que mostra este informe, cunha saúde financiera moi sólida, contas equilibradas, patrimonio en forte crecemento, máis 6,4 millóns de euros, e unha tesorería sólida, con máis 2,2 millóns de euros. Presenta un balance fiscal positivo, o resultado do aforro neto é de máis 97.645 euros. Isto reflite tamén unha solidez patrimonial elevada. O patrimonio neto aumentou en 5,6 millóns de euros, pasando de 115,3 millóns a 122 millóns de euros, o que reflite un incremento patrimonial significativo e fortalecemento do balance municipal. Reflite tamén unha xestión eficaz da tesourería. A Caixa do Concello aumentou en 2,2 millóns de euros, pasando de 11,7 a 13,9 millóns de euros. O fluxo de efectivo de xestión, que mide o diñeiro real xerado polas actividades ordinarias do Concello, é dicir, recadación menos pagos correntes, mostra un fluxo positivo e crecente, o que indica unha capacidade de autofinanciamento e garante a cobertura de pagamentos e estabilidade financeira. En 2024, este fluxo medrou un 123%, pasando de 5,9 millóns en 2023 a 13,1 millóns no 2024. Presenta tamén un resultado orzamentario axustado de máis de 2,1 millón de euros. E, en definitiva, o Concello culmina o 2024 con unha boa xestión económica, a cal combina unha solvencia excelente, cunha liquidez moi sólida e unha sustentabilidade garantizada. Respecto a un comentario que fixo o compañeiro do BNG, Xurxo, referente ao sistema de axuda no fogar, que o Concello tuvo que devolver 500.000 euros, 481.000, non mezclando ca atención do sistema de axuda no fogar, dicirlle unha cousa, esa partida incluye o sistema de axuda no fogar máis o servicio de comedor. Está licitado na súa integridade, ese foi o custo de licitación. Se a empresa non ofrece o servicio que ven porque quizás este sobredimensionado o servicio do comedor, é normal que esa partida non se gaste, pero non é unha mala execución para nada deste grupo de goberno. Vale? Aclarar eso de forma tal. Despois, non ten nada que ver o funcionamento do sistema de axuda no fogar con que se gaste ou non se gaste esa partida. Esa partida non queda perdida, vale? Nada máis. Simplemente recalcar que comparto totalmente cos compañeiros tanto do Bloque Nacionalista como do Partido Socialista o que dixeron referente ás aportacións que facemos ou non facemos os grupos da oposición, porque parece que sempre é a mesma cuestión, que non facemos nada, que non aportamos. Como ben dixeron eles, as mocións que presentamos, os rogos múltiples, gustaríanos saber onde están e decir que nos parece un auténtico cachondeo o que fan co noso traballo, porque as mocións son propostas elaboradas con traballo e pensando en melloras do noso concello que beneficia os veciños e veciñas deste municipio. Importa a vostedes este traballo, estas aportacións que facemos nós? Responden, despois de aprobar a maioría das mocións por unanimidade, que están en estudio, está todo en estudio. Non están en estudio, realmente están nunha papelera, porque, como xa dixen antes, é o voso presuposto, son as vosas contas e benefician e favorecen o que vos queredes e a quen vos queredes. Para min, o que facedes co presuposto e cas contas é abusar do poder que tedes. Nada máis, gracias. Sí.
Para que non quede un pouco aí no esquecemento, vou contestar primeiro e despois remato co meu discurso. Vou contestar ao concelleiro. A ver, que as contas do ano 24, a conta xeral do ano 24 remate cunha solvencia económica do Concello, está claro. Está claro, porque, como dixen antes, se se deixa de investir, se se deixa de gastar e dar servicios e facer obras por esas cantidades, é normal que a solvencia económica, se ti non gastas, claro que te solvencia. Pero o fin, a finalidade, o obxectivo dun concello é dar servizo. Isto non é unha empresa que vostedes identifican moito cunha empresa. Isto non é unha empresa que ten que dar beneficios económicos a un empresario. Isto, o Concello, son unha entidade que ten que dar servicios e obras. E, por tanto, ten que gastar o que está previsto no orzamento para que así se dé servicio e se fagan as obras pertinentes. Cada goberno gasta a súa maneira, pero ten que gastalos. Non como este goberno que non os gasta. Porque xa digo, a conta xeral, a non ser que diga vostede que este documento está mal, a conta xeral reflexa que o SAF pasou para o remanente 481.000 euros. Pero esa cantidade, máis as que relatei, non son as únicas, senón que o das subvencións, o programa de subvencións, foi o remanente 600.000 euros. Eso corrobora que hai algunha planificación. Por que non se volven ao programa para gastalos? Porque, moi ben, eu podo comprar máis barato algo, pero eses cartos que sobran teñen que reincidir de novo no programa ao que están destinados para mellorar ese servicio, para mellorar esa obra. Pero, bueno, reflicte, non hai planificación ninguna neste goberno, como xa dixen no punto anterior, e porque tamén hai un programa de planificación. Xa está o señor alcalde poñendo aquí... Mira, en la anterior intervención, que tenías 5 minutos, destinaste 2,5 a contestar lo que no contestaste antes en el presupuesto. Mira. Los tiempos son los tiempos. 15 segundos solo para decir que isto, tanto o orzamento como a conta xeral, non poden vir a un pleno ordinario onde podes falar 5 minutos só. Son os documentos, e además teñen que vir antes, son os documentos máis importantes dun concello. Por tanto, non se poden debatir en 5 minutos. Sí, eu creo que nesa línea é frustrante, de verdad, vir a pegar con un muro. Isto é como un muro de contención e, por lo tanto, o único que quero mostrar é a miña desilusión porque nin tan sequera foron capaces de decir, pois si, a verdade é que non dimos a tempo o orzamento, non explicamos absolutamente nada, o ano que ven o vamos a intentar facer mellor para darvos participación e, por lo tanto, que isto sexa un debate democrático, pero somos incapaces nin tan sequera de escoitar isto. Bueno. A ver, hoy es el día de... a conta xeral se trajo a dictaminar. Ya se trajo. Ya ustedes pudieron, en este caso, estudiar la cuenta, hacer las intervenciones que quisieron y yo creo que en la anterior presentación de la conta xeral, yo creo que casi no hicieron ninguna intervención. No usaron sus 5 minutos. No pidieron un pleno extraordinario para la conta xeral. No lo pidieron. Llega hoy. Yo puedo entender, puedo entender perfectamente que puedan solicitar un pleno extraordinario para la aprobación de presupuestos. Sí, eso lo entiendo. Pero para la conta xeral, además, la conta xeral, que es un documento técnico, que no lo hace el gobierno. Bueno, ahora, escuchar aquí por parte
del representante, el portavoz del BNG, que hay que gastar el presupuesto en el orfamento, y yo, que cuando usted estaba en la Diputación, que tenía una dedicación exclusiva que cobraba mucho más que cualquier concejal que está aquí. Dedicación exclusiva en la Diputación que cobraba muchísimo más que cobran en este caso los concejales del PP trabajando intensamente para el Concello de Arteixo. Y que la ejecución del presupuesto en el que usted era y pertenecía al gobierno de la Diputación era el 50%. No se llegaba a ejecutar el 50%. Y que esa trayectoria que ha seguido y continúa en la Diputación hace que exista, yo creo que ya son más de 350 millones de euros de remanente en la Diputación, gobernada por el Partido Socialista y por el Bloque Nacionalista Galego. Oiga, ustedes no son ejemplo de nada, ¿eh? No son ejemplo de nada. Y la única vez que usted tuvo responsabilidades de gobierno, pues oiga, usted dejaba de ejecutar el 50% del presupuesto. Hola. Vale, bueno, pues cada uno miente, es verdad. Mira, vamos a pedir respeto. Lo que dice Martín, yo lo entiendo. Oye, respeto. Cada uno después que haga o que diga lo que quiera, que publique, que haga face, que mienta. Lo vuelvo a decir, los vecinos de Arteixo no son tontos. Los vecinos de Arteixo valorarán después perfectamente el trabajo que hace cada grupo. Y lo más importante, y oye, y al final verán la trayectoria. Yo tengo que escuchar aquí que camiñamos moi sós, que este grupo de goberno camiñamos moi sós. Bueno, yo creo que desde el 2011 empezamos a caminar y empezamos a estabilizar este concello. En el 2015 creo que caminamos cada vez con más gente y seguimos estabilizando el concello. En el 2019, oye, creo que cada vez caminamos con más gente y el Partido Socialista con menos. Cada vez con menos. Hágaselo mirar. Y cada vez continuamos y seguimos transformando lo que es el concello de Arteixo. Y en el 2023, no sabemos por qué, pero muchísima más gente camina con nosotros. Y no quiere caminar con el Partido Socialista o no quiere caminar con el Bloque Nacionalista Galego. Oiga, de verdad, sí, Kim Jong-un dice lo mismo, Gelo dice lo mismo, Abel Caballero dice lo mismo, Abel Caballero, que hace la misma intervención en el sentido que podemos hacer aquí nosotros. Abel Caballero, que dice que va a ser alcalde perpetuo y que la oposición no vale para nada y que él es el Partido Socialista. Abel Caballero, un referente para ustedes. Terrible. Pero bueno, vamos a seguir. Y lo vuelvo a decir. Noelia, en tu intervención de la Conta Seral me recuerda exactamente, y así estuve hablando con ella, a nuestra portavoz del Partido Popular en Oleiros. Exactamente igual. Has dicho aquí en Arteixo, criticando al Partido Popular, lo que nuestra compañera del Partido Popular dice en Oleiros, criticando a Alternativa dos Veciños, que es el partido por el que te presentaste. Exactamente igual. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? ¿En contra de la Conta Seral? Bueno. Punto cuarto. A aprobación se procede da solicitude de oposta adicional 2/2026. Bueno, este é un post adicional para o meu punto de vista pouco detallado, pero entendemos que para invertir na área social algo moi necesario e primordial nunha sociedade, polo tanto, o noso voto, como non podía ser de outra forma, vai ser a favor. Nada máis, gracias. Ben, vamos a seguir aclarando cousas porque como o señor alcalde ten a manía de falar de último e non se lle pode discutir nada. Perdona, Xurxo. Anda, non me digas que ti ahora mismo cortas a xente. No, te paré el tiempo. No es hablar de último,
sino que en todas las corporaciones locales, en todas, sean gobernadas por el Bloque Nacionalista, por el Partido Socialista, por Alternativa dos Veciños en Oleiros, el último turno de cierre del debate corresponde, en este caso, al alcalde. Siento que la democracia sea así, esa democracia que tanto ustedes critican. Lo siento, pero es así, Surso. Paré el tiempo, vale? Continúa. Ben, pero eu non dixen que non fora así. Como non se lle pode replicar ao señor alcalde, porque fala de último, eu non dixen que fora isto antidemocrático. Pero ahora sí, no siguiente punto sí que lle podo debatir. E non me interrompa máis que me corto o tempo. Y entramos en el debate. Te vale el tiempo, Surso. Entramos en el debate y no debería ser que en el siguiente punto deberíamos tratar lo que es el post. Se permite. Tú di lo que estimes oportuno y todo Estos eso. 5 minutos son meus. Sí, Podo decir o que suyos. queira. Puedes decir lo que quieras. Este gobierno, que es tan antidemocrático, permite que, oye, en vez de debatir el punto que trae aprobación, pues digas lo que quieras. Vale. Continúa, Surso. Ben, bueno, aclarar un punto. Cando eu estaba de responsable de cultura na Diputación da Coruña no período 19-23, resulta que os meus remanentes, e acórdese que había un COVID, que había un confinamento tamén, os meus remanentes volvíanse a reinvertir neses programas donde había orzamentado, donde se habían orzamentado. Non se esqueza. E non diga que no meu departamento se gastaba só o 50%, porque o meu departamento de cultura prácticamente rozaba o 100% da inversión. De acordo? Ben, volvendo ahora nestes 3 minutos que quedan, falando nese punto do POS adicional 1-2026. Evidentemente, estos 200.000 euros prácticamente son para gasto corrente. Un gasto corrente, agardemos, esta é unha decisión. Es el post social. Claro, gasto corrente, 198.000 euros. Post social, sí. Claro, en gasto corrente. Entón, por que me interrumpe outra vez? Perdona, que es el POS, el POS hay, en los últimos años del POS se destina, la mayor parte de los ayuntamientos destinan a gasto corriente, pero a gasto corriente de capítulo 2 de, oye, pues iluminación, jardinería. Esto es gasto corriente para el POS pero social. vostede ten unha fijación. Porque eu non lle dixen que fora ilegal ou que fora... Yo no dije... Continúa, Suso, ¿te parece? Vamos a ver. No POS adicional para o financiamento de gasto social son, e vou non dicir ao céntimo, 198.093,56 euros que se destinan a gasto corrente. Por tanto, a ver, esta é unha decisión súa que para financiamento de gasto social se destina a gasto corrente. Eu agardo que o que se tiña que destinar a gasto realmente social supoña que o Concello vai poñer a súa parte. Como ven, está no cuadro implementado, non? Por tanto, esta é unha decisión súa ou do goberno local. Por tanto, estos son baixo criterios do Partido Popular. A noso, como entendemos que ese gasto corrente, que sí ou sí o había que facer con gasto da Diputación ou a cargo de cartos do Concello, había que facer. E, por tanto, entendo que se é con cargo á Diputación, deixa máis cartos para facer realmente o que é gasto social aos cartos do Concello. E, por tanto, como xa digo, como este é un criterio do Partido Popular, o noso voto vai ser a abstención. Sí, pois nós non temos nada que decir con respecto pois a esta utilización
dos pos adicionales que van chegando. Creo que é unha boa noticia que a Diputación, eu digo sempre, cada vez pois redunde máis en métodos máis democráticos, máis fórmulas máis equilibradas para poder pois repartir os fondos da propia Diputación entre os concellos e facelo tamén non só nos ámbitos pois como se facía antes en obras e servicios, sino tamén pois poder axudar aos concellos a ese gastos en outras materias que creo que pois en moitos concellos non é o caso deste, pero bueno, moitos concellos pois supoñen pois poder invertir en casos como en gasto corrente pois precisamente para poder pois paliar as súas deficiencias orzamentarias e polo tanto eu creo que esta cada vez maior utilización deses mecanismos creo que redunda no beneficio dos cidadáns de toda a provincia. Creo que este debe ser unha metodoloxía utilizada por todas as diputacións. Creo que se vayan sumando pois eses remanentes que van quedando para poder ser utilizados nos pos adicionais, creemos que tamén é unha boa noticia. E, polo tanto, agradecerle á Diputación esta fórmula de funcionar que non sempre foi así, e recordo sempre, porque agora sí é o debate sobre o tema da Diputación, non sempre foi así. Antes había un plan de obras e servicios na época do señor Diego Calvo, no cual pois, tamén gobernaba o alcalde Carlos Calvelo, no cual se repartían poucos fondos e se facía solo nese plan de obras e servicios, e, por tanto, eu creo que houve unhas mellorías importantes na utilización de fondos que son de todos os cidadáns da provincia e, por tanto, agradecer esta cuestión. E logo decir que estaría ben que debatíramos máis sobre o noso concello, porque o señor alcalde sempre decía que a él lle importaba dende Larín ata Meicende en todos os debates, por certo, debates tramposos, como dice o voceiro do BNG, porque o alcalde dirixe o pleno, dirixe, para iso ten outros voceiros. O alcalde, claro que ten a palabra para finalizar os puntos, pero non debería ser para abrir debates, debería ser para finalizar o punto, para dar unha explicación, para decir algunha cuestión de goberno, non para entrar no debate e deixar pendiente sin poder que os grupos da oposición entremos nese debate, por tanto, pervertindo despois a orde do día, por tanto, generando debates que non deberían de ser en cada punto, porque, volvo a repetir, vostede ten voceiros, se vostede non confía neles, fale vostede todo o tempo. Si cando fale a señora Inés Ramos ou o señor Maceiras ou o señor Alberto Castro, se vostede ten que finalizar para volver a abrir os debates, é que seguramente non confía na capacidade de debate dos seus compañeiros. Eu creo que, eu polo menos me sinto moi cómodo debatindo con todos e cada un deles aqueles que queren debatir sobre as seus departamentos. Por tanto, eu creo que deberíamos deixarnos de falar de Vigo, de Carballo, de Oleiros, da Diputación e da ONU. Eu creo que deberíamos de falar moito máis deste Concello e, volvo a repetir, é unha lástima que non se debata realmente sobre as cuestións que traen moitas veces os grupos da oposición ou as preguntas que facemos os grupos da oposición, senón encontrarnos cunha pared que, volvo a repetir, aínda todavía non atopei, nin tan sequera esas verbas por parte do grupo de goberno dicindo ou pedindo disculpas por non efectuar ese sano debate democrático que deberamos de ter nesta casa. De verdade, señor alcalde, é igual que vostede teña 11, 14, 16 ou 20. Aquela persoa que se senta nesta casa representa a parte dos cidadáns deste Concello, sexan 1.000, sexan 2.000, sexan 3.000 ou sexan 7.000. E, por tanto, eu creo que vostede, en vez de utilizar esa maioría que ten para casi amedrentar e asustar ao que está aquí sentado, o que debera de intentar é darlle participación, porque tamén representa a cidadáns deste Concello que lle deron o seu voto pensando que as súas ideas eran as mellores para dirixir este Concello. E, por tanto, non é nada malo que vostede debata e non utilice única e exclusivamente a súa voz para intentar menoscabar a imaxe dos grupos que aquí nos sentamos. Yo creo que se desenchufó, seguramente. No, estaba Inés. Estaba Inés. Gracias.
Pues buenos días a todas y a todos en este último pleno del año. Y bueno, con este receso ya me enfriase un poquito, pero sí que quería comentar de las intervenciones que tiveron anteriormente de cara ao que é sempre a queixa por a queixa, e a queixa por a queixa, pero realmente cando agora teñen os espacios para poder debatir, en vez de aproveitalos e debatir sobre os temas que estamos a falar, póñense a falar de outras queixas e solo de que non hai debate, de que si... En fin, isto realmente é totalmente contradictorio ca exposición que vostedes traen. Pero vou-me centrar no punto do que estábamos a falar, que era o pos adicional do ano 2026, non? Que é unha chegra provincial preasignada de 198.093,56 euros. E isto vamos a destinalo, vamos a solicitalo coa creación, e saben vostedes que desto non debatiron e desto non falaron, que o Goberno Municipal creamos 3 prazas de traballadoras sociais durante o ano xa 2024. E agora con isto que queremos é solicitar a unha educadora social, tamén o posto de 2 administrativos, e tamén vai destinado para o servicio de axuda no fogar e tamén para o que son as axudas de emerxencia social. En este caso, o que pretendemos realmente é ofrecer servicios de calidade aos nosos veciños de Arteixo, non? A educadora xa sexa a detección e a prevención e a intervención en situacións de risco a nivel familiar, comunitario, a elaboración e seguimento, información, tramitación e o mesmo con este persoal administrativo, non? En este caso, destinamos e solicitamos a cantidade de 40.000 euros, que son para o servicio de axuda no fogar. Solicitamos 56.093,56 que van destinados para as axudas de emerxencia social, 40.000 euros que van destinados para o posto dunha educadora social e 62.000 euros que van destinados para o persoal administrativo, eses 2 postos de administrativos. Polo tanto, o que pretendemos é que con isto redunde na atención e na calidade e no benestar dos nosos veciños e veciñas de Arteixo. Gracias. Bueno, como dixen anteriormente, o noso voto sobre este pos adicional e social vai ser favorable, como dixen non podía ser de outra forma. Non sei a que se refería a concelleira cas críticas, pero bueno, eu alégrome de que recibamos esta cantidade por parte da Deputación da Coruña, que sea para mellorar a área social, como xa dixen, porque todos somos conscientes de que cada día hai máis problemas na sociedade, están salindo cada día diferentes problemas e todos estes cartos que se podan aumentar para mellorar estas áreas, pois para nós serán benvidos. Nada máis, gracias. Sí. Ben, por seguir un pouco na temática, non? O sea que a concelleira Inés resulta que critica por falar de puntos anteriores, pero ela está falando de puntos anteriores criticando. Bah. É que hai a maior das incongruencias posibles. Bueno, insistir por culpa deste receso. Agardemos que sirvan este pos adicional para seguir atallando os problemas e as necesidades que teña a cidadanía de Arteixo. Entendemos que isto son criterios gubernativos de Calvelo e máis do seu goberno local e, por tanto, o noso voto vai ser a abstención, nada máis. Eu creo que sí que se entrou no debate da cuestión. Eu creo que falamos deste pos adicional e a súa utilización. Eu creo que nos turnos de intervención, pois, por lo menos por a nosa parte, dixemos que agradecemos a Diputación, que se puxera a disposición os remanentes e, por lo tanto, pois que estes fondos pois fosen dedicados ás necesidades dos concellos, que volvín a repetir, ademais, que eu creo que era moi interesante que se abrirían outras líneas de financiamento que non sexan só obras e servicios, sino que se
complementen con este tipo de axudas para gasto corrente, para contratación. Creo que é interesante, e ademais deixaba encima da mesa o importante que é para concellos que non teñen a capacidade orzamentaria necesaria para poder afrontar cuestións básicas que moitos concellos, pois, hoxe en día, pois, a teñen limitada, non? E que depende moito da Diputación. Por tanto, eu creo que a Diputación, como ente que debe de axudar os concellos, sobre todo os pequenos, para poder, pois, facer o seu traballo, creo que é interesante. Ademais, decía que nós non veíamos mal, o Concello podría, o Goberno do Concello podría decidir, pois, aplicar outro tipo de cuestións, que sexa no punto que sexa, neste caso, pois complementa o seu gasto, pois, en persoal, líneas de actuación con respecto ao Departamento de Servicios Sociais, o cual vemos oportuno, ben, e, por tanto, vamos a votar a favor. Se vostede cree que entremos en confrontación con algo que estamos a favor, pois, nos parecería, creo que un pouco, pois, chirriante. E volvo a repetir, nós non temos ningún tipo de problema. É certo que entramos en debates anteriores porque, como volverá a pasar neste caso, seguramente o alcalde cerra os debates, abrindo debates novos, e non pecha única exclusivamente dirixindo o debate que o que tiña que facer. Ben, agradecer ao Partido Socialista o seu voto favorable, e tamén a Noelia, pero sí que sigue sendo contradictorio no caso do BNG, de Surso, porque unha abstención, cando anteriormente nos puntos estaba a falar do servicio de axuda no fogar, estaba a falar do desastre, estaba a falar, por eso digo que é totalmente contradictorio, cando realmente aquí traemos unha partida na que vai destinado na mellora o servicio de axuda no fogar e a mellora nos servicios sociais do Concello de Arteixo, que redundan no benestar dos nosos veciños e veciñas, e o BNG vota a abstención. E que é totalmente inentendible. Vale, ese é o que me refiro realmente. Ese é o que me refiro realmente cos debates e coa argumentación que vostedes traen aquí, que ao final non profundizan. E cando Martín falaba de os puntos anteriores, efectivamente, eu tamén me refería a esos puntos anteriores, que realmente, en vez de utilizar esos espazos de debate e esos espacios nos que vostedes poden realmente profundizar nos temas, póñense a falar de cousas que non teñen nada que ver máis que queixarse de víctimas. Polo tanto, eu sí que vou poñer en valor os servicios sociais do Concello de Arteixo, por suposto que vostedes non o están a dicir, que estamos a contratar unha educadora social máis, vamos a dispoñer de 3 educadoras no noso Concello de Arteixo, de 2 administrativos máis no noso Departamento de Servicios Sociais e tamén as axudas para o que son as axudas de emerxencia social para as persoas máis vulnerables do noso Concello e, por suposto, si pode redundar na mellora do servicio de axuda no fogar. Gracias. Hoy es fin de año, es año nuevo, último pleno del 25. Hombre, se puede hacer, pero tienes después también otros 5 minutos de réplica. Ya sé que hay veces que lo que dicen del debate tramposo no es el debate tramposo, sino es que como no les gusta escuchar lo que les decimos, pues juego revuelto, ¿no? A veces la oposición parece el niño caprichoso que tiene el balón, que si no juega como él quiere, juego revuelto, me llevo el balón y no juego. No. La democracia es escuchar, la democracia es aceptar críticas y también la democracia a veces es, en este caso, pues, como podría ser en este caso, como el POS, es votar a favor de un plan de obras y servicios dentro del ámbito social que es imposible entender que haya una abstención. Pero bueno, no nos extraña nada dentro de la actuación. La intervención que hizo al principio el portavoz del bloque, quizá es un síntoma de cómo a ellos les gusta gobernar o cómo gobiernan o cómo sería un gobierno que estuvieran ellos, ¿no? Se refiere única y exclusivamente en el periodo 2019-23, cuando él era diputado de Cultura, cobraba la dedicación exclusiva, y su departamento pues hacía el 100% de inversiones, ¿no? El departamento de Cultura. ¿Sabe lo que pasa? Que gobernar no es gobernar un departamento estanco. Gobernar es gobernar, en este caso, con 14 concejalías, y gobernar quiere decir que el presupuesto se tiene que ejecutar en todos los sitios.
en todos los departamentos. Y en la Diputación, a ustedes les gusta trabajar como islas independientes, autónomas. Yo miro mi ombligo, mi departamento está muy bien, yo soy muy bueno, pero ahora lo que tengo al lado no funciona, no se ejecutan las partidas presupuestarias, el 50% de la Diputación no se ejecuta. Claro, yo soy muy bueno, pero mis compañeros no. No, eso es una manera sintomática de cómo gobiernan ustedes. Independientes, aislados, sin analizar el contexto que tienen a su alrededor. Y la manera que tenemos aquí de gobernar es, en este caso, mirando lo que serían las actuaciones de todos los compañeros, de todos los departamentos, de todas las concejalías, que lo decía mi compañero, en la cuenta del 24 se ejecutó el 98% del presupuesto. 98% del presupuesto. Pero bueno, son distintas maneras de gobernar y nada. Procedemos entonces a lo que es la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto quinto. Aprobación se procede da prórroga do Plan Estratégico de Subvencións 2023-2025. Bueno, neste punto faise unha prórroga de plazo de un ano para basicamente asegurar a continuidade das convocatorias previstas e a seguridade xurídica da actividade subvencional, evitando interrupcións que poderían prexudicar aos colectivos destinatarios. Por iso se fai unha prórroga do plan actual que existente estratégico de subvencións municipal 2023-25. Necesítase ampliar o plazo para elaborar un novo e nós así tamén o entendemos. Por iso o noso grupo simplemente se vai abster. Gracias. Sí, bueno, pois vai haber que contestarlle ao señor alcalde porque non lle fixo caso á súa concelleira e volveu a tocar puntos anteriores. Entón, pois eu tamén teño que tocar puntos anteriores. A ver, a nosa abstención é a do sentido común no punto anterior. Porque se vostedes creen que fan falta prazas, non as oculten nunha subvención que para o ano que ven ao millor non hai. Faga e metas incluso na RPT. Se é necesario incrementar o persoal de servicios sociais, incremente a RPT. Incremente a RPT. Non en base a subvencións que este ano hai e mañá, porque además recordémoslle ao goberno e á concelleira Inés que este é un pos adicional. Que se é adicional é porque nas anteriores entonces ao mellor non o cubriu. Por tanto, non oculte aquí postos de traballo. E, por tanto, insisto, este é un criterio do Partido Popular. Facelo dunha maneira ou doutra. E nós non vamos entrar aí. Por outro lado, como lles gusta, falou o señor alcalde, como nos gusta gobernar? Pois nos gusta gobernar co sentido común. E ten exemplos do goberno municipal polo país adiante de como goberna o BNG. Gobernar non é un departamento estanco para o señor alcalde, pero seguro que os concelleiros en sí, e quen di os concelleiros, os deputados que están agora mesmo na Diputación, cada un goberna a súa área. E cada un é responsable da súa área. Neste caso, o alcalde é o responsable de todos e o presidente da Diputación de todos. Pero cada diputado ou cada concelleiro goberna a súa área. Por tanto, non veña aquí terxiversando as cousas. Polo que respecta a este punto que vamos a falar. Bueno, quedábame unha cosa sobre o punto anterior, que é que cando fala vostede de que a Diputación, e xa lle dixen máis veces, cando a Diputación non gasta o 100% ou o 50%, como di vostede, é tamén en base aos concellos, porque non se dan gastado nesos exercicios, non se dá gastado os temas subvencionables aos concellos. E temos un exemplo en Arteixo. Cantos anos se tardou
o da Escola de Barrañán. Si estivo un expediente aberto durante anos e anos e anos, o expediente da Escola de Barrañán, hasta que se pechou, non se cobrou a subvención. E aí é onde hai os remanentes da Diputación. E agora vámonos centrar no Plan Estratégico de Subvencións. Neste Plan Estratégico de Subvencións vamos a facer un voto favorable ao BNG, porque se entende que é un plan trianual. Eu creo que está errado o obxectivo e as liñas do PES municipal, porque non deben ir as axudas respondendo a si hai cambios normativos, como di aquí o asunto, que na documentación, si hai cambios normativos ou socioeconómicos. Debe ir en función de como evoluciona a sociedade e as entidades subvencionables e as finalidades para que se destinan esos fins. Ese é o obxectivo do PES municipal e calquera outro plan estratégico de subvencións. Por tanto, a pesar de que, non entendemos moi ben estes obxectivos e liñas do PES municipal, máis que se prorroguen plans trianuais, porque a sociedade en Arteixo é cambiante, as entidades son cambiantes, e cada 3 anos estaría ben que se fixera un novo plan estratégico de subvencións. Se os prorrogamos, 1 ano, 2, 3, os que esteñan no prego, estamos a facer que non existan esos cambios normativos, porque esos cambios normativos non los vai dar a sociedade e as entidades. Por tanto, rogámoslle ao goberno local que faga canto antes un plan trianual, está ben, pero que faga un plan trianual para o plan estratégico de subvención, nada máis. Sí, eu pensei que este punto comezaría con unha explicación por parte do goberno local para decirnos por que se ten que prorrogar un plan que caduca este mes e que obligatoriamente por lei ten que estar en vigor. Eu pensei que sería o que nos explicaría o goberno local. Supoño que os obxectivos e as líneas de actuación cambiarían algo dende o ano 2023 ao ano 2026. Por lo tanto, o lógico e normal é que o Partido Popular trouxese aquí a aprobación do Plan Estratégico de Subvencións de cara ao ano 26 para diante. Creo que esa explicación a pido aquí por parte do grupo de goberno de por que non temos a estas alturas esa aprobación dese novo Plan Estratégico de Subvencións que creo que sería o exixible a día de hoxe. Poñer encima da mesa a necesidade de ir eliminando esa cantidade tan elevada que temos de máis de 325.000 euros, en torno a 333.000 euros en líneas de subvencións nominais que nos son dadas por concurrencia competitiva, que, como sempre decimos, algunha delas pode ter sentido, pero outras deberían de intentar aplicarse dentro do punto de vista desa concurrencia competitiva que dá igualdade de oportunidades a toda a ciudadanía ou todas as entidades a poder acceder a estas líneas de subvencións e, polo tanto, eu creo que deberá de correxirse tamén, deixar encima da mesa o que sempre decimos, co que pasa coa línea de subvencións que para nós nos parece que a día de hoxe sigue sin correxir nun concello que todavía non sei se a día de hoxe, pero ata fai unhas datas non tiña publicado todavía as líneas de axuda para comedores escolares dos cidadáns de Arteixo, non está publicada. Volvo a recordar que concellos como Limítrofe na Coruña se publican no mes de marzo e no mes de setembro do mesmo ano teñen a aprobación inicial desa concesión. Neste concello estamos xa no mes de decembro, todavía non salieron nin publicadas, por lo tanto os cidadáns non saben se van a poder contar con esta línea de subvencións que en moitos casos, como xa dixen en moitas ocasións, non por tema de emerxencia social,
pero son necesarias para familias que teñen unha capacidade económica reducida e, polo tanto, esta liña de subvencións implica que podan meternos aos seus fillos nun comedor escolar e ter unha comida axeitada a un precio razoable porque esa subvención yo permite. Polo tanto, eu creo que cambiar a metodoloxía creo que sería esencial, como decimos, dende fai xa, por decirlo así, casi décadas. E logo tamén corrixir cuestións que están, espero que non sucedan, como que a falla de orzamento suficiente na línea de axudas a deportistas deixe, como no caso do ano anterior, a deportistas sin esa beca. Deportistas deste Concello que ven como se poden, rapaces en moitos casos, que participan en campeonatos a nivel estatal, a nivel autonómico, a nivel incluso internacional, e que ven como a falla de orzamento non dá para poder financiarlles ou axudarlles a poder desenrolar estas actividades. Todos sabemos o que supón poder competir a nivel europeo para unha familia nun deporte minoritario, por tanto, a necesidade desta liña de axuda. Se ven ao mesmo tempo como un deportista individual por parte do Concello por vía de subvención nominal, sin participar como o resto dos deportistas nunha liña de concurrencia, se lle dan 50.000 euros. Por tanto, creo que este tipo de cuestións eu creo que hai que corrixilas e espero a súa contestación con respecto a por que a día de hoxe, no mes de decembro, non se trae ese plan estratégico de subvencións de cara aos vindeiros anos, porque, vou repetir, este é do ano 2023 e, polo tanto, eu creo que xa non corresponde ca realidade actual. Bos días novamente. Traemos hoxe este pleno a proposta de prórroga por un ano do Plan Estratégico de Subvención Municipal 2023-2025 aprobado polo pleno en febreiro de 2023 e publicado no Boletín Oficial da Provincia. O propio plan prevé expresamente unha vixencia inicial de 3 anos ata o 31 de decembro de 2025 e a posibilidade de prórroga anual mentras non se aprobe un novo plan trianual, sempre en coherencia co orzamento e coas súas bases de execución. Por que propoñemos esta prórroga? Espero que dé a contestación ao que nos plantea o Partido Socialista. Por 3 razóns moi sinxelas. Primeiro, porque a Lei Xeral de Subvencións e a Lei 40/2015 obrigan a planificar as axudas públicas mediante un plan estratégico, cos obxectivos claros, custos, fontes de financiamento e indicadores de avaliación. E este plan segue plenamente vixente e aliñado coas políticas municipais. Segundo, porque esta prórroga garante a continuidade e a seguridade xurídica de todas as convocatorias de subvencións, evitando paróns que perxudicarían as asociacións, entidades e colectivos que dependen delas. E terceiro, porque é a opción máis sensata desde o punto de vista da boa xestión. Permítenos rematar a avaliación do plan actual e preparar con máis rigor o seguinte, en lugar de improvisar un documento novo con presa. Contamos, ademais, cun informe favorable da técnica de coordinación e planificación que conclúe que a prórroga está plenamente xustificada polos seus obxectivos, pola continuidade do servicio público e pola necesidade dese período adicional de avaliación. En resumo, non se trata de cambiar nin de inventar nada, senón de manter un instrumento que funciona, que cumpre coa lei e que dá estabilidade á nosa política de subvencións, mentres preparamos con tempo e con rigor o novo plan estratégico. Sí, o sea que improvisación é preparar un documento a tempo. Eu creo que o lóxico é normal, cando un ten unha planificación e un goberno con maioría absoluta, con 14 concelleiros, con 11 dedicacións exclusivas, con concelleiros con unha dedicación que non é exclusiva, pero prácticamente o é, todos sabemos por qué. Eu creo que o lóxico é preparar un plan de subvencións de cara ao ano 2026 ou 2029, telo para aprobar en tempo e forma. Outra cousa é que a lei permita que podan vostedes prorrogalo, o cual, pois, evidentemente, non contradecimos, pero o lóxico e normal é que vostedes, con esa capacidade que teñen de tantas dedicacións exclusivas, de tantos asesores, que tuveran un plan de subvencións de cara aos anos vindeiros. Eu creo que sería o lógico que vostedes xa tuveran no ano 23, porque se xeran, bueno, é que só é por un ano, entonces queda a cousa tal, temos que finalizar. Non, vostedes saben perfectamente que o plan é do ano 2023, leva en funcionamento 3 anos e, polo tanto, aparecen novas circunstancias, se poden facer cambios. Por exemplo, vostedes implementan neste orzamento de 2026 unha nova subvención nominal a unha entidade, a unha fundación que hai neste Concello para destinar, para facer
información turística. É unha nova subvención que aparece este ano, por lo tanto, hai cambios. Eu creo que o lógico normal é ter os documentos en tempo e forma. Eso eu creo que non é improvisación, eu creo que se chama planificación nun concello no cual vimos como a conta xeral, que tiña que estar en outubro, chegou fora de plazo, non se deu o tempo ao orzamento municipal. Vemos como o plan de igualdade se prorroga, contratos a tutiplé están prorrogados, por tanto, vostedes teñen algún problema en canto á xestión dos servicios que teñen cuestións que teñen a súa disposición, e creo que o lógico normal é que vostedes afinaran para ter os documentos e as cuestións en tempo e forma como debía de ser exixible, nada máis. Nada que decir, simplemente que estamos traballando nun plan trianual estratégico de subvencións, que a lei permite esta prórroga, que consideramos que acae, que reúne estas circunstancias, e seguiremos facendo ben o noso traballo pese ao vosso empeño en criticar. Non falo dos orzamentos do Estado, nin moitas cousas que incumple o seu goberno, porque estamos en Arteixo e non procede, aparte que son fechas de paz. Nada máis. Bueno, Plan estratégico de subvenciones de la Diputación. Sí. Vamos. Es la Diputación, que creo que tiene 700 y pico funcionarios. No sé cuántas dedicaciones exclusivas, no sé cuántos personal de confianza. Todos los grupos, todos los partidos. Pues prácticamente se hace una renovación del anterior. Una renovación del anterior. Yo aquí, este escenario, yo creo que uno tiene que mirar también en si hay una situación con mayor o menor ajuste de tiempo, como pueden ser los presupuestos, es que sí que les damos razón, pero prácticamente todos los actos del Concello están aprobados en tiempo y forma. ¿Qué concello lo hai? Unha cosa, señor alcalde. A Diputación ten un plan estratégico de subvencións do 25 ao 27, que non está renovado de ninguna maneira, do 25 ao 27. Lo tuvieron que volver a prorrogar también, y aún encima es exactamente muy parecido al anterior. Claro, pero bueno, lo vuelvo a decir, ¿y cuántos ayuntamientos gobernados por el Partido Socialista no tienen aprobado un plan estratégico de subvenciones? No lo hay. No hay. Y dentro de lo que es la propia gestión de lo que es el ayuntamiento, oye, la cuenta general está aprobada. Creo que es el debate de presupuestos. Mira, ayer se aprobaron inicialmente los presupuestos en Carballo. Yo creo que Carballo tiene algún problema de gestión. Se aprobaron también, creo que los presupuestos inicialmente o se van a llevar hoy a Coruña. Pactados bloque PSOE. No le dieron oportunidad para que se expresara democráticamente el PP. Bloque y PSOE, pues, oye, tampoco van a entrar en vigor. No sé. Yo creo que gobernar y gestionar tiene que ser una cosa, en este caso, de manera compartida en ese sentido de la parte o la iniciativa política y la parte, en este caso, técnica. Y en este caso de los funcionarios. Y si hay una cosa que hay que agradecer, y agradecer reiteradamente, pues es el cuerpo técnico, administrativo y funcionarios que hay aquí en este concello. Y se ven en ejemplos como en otros ayuntamientos. Culleredo es un desastre. Cambre es un desastre. Cuando no hay, en este caso, una iniciativa y hay una estabilidad política, esto lleva y va abocado al fracaso, al abismo. Y se ven ejemplos que están aquí, muy cerca y muy próximo. No se aprueba nada, no se ejecuta nada, no se hace nada. Aquí, por suerte, en Arteixo, con mayor o menor premura de tiempo, se van aprobando todas las actuaciones. Lo vuelvo a decir, 16 años de presupuestos. La mayor estabilidad en la historia de Arteixo en todos los años de la democracia. El mayor índice de crecimiento en Arteixo en toda la historia de la democracia. Nadie, todo el mundo, oye, pues comete errores, problemas, defectos, pero es incuestionable lo que es el crecimiento y la estabilidad que hay aquí en Arteixo.
Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto sexto da orde do día, ratificación de convenio de colaboración entre a Consellería de Economía e Industria, Augas de Galicia, Autoridade Portuaria da Coruña, Xestión do Solo de Galicia Xestur e o Concello de Arteixo para a execución da actuación Novo Colector Interceptor Suevo Bens Arteixo. Bueno, como xa indica o seu punto, este é a ratificación do convenio de colaboración entre a Consellería de Economía e Industria, Augas de Galicia, Autoridade Portuaria da Coruña, Xestur e o Concello de Arteixo para a execución de poñer un novo colector Suevos Bens. Isto xa ven a pleno no mes de maio e hoxe traese a ratificación deste convenio. Esta ratificación introduce melloras técnicas tales como as partidas orzamentarias aplicables para o financiamento da actuación, a concreción do prazo de vixencia ou a previsión de que o convenio será publicado no BOE. Nós estamos moi a favor deste convenio, xa que é unha obra necesaria e urxente que nós queremos que se arranxe da mellor maneira para resolver un problema tan evidente que se sofre neste termo municipal de Arteixo. Nada máis, gracias. Bueno, Rubén, en este caso. Bo día a todas e a todos. Antes de nada, desexar un bo ano novo a todos os compañeros e compañeros da corporación e, por suposto, a toda a veciñanza de Arteixo. E poñéndonos co tema, debe facerse a máis de 3 anos que vimos denunciando o problema das verteduras en Suevos. Verteduras que veñen provocando derrumbes na CM001, e anegando con aguas fecais toda a zona, incluído o campo de fútbol e as praias próximas. Os arranxos da estrada, repetidos, porque se arranxou, se volveu a estropear, son cartos tirados e tirados polo goberno municipal, pois como non se amaña o orixen desta desfeita, continúan. Desde o principio dixemos que había que falar e concretar cos agentes implicados, que son, como decía a compañeira, Consellería de Economía e Industria, Augas de Galicia, Autoridade Portuaria e Xestur, que co Concello tiñan que buscar unha solución para este colo de botella do areeiro, que a partir de aí é o que provoca que todas as verteduras. Tardepiamos. Entón, pois queda un verno por diante, as obras que hai que asumir son en un terreo rochoso que parece que vai a tardar tempo en arranxarse e moito nos tememos que os destrozos se van a producir porque nos queda un período complicado en este sentido. Pero, bueno, como nos vamos a opoñer a votar, como non vamos a votar a favor de que se tardepiamos, pero hai que facelo, e canto antes posible, mellor. No tempo que estamos, pois, hai que poñer selo, por lo tanto, imos a votar a favor. Pero, en xeral, o que temos tamén que decir é que a veciñanza de Suevos está sendo maltratada, porque esta situación, que se prolonga no tempo, temos a máis de 3 anos, temos que engadir os problemas que esta mesma situación provoca co tráfico pesado, que ten que pasar por o núcleo urbano da zona, e únese así mesmo a continuación de unha situación a respecto da non legalización do núcleo de Suevos, legalización que neste mesmo ano, creo que foi en maio, votamos todos os grupos desta corporación a favor de que se traballara en eno, e por elo non nos consta que se producira ningún avance ao respecto, non? Tamén, visto que fai pouco tempo se emitiron informes favorables á construción dos muiños eólicos na zona do Porto Exterior, moito nos tememos que esa non legalización provoque que eses informes favorables non tuveran en conta que ali vive xente, porque como o núcleo non é aínda legal, ou por menos alegal, pois estamos en unha situación de pensar que non foron tidos en conta estes problemas de saúde e demais conseguintes que a veciñanza da zona pode ter a consecuencia deses muiños, porque como non existes,
o que temos que facer é rematar xa con esta injusticia, botemos a andar estas obras tan urxentes que hai que acometer, no? Para que votemos hoxe a favor, supoño que voto a favor de todos, e tamén poñamos en valor, arranxemos todos aqueles problemas que a veciñanza de Suevos demanda e que 2026 sea o ano no que as veciñas e os veciños desa parroquia o sexan de verdade e de pleno dereito. Gracias. Sí, evidentemente nós tamén imos a votar a favor pois deste convenio que se fai entre diferentes administracións e, polo tanto, eu creo que pois este é un mecanismo creo que é óptimo e bon para todos aqueles que formamos parte deste Concello e, polo tanto, creo que é interesante pois sacar canto antes pois estas cuestións encima da mesa o alcalde antes falaba de xestión, eu creo que non recordo exactamente cal foi a data na cual se pechou a CM001, que é a carretera que une Evens con Suevos. Eu creo que eso debeu aos primeiros cortes co derrubo, eu creo que poderon ser a principios do ano 2024 ou por aí, vamos, estamos falando de prácticamente 2 anos de corte desta estrada e 2 anos da poboación de Suevos tendo que sufrir ata fai poucas datas, ou incluso non sei se todavía está en vigor o acordo que se levou a cabo coa autoridade portuaria para poder sacar os vehículos pesados por outro sitio diferente que non sexa polo propio núcleo de Suevos, nunha estrada que non está preparada, nin vai a estar tampouco cando se leva a cabo ese proxecto de mellora desa estrada da Diputación que pasa por Suevos, tampouco vai estar preparada ni nunca deberá asumir pois o tráfico pesado dos vehículos que circulan por ali. No seu día, cando se cortou a estrada, falamos moitas veces e trouxemos aquí ao pleno en varias ocasións con rogos, con preguntas e a necesidade de levar a cabo algún tipo de actuación extraordinaria para que ese tráfico pesado non asumisen pois as parroquias de Suevos nin tamén ao núcleo de Rañobre. Creíamos que non era asumible que tuveran que aguantar esta situación e non se fixo absolutamente nada prácticamente en 2 anos. Agora fan vostedes un acordo coa autoridade portuaria e co Estado no sentido de que ese tráfico poda derivarse de cara ao puerto e, por tanto, sacalo por outro lugar, pero son 2 anos, 2 anos nos cales pois hubo uns derrubes na estrada, se tardou moitísimo en poder levar a cabo as obras necesarias e tampouco se planificaron en paralelo con esa obra necesaria pois no saneamento que fai que primeiro se faga a estrada e agora pois se leva a cabo a renovación desta liña de evacuación de augas e, polo tanto, creo que son 2 anos nos cuales a poboación de Suevos e Rañobre leva sofrindo unha situación que creo que sería eu creo que claramente que se podría ter solucionado co que, por exemplo, ahora sale nos medios de comunicación que ese acordo para poder sacalo pola autovía. Eu creo que é o desexable pedir que canto antes se leven a cabo estas actuacións porque ese vial que conecta Suevos con Vens eu creo que tamén é outra das fórmulas interesantes para poder sacar ese tráfico pesado, parte dese tráfico pesado que circula por unha estrada que nin creo que vai estar nunca preparada pola súa configuración para poder asumir o tráfico pesado. De feito, hasta fai poucas datas tiña sinais nos quales prohibía ese tráfico pesado que ten que ser canalizado de outro xeito, que nós evidentemente vamos estar sempre con unha liña de apoio a calquer solicitud que se faga a outras entidades, a outras administracións tamén para poder facer conexións con unha autovía que podría dar servicio ao noso Concello
pero creo que nestas circunstancias se tardou moito, sobre todo cando nós levamos moito tempo pedindo solucións para que non tuvera que chegar ata o punto que chegaron a ciudadanía de Suevos. Bueno, quien lleva mucho tiempo es reclamando soluciones para la situación de Suevos, pues es el gobierno del Partido Popular. Y llevamos mucho insistiendo en que la solución del tráfico pesado de lo que es la situación del núcleo de Suevos y el puerto de Suevos sería pues que el Ministerio de Fomento, gobernado por el Partido Socialista, permitiera hacer un enlace en la carretera de la autovía de acceso al puerto exterior. Es más, esa solicitud, esa reclamación se hizo en el año 2012, nada más entrar nosotros aquí a gobernar. Y les recuerdo que ustedes tuvieron responsabilidad de gobierno del Partido Socialista del 2007 al 2011, aquí en el Concello de Arteixo, que permitieron, autorizaron la construcción de la autovía de acceso del puerto exterior por Suevos, la autorizaron ustedes, que la alternativa era otra, distinta, y que en esa autorización ni se les ocurrió preguntar ni pedir un enlace tanto para Suevos como para, en este caso, para Micén. Bienvenidos. Agradecemos que, por fin, ahora se acuerden de la situación que había en el entorno de Suevos. Conseguir, por supuesto que la situación del Arenero es una situación complejísima, difícil. Conseguir que Sestur, Consellería de Industria, Puertos, la Autoridad Portuaria, Augas de Galicia, o Concello de Arteixo, hacer un convenio a 5 partes para dotar económica de 3 millones de euros para solucionar definitivamente los problemas del Arenero, pues es una situación complejísima. Complejísima. Y me ha generado una dificultad para poder, en este caso, poder firmar y ratificar este convenio. Sí que es verdad que en la ejecución de esta obra entendemos que se solucionan definitivamente los problemas del Arenero y que, tal como van los plazos en previsión, esperemos que se retomen ahora las obras de la construcción a partir de principios de enero y la previsión es volver a reabrir el tráfico en el mes de marzo, si no me equivoco. Mes de marzo terminarían. También, oye, complejísimo, dificilísimo conseguir, en este caso, a veces, pues no se valora el esfuerzo de mi compañero, en este caso Peque, de Camaño, del propio alcalde, para conseguir que la autoridad portuaria solicite, en este caso, al Ministerio de Fomento, gobernado por el PSOE, y a la Dirección General de Tráfico, responsabilidad del Partido Socialista, una cosa tan simple que es poder sacar el tráfico de la obra del ferrocarril por la autovía. La autovía no, la autovacía, porque no hay tráfico, allí no hay tráfico. Y los vecinos de Suevos han tenido que soportar durante meses y meses y meses, de manera intensiva, lo que es el paso de suficientes hormigoneras para lo que es la obra del ferrocarril. Cuando era tan fácil, Ministerio de Fomento, y que autorizara. Esperemos que no lo cierren. Esperemos que no cierren después ese acceso, a ver lo que pasa. Y reiterar que, oye, también el esfuerzo, la complejidad, la lucha continua para que, en este caso, la Diputación financie una obra que muy necesaria, en una carretera de titularidad de la Diputación, que su obligación legal es hacerla, y que sí que va a mejorar mucho lo que es la seguridad y la movilidad de la zona de Suevos. Es más, también con otro convenio que hay con la Autoridad Portuaria, con una inversión de 1.700.000 euros, se va a hacer el saneamiento del puerto de Suevos. Más el proyecto que tenemos para llevar el abastecimiento al puerto de Suevos, que es aproximadamente otro medio millón de euros, se van a hacer actuaciones e inversiones en el entorno de Suevos de 6,5 millones. 6,5 millones por distintas administraciones. Conseguir, en este caso, la coordinación de todos, pues es que es complejísima. Creo que sí que deberíamos pelear, en este caso, por esa autorización que se dio para poder llevar el tráfico pesado por la autovía, y creo que sí que deberíamos trabajar todos de manera conjunta y coordinada para que ese
apertura de ese vial se mantenga de manera continuada en el tiempo y que no se limite solo a lo que son los tráficos pesados de la propia obra del ferrocarril. Noelia. Surso. Raúl, perdón. Sí, bueno, agardemos que este convenio que se aprobamos, que en principio de todos, ese é o principio de fin deste problema da canalización en esta zona conflictiva de Suevos que provoca todo este problema. Con respecto ao enlace que facía referencia ao alcalde, ese enlace é reclamado cada ano recorrentemente polo BNG no Congreso, estamos a favor. Sí, cada ano. Estamos a favor de que se construya e estamos traballando tamén en ello, insistindo e intentando que se leve a cabo. Bueno, en definitiva, traballemos todos juntos para que os veciños e veciñas de Suevos os sexan de pleno dereito, e iso incluye tamén ese traballar na legalización do núcleo que está tardando e parece que non leva avisos de que poda producirse, non? E ese mes de marzo que se pon como estimado para abrir esta vía, pois agardemos de que así se e se produzca. En definitiva, os veciños e veciñas de Suevos merecen todo o noso esforzo e toda a colaboración entre todos, cada un no que lle corresponda para que todos os seus problemas se solucionen. Gracias. Sí. Eu volvo a repetir que dende o peche desta estrada polo derrubo que se produxo no seu paso polo noso concello, se pediu insistentemente unha solución temporal, inda que fose temporal precisamente para esa salida de vehículos pesados que non chega ata o mes de decembro. A autoridade portuaria hai que ter unha relación cordial con ele, está dirixida polo Partido Popular, por un home, por certo, por señor Martín Fernández Prado. Temos representantes do Concello de Arteixo nesa autoridade portuaria, no seu consello, eu creo que está aquí presente, un concelleiro que participa nesa autoridade portuaria, non sei se participa para poder, porque vostede agradeceu a múltiples concelleiros, pero non o que tiña que facer a gestión, que supoño que o representante do Concello de Arteixo na autoridade portuaria para permitir que pudiéramos facer esa saída, ainda que fose temporal, ojalá fose para sempre, pero para que fose temporal polas instalacións portuarias para chegar a C15, que, por certo, vostede sabe perfectamente, é un pouco de uso, en certa maneira, trampulleiro. Vostede dice, é unha reclamación do Concello de Arteixo dende o ano 2012. Sí, dende o ano 2011 ao ano 2018, goberna o Partido Popular co señor Mariano Rajoy, que non fixo nada. Que non fixo nada. Se é certo que fixo algo con relación, inda que só sexa deixalo no último minuto encima da mesa, algo fixo con o enlace de Meicende, con o enlace de Suevos non fixo nada. De feito non coñezo ni sequera máis que por vía de prensa o tema do enlace de Suevos, que logo desapareceu. Non houve absolutamente nada con respecto a este enlace. Pero vostede sabe perfectamente que unha das cuestións esenciais para solucionar este problema era eliminar esa peaxe da G55, que é unha cuestión, é propiedade da Xunta de Galicia e que o que teña que facer a Xunta de Galicia se tuvera ese compromiso non só cos empresarios de Arteixo, senón tamén cos cidadáns, é liberar esa peaxe para que todos os cidadáns tuvésemos ese traxecto libre e fose todo moito máis simple de cara a outras instalacións que conectan precisamente en esta autovía como é a C15, nada máis. Bueno, a Raúl, portavoz del bloque, lo que reclama el bloque nacionalista en el Congreso es el enlace de Meicende. Nunca reclamaron el enlace de Suevos. Nunca. Mírenlo bien. Nunca reclamaron el enlace de Suevos. Siempre han reclamado lo que es el enlace de Meicende, pero nunca, ahora sí que se acuerda el bloque nacionalista de que, oye, está Suevos allí, pero nunca reclamaron eso. Nosotros, desde que entramos a gobernar, hicimos también un anteproyecto de la petición al Ministerio para hacer el enlace de Meicende y el enlace de Suevos. Nosotros. El portavoz de
Martín, el portavoz del Partido Socialista, dice que gobernaba del 2012 al 2018, gobernaba el PP. Sí, el Partido Popular de Arteixo hizo una manifestación para exigir la liberación del peaje y el enlace de Meicende al Partido Popular de Madrid. Hicimos una manifestación, en este caso, al mismo partido que gobernaba en Madrid. Por lo que decimos, defendemos los intereses, primero, de los vecinos de Arteixo. Toda la complejidad que tiene el tema del enlace de Meicende. El enlace de Meicende es alucinante. Cuando gobernaba el Partido Popular, como dice usted, el Partido Popular redactó el proyecto, hizo el estudio de impacto ambiental, inició el expediente de expropiación y, cuando se iba a licitar la obra, gobierna el Partido Socialista. Y gobierna el Partido Socialista y, de repente, ni expropiación, ni proyecto, ni nada. Es más, totalmente indignante y sangrante que la última comunicación que nos manda el Ministerio dice que no se pueden autorizar enlaces en autovía de acceso al puerto. Alucinante. El último escrito del Ministerio dice que, oye, he pagado un proyecto, he iniciado las expropiaciones, he pagado lo que son las expropiaciones y de repente dice que ahí donde digo, ahora no se puede hacer. Sí que nos gustaría, el Partido Popular de Arteixo no pide una solución provisional para lo que es el enlace de Suevos, no la pide. El Partido Popular de Arteixo exige una solución definitiva para permitir mantener abierto ese enlace de Suevos con la autovía del puerto exterior. Lo exige. Y habrá que en este caso ver la capacidad que tenemos entre todos de poder exigir eso. Y luego, lo vuelvo a decir, llevamos años y años reclamando que las infraestructuras que hacen otras administraciones sirvan para algo. Que si se gastan 80 millones de euros en hacer una autovía que tiene 400 vehículos diarios, la carretera de Meicende, Pastoriza, Rotonda de Sabón, tiene 14.000, 15.000 diarios. Y una autovía que costó 80 millones de euros tiene 400 vehículos diarios y no permite ni siquiera hacer un enlace para liberar el tráfico pesado de la refinería en Meicende y el tráfico pesado, en este caso, de la actividad industrial que hay en Suevos. Es compleja toda esta situación y es compleja de entender que lo entiendan los vecinos. Y sí que esperamos, en este caso, que las obras del Arenero, por supuesto, supongan ya la eliminación definitiva de ese problema. Si el problema continúa, persiste, oye, pues seguiremos en este caso solicitando y reclamando que se actúe, pero es verdad que el dimensionado, una tubería de 900 con una pendiente adecuada, en principio tendría que resolver ese problema. Y continuar en este caso con las actuaciones para dotar de saneamiento, dotar de abastecimiento lo que es el puerto de Suevos y mejorar la seguridad viaria del ADP 503. Es verdad, es competencia de la Diputación. Se ha conseguido, en este caso, que la financie la Diputación, en función también de que el Concello de Arteixo tiene que financiar otras cuantas y, lo vuelvo a decir, yo creo que esto sí que mejora pues, lo que sería la situación de los vecinos de Suevos y el puerto de Suevos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? A favor todo. Unanimidad, vale. Punto séptimo Deliberamos, vale. da orde do día. Moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a prevención e loita contra a ludopatía, a proliferación de locais de xogo, os seus incumprimentos e os problemas de seguridade asociados. Ben, paso a, como dio o señor alcalde, a reseñar a exposición de motivos. Que en Galicia e en Arteixo nos últimos anos estamos a asistir a unha proliferación alarmante de salas de xogo, apostas e locais vinculados.
Os seus efectos na poboación representan hoxe en día un problema social. Para facermos unha idea da situación de negocio do xogo, compre dicir que en España xerou máis de 8.000 millóns de euros en ingresos brutos en 2024, incluindo casinos, apostas, loterías e xogos online. Por outra banda, a idade media de inicio entre a xente que acode a pedir axuda por ludopatía é de 18,2 anos, o cal significa que hai moitísimos mozos e mozas que comezaron a xogar sendo menores. Ademais, en 2023, os galegos e galegas perderon máis de 500 millóns de euros en xogos de azar, dando un total en 2017 a 2023 de 2.800 millóns. Alén da legislación Lei 3/2023, reguladora dos xogos de Galiza, a Xunta debera tamén ofrecer con recursos públicos unha atención axeitada, continuada, no tempo e de verdadeira rehabilitación das persoas que padecen ludopatía, mas isto non acontece. Porén, hoxe en día non hai equipos específicos do Sergas para estes tratamentos continuados e axeitados, existindo únicamente convenios con a Galur e a Gaja pensados para complementar a atención pública que non existe especificamente. Segundo datos públicos da Xunta, Galiza conta con centos de establecementos de xogo autorizados, situándose entre as comunidades con maior presenza deste tipo de locais en relación coa súa poboación. Así mesmo, o rexistro de persoas prohibidas de acceso ao xogo conta con miles de inscripcións activas en Galiza, cun incremento sostido nos últimos anos, especialmente entre a xente nova de entre 18 e 30 anos. No caso concreto de Arteixo, asociacións veciñais e comercio local teñen trasladado reiteradamente a súa preocupación pola apertura continuada deste tipo de negocios, pola súa localización e polo impacto negativo que teñen na convivencia diaria. Son frecuentes as queixas por ruídos, concentración de persoas no exterior, consumo de alcohol nas inmediacións, conflictos verbais e sensación de inseguridade, especialmente en horario nocturno. Paso a reseñar os acordos que serían instar a Xunta de Galiza a reforzar a normativa reguladora do xogo presencial, limitando a apertura de novas salas de apostas, establecendo maiores restriccións de distancia respecto de centros educativos, xuvenís e deportivos. Instar tamén a Xunta de Galiza a establecer equipos específicos nos Sergas relacionados con ludopatías. Terceiro, estudar vías de colaboración entre a Policía Local e a Garda Civil para incrementar as inspeccións para comprobar o cumprimento estrito da normativa vixente en materia de control de acceso, horarios, publicidade e funcionamento dos locais de xogo existentes no Concello. Cuarto, reforzar no ámbito das competencias municipais os mecanismos de control urbanístico, licencias de actividade e cumprimento das ordenanzas municipais por parte destes establecementos. Quinto, poñer en marcha campañas municipais de prevención e sensibilización sobre os riscos da ludopatía dirixidas especialmente á mocidade, ás familias, aos centros educativos, en colaboración con entidades sociais e sanitarios, impulsando ademais programas de apoio e orientación para persoas afectadas e ás súas familias, facilitando información sobre recursos públicos e asociacións especializadas. E, por último, reforzar a vixiancia e a coordinación coa Policía Local, coas contornas destes locais, co obxectivo de prevenir conflitos, mellorar a seguridade cidadán e garantir a convivencia veciñal. Evidentemente, o noso grupo votará a favor desta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego para previr e loitar contra a ludopatía. A ludopatía ou adicción ao xogo ten un impacto significativo na saúde física, mental e social de quen a padece, xerando consecuencias devastadoras na súa vida diaria. O Sergas debería estar dotado de equipos específicos, xa que a ludopatía está considerada unha enfermidade. E como ben indican os acordos desta moción, o Concello pode facer moito en relación a este tema, un tema que preocupa moito a sociedade da actualidade. Hai varios locais neste Concello onde moitas das liortas que se ocasionan a miúdo neles veñen derivados da problemática que ocasiona o xogo sin control. Estou segura que a seguridade deste Concello ten constancia disto, pero xa un non sabe se realmente a teñen ou neste Concello mírase para outro lado a hora de resolver certos problemas que afectan a convivencia cidadá.
Por suposto, tamén que apoiamos as campañas informativas sobre os riscos que ocasiona a ludopatía, porque para nós previr é avanzar. E, sin duda, como xa antes dixen, moi importancia a vixilancia policial para mellorar a seguridade cidadá e garantir a convivencia veciñal. Gracias. Bo día a todos e a todas. Anunciar o noso voto a favor sobre esta moción, que nos parece moi acertada e ca cal estamos totalmente de acordo na súa exposición e nos seus puntos de acordo. Efectivamente, a ludopatía está a xerar problemas, sobre todo entre a xente máis nova, polo tanto, as campañas para prever que a xente sepa de que vai este tema e que non debe meterse nel son moi importantes. A prevención é sempre importantísima. Tamén o cumprimento das normas, tanto por parte da Policía Local, a Garda Civil e sobre todo de quen fai as leis, estudiar a colaboración, dice, entre Policía Local e Garda Civil nos parece totalmente coherente. Reforzar no ámbito municipal os mecanismos de control urbanístico, licencias e tal, tamén nos parece moi coherente alexar estes locais, sobre todo, das zonas máis concurridas por nenos, nenas e xóvenes. Recordar que en Arteixo, ainda non fai tantos anos, houve un atraco, unha tenda na zona peatonal para quen atracou cos cartos foi o local de enfrente a gastalos en máquinas de xogo, etc. Como anécdota, pensar que atracaron unha tenda de chuches onde frecuentan moitísimos nenos e que enfrente, xusto desa tenda de chuches, está unha tenda de, un local de xogos. O mellor non é o sitio idóneo, por decir, non? Lugares como a peatonal ou prazas con xardíns, con parques, etc., donde van a diario os nosos nenos e os nosos xóvens, non deberían de ter esa incitación, debería de estar implantados eses locais de xogo, non? Pero, eso é unha competencia municipal. Quizá vostedes deberían de reflexionar sobre se dar ou non dar licencias para este tipo de actividades tan preto de zonas tan concurridas por xóvenes e por nenos no noso concello. E logo tamén hai outro que tamén está preto dunha praza moi concurrida, que ademais xenera a diario, sobre todo de noite, problemas, disturbios, alborotos, que non deixan descansar e crean inseguridade aos nosos veciños e veciñas. Por lo tanto, tamén os invitamos a reflexionar sobre este tipo de actividades, non? Si convinte darlles licencias en certas zonas. Pouco máis que decir, que o noso voto vai ser favorable e que creemos que o problema é un problema que está crecendo día a día, por desgracia, e que evidentemente debería ser tratado con moita máis profundidade, tanto a nivel de seguridade, como tamén, como dicen os compañeros do BNG na súa moción, a nivel tratamento nos Sergas, tendo equipos específicos para tratar estas persoas que sufren desta enfermidade. Nada máis, gracias. Si, ben, é un tema que é competencia autonómica, como xa comentaron, que é a Lei 3/2023, do 4 de xullo, que é a reguladora dos xogos de Galicia, non? E logo recordar que en outubro se aprobou o que foi o Observatorio Galego do Sorgo, non? Que exercerá sobre todo que é promover o tema de campañas de sensibilización e prevención en materia de xogos responsables e seguros, así tamén en materia de igualdade de xénero en este ámbito. Tamén coñecer e analizar e difundir información acerca da situación xeral do sector do xogo na comunidade autónoma de Galicia, propoñer a realización de investigacións e estudios específicos que resulten de interese tamén en materia do xogo, promover a produción de material documental de interés sobre as materias propias, realizar un seguimento e unha avaliación das políticas públicas en materia de xogos, emitir todos os informes pertinentes
e tamén fomentar o conocemento e o intercambio de información con outras institucións, as sexan tamén nacionais e internacionais. Fomentar calquera actuación que sexa necesaria de cara a eso. Saben que está formada por unha presidencia e que logo ten as vogalías, non? Que en este caso tense moi en conta para que sexa transversal e se toquen todos os sectores, dai a trascendencia que ten, xa sexa a nivel de sanidade, hai unha persoa responsable en materia de sanidade, tamén en materia de xuventude, tamén en materia de educación, de deportes, de facenda, tamén participan as 3 universidades galegas en ese observatorio e logo tamén persoas, asociacións de cada un dos sectores do xogo de Galicia, como poden ser dos casinos, como mencionaban vostedes, bingos, máquinas recreativas e apostas, e tamén unha persoa representativa das asociacións de loita contra a adicción en materia de xogos. E tamén se teñen en conta o que son as AMPAs, é tamén importante para poder chegar a todos as nais e pais dos nosos xóvenes en canto a previr pois realmente isto que sí que nos preocupa e que é moi relevante, non? En canto comentaba Ana o tema das distancias nos centros educativos e de calquer establecemento que teña que ver con este sector, pois hai que telo en conta. Entendemos que hai que seguir traballando na línea de mellorar e de prevención en isto. Tamén saben que a Xunta, xa o mencionaba no seu argumento, hai unha firma de convenio co que son cantidade a Galure, que é a Asociación Galega de Xogadores Anónimos, este é a de Agaja, perdón, e tamén a Asociación Galega de Ludópatas en Rehabilitación, que estas dúas entidades realmente están a facer unha labor moi importante pois a favor tanto da prevención como da promoción, a divulgación e tamén a información e asesoramento en materia do xogo responsable, non? E logo tamén hai actividades terapéuticas que a Agaja tamén ofrece a recuperación de persoas de colectivo con trastornos de conducta e controles derivados dos xogos de azar, non? Tamén iniciativas de sensibilización que vostedes mencionan que tamén levan a cabo a sociedade en xeral tanto en ámbitos familiares, escolares, laborales e tamén sobre ese riscos do xogo do azar, non? Que cada vez son máis evidentes tamén co que son as redes sociais a día 12 e as novas tecnoloxías. Cando falan dos Sergas, dicir que, efectivamente, hai programas de prevención de tratamento, integrándoas como unha conducta aditiva máis xunto cas drogas e tamén co alcohol e ofrecendo recursos propios con as colaboracións, aparte das entidades que mencionei anteriormente, tamén con as FEDRO, que son asociacións especializadas contra a atención psicoterapéutica especialmente importante para a recuperación dese perfil de pacientes xóvenes que buscan axuda, porque realmente teñen que querer esa axuda, que a veces é complicado traballar se non se acepta esa axuda. E logo isto depende da Subdirección Xeral de Estilos de Vida Saudable, por iso teñen eses programas, temos os centros de tratamento ambulatorio, comunidades terapéuticas tamén de drogodependencia, onde tamén se traballan, Hospital do Conso tamén dentro da saúde mental e adiccións, unidades de día de apoio e os centros de saúde, que é un canal moi importante no que tamén se poida entrar. E en canto que comentaba de ruídos e a nivel municipal, a Policía Local está moi pendente de todo o que ten que ver coa materia de seguridade en apertura tamén do entorno do balneario, que podían mencionar vostedes, non sei a que locales se refiren exactamente, que mencionaba Ana, e que están, por suposto, coa colaboración da Garda Civil e todas elas tendentes ao control das actividades destes establecementos. Continúo despois, gracias. Ben, agradezo o voto positivo a esta moción, máis importante do que parece, pero moito máis importante. A verdade é que nós solicitamos, evidentemente poñemos en valor todo o traballo que se está facendo por estas entidades, por todas estas organizacións das que nomeaba Inés, mas, nos notamos que, incluso cando falamos do Observatorio Galego tamén, o Observatorio é iso, é un observatorio, como ben o seu nome indica, é para observar, para concluir uns datos, pero quen ten que lexislar, quen ten que crear as leis,
é a quen ten as competencias, que é a Xunta de Galicia. Por tanto, moi ben o de observar, hai que aplaudir todas as entidades sin ánimo de lucro que están aí detrás poñendo o seu esforzo e poñendo o seu traballo, xa digo, sin ánimo de lucro, pero temos que legislar con iso. E iso é o que pretende esta moción, non? Bueno, pois ante unha problemática que aumenta e estamos vendo tanto os ludópatas que cada vez son máis xóvenes como o incremento dos millóns de euros que estas entidades logran, pois aquí hai un problema. Aquí hai un problema porque non estamos falando xa da persoa ludópata en sí, senón o componente social que isto leva. Porque un ludópata desestabiliza a súa familia e o seu entorno. E o seu entorno. Entón, aí hai un componente social a maiores. E por poñer un caso cercano aquí en Arteixo tamén. A ver, creo recordar que hai mes e medio, máis ou menos, houbo un informe policial daqui da policía local conforme aos atrancos que se lle, cando esta policía foi a ese local, os atrancos que se lle puxo para poder solucionar os problemas que podería haber nese local, non? Incluso con actuacións no interior que non están permitidas e entrar e sair a xente sin problema ningún. Isto temos que solucionalo, porque isto, ao fin e ao cabo, a resistencia da autoridade, máis todo o ilegal que podía estar facendo aí dentro, o que conleva a unha multa só de 240 euros. Isto é que o volven a repetir pasado mañá. Isto non é exemplarizante. Por tanto, eu creo que temos un problema aquí que vai engordando, que a nosa sociedade nos demanda que lle poñamos, que lle paremos os pés e, por tanto, bueno, pois esta moción leva ese sentido, non? Entendo que os acordos, bueno, pois son bastante completos, que si poñemos en funcionamento todos estes acordos dos que eu falaba antes, se van a solucionar moitos dos problemas e atrancos que estas casas supoñen, non? Para a sociedade en xeral, nada máis. Bueno, engadir simplemente, a maiores do que dixen, que comparto tamén cos compañeiros do Bloque Nacionalista cando din que é un problema importante. Eu máis ben diría importante e preocupante na sociedade actual. Hai que previr todo este tipo de cousas porque destruyen persoas, xa non só as persoas afectadas por este tipo de problemáticas, senón que destruyen familias enteiras e a sociedade no seu conxunto, non? Os medios de seguridade teñen que implicarse moito niso, porque non é un caso aislado no noso concello, é algo que existe, bueno, actualmente na realidade. Os locais teñen que desempeñar evidentemente a súa actividade, pero para a cal teñen licencia, non para facer deses locais outros que dan maiores beneficios. Entonces, bueno, hai que estar pendiente desas cousas tamén, creo que todos sabemos de que falamos un pouco e creo que estas actividades, pois se dan algúns locais que non están abertos para eso neste concello, non? Entón, bueno, nada máis, dicir que o noso voto vai ser a favor, que vemos moi prudente esta moción e, bueno, esperamos que se lle poda buscar unha solución ou, polo menos, controlar esas situacións. Nada máis, gracias. Ben, nada, reiterar o noso voto, decir que todos somos conocedores deste problema, é un problema gravísimo que está crecendo na sociedade, e as persoas que o sofren
pois a verdad que teñen un difícil tratamento, tal e como está a sanidade saturadísima, por riba, pois, hoxe para poder ir a un psiquiatra, a un psicólogo, tes que esperar bastante tempo e encima se padece ese tipo de enfermedade, pois non sei que prioridade se lle dá a xente. Eu persoalmente conozco xente que padece de ludopatía e a verdad, como dicía a compañera Noelia, non só se destruen eles, sino que destruen todo o seu entorno, a familia, os amigos, etc. En canto a Arteixo, pois todos somos conocedores dos locales que hai en Arteixo, de que algúns fan actividades que non corresponden á actividade para a cal teñen a licencia, e vostedes como goberno local teñen a responsabilidade de, a parte de vigilar, que eu sei que seguramente se fai e se intenta facer todo o posible, pero ao mellor tamén repensar e reflexionar se están nos sitios correctos, porque eu, como veciña de Arteixo, creo que un local de xogos frente a unha zona de paso de moita xuventude, de moitos nenos, xa digo, que xente que sufre desto atraque unha tenda de chuches que están frente, xa dice, para min, dá a entender de que non está no lugar idóneo, non? E logo, outro local que existe, pois tamén crea para os veciños e veciñas que estamos vivimos moi pegados ou moi cerca os que viven riba do local ou moi cerca, pois tamén, bueno, pois xenéranos tamén unha certa inseguridade chegar a certas horas da noite, poder aparcar un coche, ter que ter medo, ter medo de que se nos pode pasar algo ou non, porque hai pelexas, hai de todo. Que neses locales moitas veces non se fai a actividade para a cual teñen a licencia, senón que se reúne xente que xa está un pouco pasada de certas cousas e, bueno, pois ocasiona outros problemas. Entonces, o que pedimos é que haxa prevención, vigilancia, intentar por medios da policía e da Garda Civil pois poñer orden, pero eu creo que a cuestión tamén está en reflexionar se están dadas as licencias para que eses locales estén nos lugares correctos. A min, como veciña, pareceme que non. Nada máis. Sí, en este caso o observatorio Surso pois non é só que vai a observar, realmente é un órgano que vai a recopilar e difundir todos os datos obxectivos e contrastados sobre o xogo en Galicia, non? Co fin de adaptar realmente pois esas políticas públicas que den respostas pois ás necesidades da sociedade, non? A esas necesidades reais. Elaborará tamén propostas e recomendacións sobre a normativa, promoverá campañas de sensibilización das que vostedes mencionan e demandan, e tamén fomentarán a igualdade de xénero nese ámbito e, por suposto, tamén o seguimento específico de todo tipo de publicidade vinculada a este sector, que ten que estar tamén moi controlada para non favorecer pois certas. E logo, cando fala Noelia, tamén de que se mira para outro lado, a nivel municipal, e aquí o meu compañeiro falábamos que a policía local está moi implicada en coordinación tamén ca Garda Civil, porque cando Suso falabas deses atrancos, realmente é un tema da Garda Civil, non da policía local ou da Xunta de Galiza ou a nivel municipal, non? E en este caso o esforzo que fai a policía local, podemos dicir que nun único local de aquí de Arteixo nos consta que houve máis de 30 ocasións nas que tiveron que entrar e realmente intervir, non? Principalmente por temas de ruídos, consumo tamén de sustancias ilegais nesas inmediacións, e, polo tanto, aí efectivamente se necesita colaboración de maneira moi intensa ca Garda Civil, non? De feito, fai 15 días aproximadamente, pois a policía local tivo que actuar novamente e tramitar, por suposto, a correspondente denuncia administrativa, que non é que quede nun caixón, ou como pode dicir Noelia, si se queda no olvido, senón que realmente se emiten a subdelegación do goberno para que se fagan os trámites pertinentes que son os que teñen a competencia. E, por a nosa parte, tamén realizanse eses controis, sobre todo as fins de semana, cando hai unha actividade maior, non? Tamén en canto de que todos eses establecimentos, según a licencia que teñan pois aprobada, en ese caso que é o tema de ruídos, os consumos e a vigilancia, que realmente non alteren e non a vulneren e que afecte o menos posible pois o descanso dos nosos veciños e, por suposto, a protección dos menores, non, de Arteixo. Dicirles que o noso voto vai a ser favorable. Gracias.
Sí. A ver, está claro que o observatorio... A ver, eu cando falo de observar, evidentemente falo de todo eso do que ti falabas. Pero quen lexisla? O observatorio? Non. Quen lexisla é os políticos que gobernan. E, por tanto, lexisla o Partido Popular na Xunta de Galicia. E o observatorio está para observar, dixeno así claramente para que a xente o entenda, para observar, concluir datos e propoñer o que ten que facer os políticos que gobernan. Por tanto, quen ten que lexislar e poñer en práctica esas proposicións do observatorio son os políticos. Ben, por tanto, eu creo que estamos todos de acordo que é un problema importante, tanto aquí en Arteixo como a nivel galego e en todas partes. E, por tanto, é un problema que lle hai que ir parando os pés, como dixen antes. E, por tanto, agradezo o voto positivo de todos os grupos e agardemos que entre todos que poñamos da nosa parte na medida de cada un pois para resolver estes problemas e que a cidadanía non teña os achaques que ten por seguridade propia. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto 8º da orde do día. Moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a masificación do transporte público metropolitano, os horarios e os reiterados incumprimentos do servizo. Sí. Bueno, o transporte público metropolitano é un servicio esencial para garantir o dereito á mobilidade da veciñanza de Arteixo, así como para favorecer a cohesión social, a igualdade de oportunidades, a seguridade viaria e a reducción do impacto ambiental derivado do uso masivo do vehículo privado. Nos últimos meses, a veciñanza de Arteixo ven sufrindo unha situación insostible, no transporte público metropolitano, nomeadamente nas liñas que conectan o Concello coa cidade da Coruña e con outros municipios da contorna. Esta situación caracterízase por a masificación continuada dos autobuses, con vehículos que circulan de maneira habitual completamente cheos, impedindo a subida de persoas usuarias nas paradas, obrigando a viaxar en condicións claramente inseguras, superando o número de capacidade dos vehículos EDP, incumprimento reiterado dos horarios con atrasos frecuentes, supresión de servicios sin aviso previo e falta de fiabilidade que dificulta a conciliación laboral e educativa personal da cidadanía. Outro é a insuficiencia de frecuencias, especialmente en horas punta, primeiras horas da mañá e últimas da noite, así como fins de semana e períodos non lectivos. Outra máis é a deficiente información ás persoas usuarias, sin comunicación clara, ni mecanismos eficaces para informar de incidencias, cambios de horario ou reforzos puntuais. Esta situación afecta de maneira especial a traballadoras e traballadores, estudiantes e persoas maiores que dependen do transporte público como única alternativa real de mobilidade. Ademais, contradí os obxectivos de promoción do transporte colectivo e de loita contra o cambio climático ao empurrar a moitas persoas ao uso do coche privado. O Concello de Arteixo non pode permanecer alleo a esta problemática, máis aínda cando forma parte da área metropolitana da Coruña e cando o transporte público é un elemento clave para o desenvolvemento económico e social do municipio, onde é ademais agravada a situación pola non disponibilidade precisa de servicio de taxis que non atenden nos momentos de maior necesidade. Por lo tanto, os acordos serían os seguintes. Primeiro, instar a Xunta de Galicia como administración competente a adoptar de xeito inmediato as medidas para poñer fin á masificación do transporte público metropolitano que afecta a Arteixo, incrementando os reforzos necesarios nas líneas con maior demanda. 2. Exixir o cumprimento estrito dos horarios establecidos, así como a reposición inmediata dos servicios oprimidos, garantindo a regularidade e fiabilidade do transporte público. 3. Revisar e ampliar as frecuencias, especialmente en horas puntas, en períodos lectivos e non lectivos, así como en fins de semana, adaptando o servicio ás necesidades reais da población de Arteixo. 4. Mellorar os sistemas de información ás persoas usuarias, implantando mecanismos claros, accesibles e actualizados que informen en tempo real de atrasos, incidencias ou cambios no servicio. 5. Abrir un proceso de diálogo do Concello de Arteixo coas persoas usuarias e cos colectivos afectados para avaliar as deficiencias actuais do servicio e definir solucións consensuadas.
Sexto, propor ao resto dos municipios da área metropolitana a creación dun consorcio metropolitano de transportes. E sétimo e último, estudiar algún tipo de solución á problemática da carencia de taxis nos momentos de maior necesidade. Gracias. Bueno, esta é unha moción que se trae a pleno de xeito reiterado debido a que é unha problemática existente xa fai moito tempo para os nosos veciños e veciñas e non parece que vai a ter unha solución próxima. Os problemas que veñen sufrindo os nosos veciños e veciñas en referencia ao uso do transporte público nos últimos meses é como ben se menciona na moción. Masificación dos autobuses, incumprimento dos horarios, insuficiencia de frecuencias e hasta ausencia de rutas programadas. Dende o noso grupo apoiamos os acordos desta moción e, ao igual que os outros grupos da oposición, pedimos ao equipo de goberno que busque solucións ca Xunta de Galicia, a administración competente neste caso, para buscarlle solución a unha problemática que está afectando o día a día de moitos veciños e veciñas que teñen que utilizar o transporte público como o seu único medio de transporte. Gracias. Ben, está claro que hai un problema grave que se chama transporte metropolitano. Está claro cando hai unha folga dos seus traballadores nestas datas e que anuncian xa que continuará no mes de xaneiro. Está claro que o problema está no incumplimento de moitas cousas, aparte dos seus salarios e as súas reivindicacións laborais. Eles mesmos dicen que os autobuses están vellos. O outro día, unha persona moi cercana a min viaxaba nun destes autobuses e falaban dous condutores e que o conducía outro que iba ao lado sobre a flota que tiñan, sobre que todos os autocares vellos parece que veñen parar a esta zona, o perigo que supón. Eu mesma puiden ver en varias ocasións autobuses parados, os cales estaban estropeados e tiñan que baixar a xente que iba todo o incordio que lle supón a quen viaxa para poder ir a traballar e chegar en hora e toda esta historia é moi dura para os veciños e veciñas de Arteixo. Non se pode negar que as paradas están cheas, que os buses chegan, dependendo do condutor, porque eles teñen unha responsabilidade moi grande para decidir se van levar xente de pé ou non, porque se os para tráfico teñen unha multa. Entonces, isto pode dar lugar a que a xente vaya de pé apretada, eu mesmo sufrín, ou tirada na parada, eu mesmo sufrín. A xente como a min, a patadas. O que queira negar isto é que nega a realidade do que vivimos os que utilizamos o transporte público. Polo tanto, hai un incumplimento por parte das empresas que a Xunta mira para outro lado. Non cumplen cos horarios, igual te deixan tirada na parada ou non cumplen os horarios que teñen, como tes que ir como nunha lata de sardiñas, correndo riesgo ti de que haxe un accidente, pase algo, e o condutor de que lle metan unha sanción. Isto xa non se soporta máis. Vostedes levan dito ao largo destes meses que se puxeron en contacto, que preguntaron, pero os resultados siguen sendo os mesmos. Nos falamos de Arteixo porque evidentemente a quen temos que defender sobre todo é os veciños e veciñas de Arteixo, que son a quen nos representamos. Este grupo municipal trouxo ao pleno pois en marzo de 2025 preguntamos sobre este tema e pedíamos que se consultase e se falase. Pero xa, antes que isto, que me esquecía, en agosto de 2024 solicitamos ao Goberno de Arteixo que pedira ao Goberno galego que se cumplira o contrato de xestión de plan de transporte público de Galicia, nas liñas que transcurren por Arteixo. Logo, en marzo, volvemos a preguntar porque vimos que todo continuaba igual. En abril presentamos aquí unha moción pedíndolle ao Goberno que colaborase co Concello da Coruña, dándolle contido a ese convenio de colaboración que acadaron ambos municipios para empezar a negociación para unha posible creación do Consorcio Metropolitano de Transporte Público, algo que consideramos que é elemental e moi importante e que debe de levarse a cabo. E no pleno do mes de outubro volvemos a preguntar sobre o mal funcionamento do transporte público e volvemos a propoñer o mismo que consorcien con o Concello da Coruña, que ademais algún dos seus concejales saliu en medios públicos facendo esta mesma proposta e que a alcaldesa da Coruña
tamén remitía estes días, concretamente o día 17 de decembro, dicindo que ante a próxima apertura da intermodal pedíanlle a Xunta de novo dende o Concello da Coruña a posibilidade de negociar de forma conxunta a creación do Consorcio Metropolitano de Transporte Público. Polo ben dos veciños e veciñas da comarca, polo ben tamén dos veciños e veciños de Arteixo. É un auténtico desastre o tema do transporte metropolitano. Un auténtico desastre para os seus traballadores, un auténtico desastre para os seus usuarios. Quedamos tirados nas paradas, non temos frecuencias, un quere entrar ás 7 da mañá e resulta que o bus non chega, non podes chegar ao traballo hasta as 8. Na páxina web aparecen os horarios, pero non os cumplen, botas horas e horas tirado nas paradas. Chega o bus inde por riba, como se acumula xente de diferentes horas, chega o bus e deixate tirado, porque non cabemos no bus todos. Isto é o que sucede. Eu non sei se vostedes usan ou non usan o transporte metropolitano. Me dá a impresión de que non, porque evidentemente non creo que usen para traballar e non sei que tipo de uso poden facer del. Pero, dende logo, os que si traballamos na Coruña ou na comarca, sí que temos que usalo, porque moitas veces non podemos ni levar o coche propio por falta de aparcamentos, etc. E é unha vergoña como estamos maltratados, vamos a dicirlo así, maltratados, e, polo tanto, a Xunta de Galicia mira para outro lado, debe ter empresas amigas ás cales non lle interesa molestar e non fai cumplir o que ten que facer cumplir. E, dende logo, o goberno local de Arteixo ten que ser responsable e solicitar urxentemente que se cumplan estes acordos, este contrato. Ben, pois, en Arteixo, pois, a oferta de servicios é certo que está aumentando a demanda. Aí, Ana, non o discutimos, sin dúbida algunha, e parte das cousas que dices de incidencias que poida haber, pois, é posible. Nos a día de hoxe contamos con 38 liñas que forman unha rede que atende a máis de 136 paradas físicas e 557 paradas funcionais no municipio, nas que se prestan máis de 61.000 servicios ao ano. É dicir, os servicios conectan maioritariamente ca Coruña, con 25 liñas, e tamén coa Laracha, con 20 liñas. 4 delas son un transporte integrado ou compartido. Nun día laborable medio, de luns a venres, en Arteixo funcionan 207 servicios, 81 os sábados e 49 os domingos. Desta oferta cabe sinalar que das 9 liñas son servicios de interese municipal, que se prestan no marco da concesión de autobuses da Xunta de Galicia, activados mediante un convenio, ese convenio do que falamos, que son esas 9 liñas SIMU, que se adaptan ás necesidades concretas de Arteixo. Iso é o que pretendemos, que realmente dé resposta ás nosas necesidades do municipio, para mellorar esas conexións no ámbito municipal. En elas atendes unha rede de 169 paradas funcionais con máis de 15.000 circulacións ao ano. Arteixo segue sendo o concello de maior oferta das liñas municipais incorporadas no autobús autonómico. Temos por diante a Pontevedra e a continuación está o concello de Arteixo. Ademais deses 94% dos usuarios de autobús en Arteixo, viaxan con descontos activos, coas tarxetas de mobilidade de Galicia, tamén ca tarxeta de mobilidade de Galicia Xente Sobe, máis de 1.900 maiores de 65 anos que teñen activa a tarifa máis 65. No primeiro ano do funcionamento da tarifa realizáronse case 90.000 viaxes e aforraron máis de 43.000 euros. E máis de 2.800 usuarios menores de 21 anos viaxaron gratis gracias á tarxeta Xente Soben, que no 2024 realizaron máis de 200.000 viaxes gratuitos e aforraron máis de 100.000 euros. Aínda así, isto cabe dicir que realmente o incremento da demanda é moi importante, que se rexistrou en este área, neste bus interurbano. É necesario ser flexibles e adaptarse desde novo a dar resposta a todas esas situacións que comentan. Pero, dende logo, dicir que é unha competencia autonómica. E tamén cando falan vostedes no punto número 6, cando propón o resto dos municipios
da área metropolitana, porque claro, na área metropolitana 17 concellos, Abegondo, Arteixo, Bergondo, Cambre, Carral, A Coruña, Culleredo, Oleiros, Sada, Carballo, Laracha, Betanzos, Oza, Cesuras, Curtis, Miño, Cerceda e Órdenes. O sea, realmente é unha rede de autobuses interurbanos con 444 líneas, 7.700 paradas, 400.000 servicios ao ano, 13.3 millóns de kilómetros que teñen que percorrer todos estes autobuses, e habería que ver que propoñen vostedes con esa, realmente con ese consorcio. Quen consorcia, que concellos consorcian, con que medidas se consorcian, porque realmente todo iso hai descontos que se aplican do 80%, e o 100% tamén dos transbordos son gratuitos, tamén eses usuarios recurrentes tamén se lle aplica ese 15% de desconto, e tamén ás familias numerosas tamén se lle aplica ese 50%. Habería que ver en que condicións, esa parte nos non a temos clara, e por eso, se retiran ese punto 6, o consorcio, a creación dun consorcio, o noso voto sería favorable. Mira, aún no te consumo el tiempo, nuestra postura. Tal como está contemplado la creación de un consorcio, sobre todo, nada tiene que ver el transporte público de Miño con el transporte público de Arteixo. Nada. Entonces, si se va a hacer un consorcio con 20 ayuntamientos que no tienen relación y vinculación, nosotros en eso sí que no estamos de acuerdo. Si me dices plantear un consorcio donde estuviera Coruña, Arteixo, El Laracha, Carballo, pues podría tener más lógica, pero no en esa situación. O Curtis o Betanzos, yo creo que no es. Por eso, si en este caso retiráis el punto de esa moción, nosotros sí que la apoyaríamos a favor, y si no, nos abstendríamos, ¿vale? A ver, o que podíamos cambiar, avanzar na creación ou no estudio de un servicio comarcal ou metropolitano sin especificar, porque eso habría que estudiarlo detenidamente, ¿no? Si podemos cambiar, ou cambiaríamos dese xeito. Avanzar na creación sobre unha solución al respecto de un transporte público comarcal. Vale. Avanzar. Avanzar na creación de un transporte... Sí, avanzar na creación a través dun estudio de... que se me foi. Avanzar na creación mediante un estudio de un transporte público comarcal. Que sería así. Sí, me comenta o Xurxo que o problema, e efectivamente así, é na zona sur, non? Non especificamos que sexan todos esos concellos que antes facía referencia, Carlos, sino que habría que avanzar no estudio e ver que sería a mellor solución, non? Paso entonces a miña. Bueno, o primeiro, relatar os servicios que existen na actualidade, Inés, con todos esos comentarios que fixeches, non soluciona o problema. O problema está aí. Por moito que se diga que se está facendo, evidentemente non é suficiente, non? Eu creo que a moción expresa perfectamente, exactamente, todos os problemas cos que se atopa a xente cando utiliza ese transporte público, non? Entonces temos que pular, efectivamente, por un transporte público, efectivamente, ese é un objetivo, claro, que o que temos que loitar todos por eles, porque a contaminación, os atascos, o cambio climático que provoca o transporte privado é tremendo. Entonces, o que temos que facer é canalizar esos desplazamentos a través de un transporte público. O que pasa é que, claro, que efectivamente isto está funcionando, porque o éxito dese transporte público no seu éxito leva a penitencia, ¿no? Que é todos estes problemas que engloba. Entonces, efectivamente, hai que fomentar que a xente utilice o transporte público, pero que hai que darlle un transporte público que realmente satisfaga en horarios
bueno, todos estes problemas que estamos relacionando que non os teña, non? Entón, algo temos que fazer para non morrer de éxito e que realmente ese servicio funcione. Algo temos que facer desde as nosas competencias, a cada quen o que lle corresponda, e entre todos que realmente funcione. O bloque, cando estamos falando do servicio metropolitano, o bloque pula por unha distribución territorial de Galicia que non este basada nas diputacións claramente desfasadas que proveñen de mediados do século XIX, unha distribución totalmente aleatoria ao show que se fixo con respecto ás distancias á capital de provincia que non ten nada que ver coa realidade como son as cousas. Entón, o bloque pula sempre por unha distribución comarcal. Hai comarcas rurais e hai comarcas como na que vivimos nós, urbanas, chamemos de área metropolitana como chamemos. E o transporte público é claramente un dos servicios que non se pode entender se non é metropolitanamente en comarca urbana, porque a realidade é que a realidade traspasa o ámbito municipal. Non vivimos en realidade en un municipio, vivimos en unha comarca urbana, nunha área metropolitana. Non se pode entender nin para o ocio, nin para o traballo, nin para os desplazamientos, nin para calquera cousa, todos os municipios nos que estamos englobados e es que claramente o transporte, xa que nos movemos tanto en esa área metropolitana, é un deles. Entón, hai que melloralo e realmente hai que poñerse mans á obra para que realmente ese servicio que lle pedimos aos ciudadanos que utilicen de transporte público realmente sexa posible, que o podan utilizar e que non teñan que a veces acudir ao seu coche privado, e que non o ten. E logo, claro, aquí en Arteixo tamén temos outro problema, que é o problema dos taxis, que nunca se están cando se precisa. Entón, algo tenemos que hacer, algo se nos ten que ocurrir para que realmente os taxis podan ofrecer aos nosos veciños e veciñas o servicio que eles reclaman en horas concretas, servicios concretos, que nunca hai taxis a disposición. Bueno, con isto remato. Bueno, nos imos votar a moción según estaba redactada antes. Bueno, se se fai unha modificación tamén igualmente a imos a votar favorablemente, porque evidentemente o problema está aí, é un problema importante e nós non vamos a deixar de votar a moción porque se modifique ese punto, non? Como dixen, está claro que existe un problema nas líneas de autobuses interurbanos e as propostas de mellora, a verdade é que non as temos que facer nós, senón que as ten que dar a Xunta de Galicia, neste caso, que quen ten a competencia. Porque, como dicía Raúl, promocionan que a xente utilice o transporte público, menos contaminación, bueno, todas esas cousas que xa sabemos todos por onde veñen, que son máis paripé que outra cousa, e despois decides subirte a un autobús para ir traballar ou chegas tarde ou non chegas. A verdade é que neso sí que comparto con Inés que non é un problema de Arteixo, é un problema en xeral, pero sí que tamén é verdade que nós temos que buscar solucións para que afectan o noso concello. Se a solución despois resulta ser máis ampla, se vai a mellorar tamén as dificultades que hai na comarca, pois mellor que mellor. Nada máis, gracias. Ben, alégranos ver un cambio de posición por parte do goberno local na persoa do señor alcalde. Cando nos trouxemos a moción se negaba completamente consorcio, no. Ora hai un certo cambio, o cal nos alegra, porque realmente somos conocedores de esta gravedade deste problema. E creo que estamos no siglo XXI, a Coruña vai a estrear en breves unha intermodal. Creo que dende a Coruña se abre, dende o Goberno da Coruña se abre a man a colaborar ca Xunta de Galicia e co resto de concellos para estudiar, valorar esa posible creación dun consorcio de transporte metropolitano, valorar
porque é moi necesario para a xente, porque non só sufre Arteixo. Evidentemente que nós priorizamos Arteixo porque para iso representamos os veciños e veciñas de Arteixo. Pero o sufren todos os usuarios da comarca. Logo, a mobilidade está aí, a mobilidade laboral está aí, e non todo o mundo pode usar un coche particular por motivos que sexan, non? Por coste de mantemento do coche, da gasolina, de falta de aparcamentos, etc. Pero hoxe a xente se move para traballar, se move, igual tens que ir a traballar ao polígono de Bergondo ou a zonas de Cambre ou a zonas de Sada ou de Culleredo ou de Carballo. O sea, isto é o que vivimos os traballadores da pé a diario. Polo tanto, se se promove o uso do transporte público, hai que poñer os medios para que ese transporte público sexa eficaz e teña unhas rutas consensuadas e que se poidan cambiar por exemplo, un traballador poida cambiar nunha estación de un bus que te collas en Arteixo e que teñas que ir a Betanzos e que poidas facer ese cambio ca maior rapidez posible e que cando usas o transporte público non teñas que ir como nunha lata de sardiñas, non te deixen tirados nas paradas, etcétera, etcétera, pois eu creo que no siglo XXI xa vai sendo hora que iso exista. Polo tanto, o noso voto, como anunciaba antes, é favorable cos cambios da moción ou sin eles. Pois agradecer ao BNG, en este caso, que teña en conta a nosa suxerencia. Parecenos moito máis coherente traballar en ese estudo e chegar realmente a que sea un transporte comarcal que sexa efectivo, porque a mención que fixense de todos os concellos, pois non todos temos as mesmas necesidades, nin en este caso dicir que Arteixo que potencia realmente o uso do transporte público e nada mellor que dicir que se acoñecen o noso transporte interparroquial que pusemos en marcha e realmente todos os obxectivos que nos marcamos para que realmente sexa de calidade. Polo tanto, recordar tamén, é verdad que dicía Raúl o tema dos taxis, decir que estamos ca nova ordenanza, é verdad que sufriu varios cambios a xunta directiva, a Asociación de Taxistas, o meu compañeiro de Seguridade Cidadá ten pendentes agora para ano novo unha nova reunión e temos o borrador da nova ordenanza que poida regular e que realmente estén máis pendentes e que cumplan realmente toda a normativa que incluso en temas de nocturnidade nos preocupa que non estén cubrindo esos postos. Entón, agora realmente a primeiros de ano, pois o compañeiro de Seguridade Cidadá reunirase de novo ca Asociación de Taxistas, ca nova, porque sufriu varios cambios en estes últimos, e a ver se xa podemos aprobar pois a nova ordenanza tamén municipal e estar máis pendentes do tema. Grazas. Sí, 4 cousas. Primeiro, para cando se prevé que este prelista esta ordenanza? Estamos agora en xaneiro, desde aí, cando estemos de acordo. Vamos a ver, Raúl, perdón. Yo me he reunido con ellos 3 veces ya, porque cambió la directiva 3 veces en lo que va de año. Habíamos llegado a un acuerdo para que trabajaran con una sola emisora, con Radio Taxi, porque en caso de que no hubiera servicio nocturno de Arteixo porque estaban ocupados o por lo que fuese, incluso podía venir un taxi del Aracho de Carballo para cubrir el servicio de Arteixo, que es lo que nos interesa a nosotros. Habíamos llegado a un principio de acuerdo, la directiva cambió, de golpe y porrazo desapareció el presidente y el vicepresidente, no quisieron saber nada, dimitieron y hay una nueva directiva. Nosotros lo que hacemos es todos los meses hacen un cuadrante y hay 2 taxis por las noches. Entonces lo que hace la policía es vigilar el cumplimiento de ese cuadrante. ¿Qué ocurre? Que es como hablábamos antes con lo de las multas que decía Suso de los bares. Le meten una multa de tal, pero los tíos a lo mejor se quedan a dormir. Entonces se está cumpliendo eso. Hemos hablado seriamente con ellos, le hemos dicho que esta ordenanza, que ya la tenemos terminada, solo hay unos flecos, porque además tiene que mirar a la asesoría jurídica municipal para que esté bien. Cuando la asesoría jurídica nos dé el ok, nosotros vamos a proponerla para traerla a pleno. Entonces, oye, como si la queréis ver antes, yo estoy abierto a vosotros, sabéis en dónde estoy y podéis venir a hablar conmigo cuando queráis, eso lo sabéis, siempre estuve abierto. ¿De acuerdo? Ben, bueno, agradeceríamos que a seguinte sentada de voceiros pues, ter a disposición a este borrador de ordenanza. En cuanto este se os hará llegar a las... Vale. Segundo, agradecer o voto positivo
de todos os grupos da corporación. O único decir que, bueno, que isto non se convirta en que se algo non tiene solución, formamos unha comisión, ¿no? O sea, eso para solucionar o problema, creamos unha solución, facemos un estudio e logo se queda aí. O problema está aí, hai que solucionarlo. Tercero, que obviamente, como di Inés e Noelia, non é un problema de Arteixo, precisamente o que estamos a falar, que o problema, en este caso, no que nos afecta a unha área metropolitana, pero é un problema evidentemente de todo o país, de toda Galicia, ¿no? É o que estamos tratando, ademais, no transporte metropolitano. O mismo que o problema que temos aquí, o temos en todos os municipios, porque, como decimos, a realidade sobrepasa a municipalidade. Todos vivimos na mesma área, nos movemos, nos traballamos, temos no noso ocio, etc., en esta área metropolitana. E logo non quería deixar de lado un problema que, cando falamos de transporte público, temos unha carencia. E unha carencia que temos en toda Galicia e que é tremenda, que é o tren de proximidade. Por poñer dos exemplos que poda coñecer máis, acabo de estar en Barcelona e os trenes de cercanías, os rodalías, como chaman eles, supone unha solución ao problema do tráfico, si ben ao atascos, non? Pero imaginémonos que non existiran os atascos que existirían, non? Que é moi cómodo, con unos horarios razonables e que a xente utiliza. E logo, por exemplo, o tema de Bilbao tamén. En Bilbao hai uns atascos enormes en toda a ría para acceder a Bilbao, tremendos, o sea, tremendísimos, desde que está que se lazó co metro, ¿no? En Bilbao, o sea, que ti podes ir a Bilbao e en Bilbao tamén moverte. É unha delicia, ¿no? Primeiro, ninguén se leva o coche porque logo a ver onde aparca, e segundo, que para que le vas levar o coche se te solucionan o problema con isto. Remato. Bueno, la problemática que pueda haber a la hora de definir el área metropolitana y el ámbito de actuación de las necesidades de transporte, yo creo que es lo más complejo. Lo vuelvo a decir, nosotros no cambiamos de posición, no cambiamos de posición. Nosotros no vamos a estar en un consorcio de transportes. No queremos otra administración más. No queremos otra vez todo el entramado administrativo, regulatorio. No. Creo que tiene que haber mecanismos en este sentido para mejorar lo que es el transporte metropolitano, pero no creando nuevos entes administrativos que al final no van a llevar a que en este caso se mejore la propia situación. Los problemas de la situación del transporte son evidentes, los habéis mencionado. Esto no se soluciona con un consorcio, se soluciona, pues oye, pues actuando directamente en las líneas, viendo exactamente cómo es la propia demanda, aumentando las frecuencias y aumentando lo que son los propios vehículos. Es muy fácil, no necesitas un consorcio. Es verdad que la situación actual, dificultad de compra de autobuses por el retraso de los fabricantes de darlo, hay como un colapso total en lo que es en este caso el transporte. El transporte público está funcionando de una manera que lo está usando tantísima gente, que es una noticia muy positiva, que ahora tienen que ajustar, pues oye, pues la demanda a las necesidades existentes. Pero esta solución, sobre todo en el ámbito de Arteixo, no la va a solucionar un consorcio, no la va a solucionar. No la va a solucionar la intermodal que esté hecha, no la va a solucionar. Es analizar exactamente cómo vienen las líneas de transporte, principalmente de Carballo, que muchas de ellas ya vienen sobresaturadas de Carballo, y ver esas demandas que pueden necesitar en ese sentido, pues de este corredor, principalmente. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Con el cambio solicitado. Vale, votos a favor, sí. Punto 9. Moción do Grupo Municipal Socialista por un uso democrático e transparente do poder municipal. Sí, gracias. Vou a pasar a ler a moción.
A pandemia da COVID-19 e as limitacións das relacións sociais para evitar os contagios trouxeron consigo un empeoramento do diálogo político e a participación da oposición na vida do Concello de Arteixo durante meses. Unha vez superada a pandemia, durante o 2020, en lugar de reforzar a vida democrática, o goberno de Carlos Calvelo sentiuse cómodo sen ter que dar contas á cidadanía, gobernando de costas aos representantes da oposición que tamén desenvolven unha función constitucional, apostando por unha maior opacidade nas decisións, unha falla absoluta de diálogo, un sistema de goberno cada vez máis clientelar e un ninguneo de maltrato ás forzas políticas da oposición ata o punto de non ter comunicación nin mecanismos para poder participar nas actividades e actos que o Concello realiza, como se a corporación só estivese formada polo Partido Popular e o resto dos membros da corporación fosen algo a erradicar. Dende o noso grupo levamos meses insistindo na necesidade de mellorar a calidade democrática do noso Concello, pedindo que desaparezan as fallas de respeto persoais nos debates entre adversarios e pedindo que o grupo de goberno estableza canles para posibilitar o traballo que facemos dentro da oposición e que está establecido no sistema constitucional e democrático. Pero, pese a mellorar o ton de debate, seguimos sen atopar ese respeto pola oposición que se manifesta na falla de tempo para analizar os expedientes municipais, que non somos invitados aos actos que realiza o Concello ou aos cales son invitados representantes municipais e, ademais, vemos como o goberno local utiliza os medios públicos a disposición do Concello para facer política partidista sen ningún obxectivo máis co interese electoral do Partido Popular. Nestas últimas datas asistimos á aprobación inicial dun orzamento municipal sen tempo para poder ser estudiado pola oposición e cun Partido Popular que xa non celebra un pleno monográfico para poder debatilo como facíamos ata fai 2 anos. Non existe ningún envío de proxectos ou iniciativas do goberno local á oposición por iniciativa propia, os expedientes das comisións e plenos chegan cada vez máis tarde e máis valeiros de contido, e todo cun goberno local que ten a súa disposición ao máximo de dedicacións exclusivas a asesores que permite a lei, cun salarios moi elevados, mentre os membros da oposición, na súa totalidade, temos que desenvolver as nosas funcións compatibilizando a nosa actividade laboral coa representativa cuns prazos inaceptables dende o punto de vista democrático. Os medios do Concello son para uso exclusivo do goberno, non existindo un espacio na web nin nas redes do Concello para que a oposición poida comunicarse coa cidadanía mentre o goberno utiliza estes medios como se fose unha canle do seu partido e nin tan sequer os membros da oposición temos un mail corporativo do Concello para recibir as comunicacións internas, dando lugar a non poder relacionarnos cos empregados municipais, o que supón que, por exemplo, levamos 2 anos sen ser sin ter comunicación do AGPD de Nadal co persoal municipal, ao que non somos invitados, tampouco dentro do goberno local. E xa non imos a falar de outros actos e institucións ou entes dos que non temos noticias, excepto se estes se poñen en contacto directamente con nós. Por exemplo, o que se celebra este mes coa Asociación de Veciños de Meicente coa Refinería de Repsol e a veciñanza que invitan a corporación, pero dende o goberno local non se lle comunica a oposición, algo que supoñemos que sucede sempre. Dende o Grupo Socialista estamos abrallados coa simulación dunha campaña electoral que o Grupo de Goberno realiza este mes cos cartos de toda a cidadanía arteixá que financia pinchos e bebidas aos asistentes de actos en todas as parroquias con discursos das voceiras do Partido Popular e a Concellería de Maiores. Nalgúna parroquia por triplicado, e que o resto da corporación vemos nas redes sociais sen ningún tipo de rubor por parte do goberno local que gasta os cartos de todos nos seus propios intereses. Por todo eso, o que pedimos é solicitar ao grupo de goberno que establezca mecanismos para posibilitar a participación democrática aos membros da oposición na vida do Concello, dando información e o tempo necesario para poder realizar as súas funcións, que facilite o acceso aos medios públicos do Concello en igualdade de oportunidades que ao Partido Popular para poder ter canles de comunicación coa veciñanza e ao persoal municipal que dé participación activa a corporación nos actos e actividades propias do Concello e as que invitan ao noso Concello e que deixe de utilizar os medios do Concello e o orzamento municipal para actos partidistas nas parroquias nos que o único obxectivo é invitar a pinchos e bebidas a cidadanía con fins electorais. Bueno, para min a democracia é unha forma de convivencia social na que os membros destas sociedades son libres e iguales, algo que o meu grupo e eu defenderemos sempre. E tamén o respeto á educación e saber convivir con todo o mundo, sexa cal sexa a súa ideoloxía. O problema é que moitos presumen da democracia, pero pouco ou nada a levan a cabo. Concretamente, no noso Concello, o grupo de goberno goza dunha maioría absoluta onde fai e desfai o seu gusto. O que digamos os grupos da oposición non se ten en conta en absoluto. As aportacións son guardadas nun caixón porque todo o que veña de nós é como traballo inútil. Se tes unha opinión diferente vas en contra deles e serás insultado ou burlado. Esa é a súa forma de facer política. Eu a pregunta que me fago moitas veces é se os veciños e veciñas de Arteixo lle gusta estar gobernados por persoas que non respetan os demais. Referente á aprobación do orzamento, reitérome a miña argumentación do mes pasado.
Non queren nin que analicemos nin que participemos en nada do orzamento, porque así xa o fan ao seu gusto. A min xa nada do que fan me extraña, o que si repito e me extraña máis é que a xente este conforme con este xeito que teñen de gobernalos. Eu, por suposto, vou a votar a favor desta moción e do seu acordo. Nós, como membros da oposición, temos os mesmos dereitos que os membros do equipo de goberno, xa que o Concello é de todos e os cartos tamén, aínda que a veces parece que son deles. Participación, transparencia e democracia brilla pola ausencia. E referente aos pinchos, que xa non quería entrar aí, pero sí que o von facer, paréceme ridículo que se fagan este tipo de cousas cando hai xente pola calle morrendo de fame, cando hai xente neste concello que non ten traballo e por iso non teñe medios para levar unha vida digna. Pero que máis dá? Pinchos e fotiños pagados con cartos de todos. Despois sube a basura, a piscina, os servicios básicos, pero con un polvorón conténtanos a todos. Nada máis, gracias. Sí. A verdade é que estou de acordo plenamente con esta moción, estou de acordo co que argumenta Noelia, estou de acordo co punto de acordo que hai aquí e, por tanto, o noso voto vai ser favorable. Quero recordarlle ao señor alcalde que, bueno, pois hai poucos meses trouxemos unha moción que falaba sobre as mocións que presentaba o BNG para que foron aprobadas, incluso moitas delas por unanimidade, que deben estar no caixón máis profundo deste concello e que non se levan a cabo, que incluso vostedes votaron en contra desta moción que falaba das mocións que aprobaron por unanimidade ou que foron aprobadas por maioría. Entón, non sei, dalles igual se aproba ou non se aproban as mocións, dalles igual todo, como ben argumentaba tanto Martín como Noelia. Eu tamén quero recordar aquí e poñer unha punta de lanza sobre a radio municipal que había donde todos podíamos participar e todos podíamos expresar, donde nos podíamos expresar arredor da actualidade do noso concello, da actualidade política, mais, bueno, pois vostedes a través de un atranco aí administrativo decidiron pechala argumentando de que iban a abastecer o concello de redes sociais e de bueno, pois cobertura, pero nada diso se levou a cabo. Por tanto, non lles interesa para nada a transparencia, non lles interesa nada que se dé a coñecer pois o que pensa a oposición e así gobernan vostedes as súas anchas este concello. Por tanto, estou moi de acordo con esta moción, estou plenamente e a verdade é que, bueno, pois imos votar a favor. Bueno, resulta cando menos chamativo que quen durante anos participou con absoluta normalidade na vida municipal descubra agora de súpeto unha suposta crise democrática no Concello de Arteixo. Martín? Chamativo, pero non sorprendente, porque xa é un clásico da oposición confundir a discrepancia política coa falta de respeto institucional e a ausencia de apoio ás súas propostas coa inexistencia de diálogo. Compre lembrar, para empezar, que a pandemia que menciona vostede, esa da COVID a 2019, foi unha decisión política deste goberno, senón unha situación excepcional que afectou por igual a todas as administracións e as forzas políticas, e fronte a cal o Concello de Arteixo actuou con responsabilidade, garantindo o funcionamento dos órganos colexiados, a tramitación dos expedientes e a adopción de medidas urxentes en beneficio da veciñanza. Pretender agora converter unha situación extraordinaria nun argumento permanente de deslegitimación democrática resulta, cando menos, forzado. En canto a suposta opacidade e a falta absoluta de diálogo, convén aclarar que este goberno cumpre escrupulosamente
a legalidade vixente en materia de convocatorias, de acceso á información e funcionamento dos órganos municipais. Os expedientes están a disposición da Corporación nos prazos legalmente establecidos. Celébranse comisións informativas, celébranse plenos extraordinarios, comisións económicas, xuntas de voceiros, comisión específica se fose necesario. E aí que din vostedes? Podemos empezar a falar un pouco de todo este tipo de espacios que temos para debatir, para que vostedes traian tamén propostas. Poñémonos a falar do que pasa en esas comisións e en esos espacios, os tempos que lle dedicamos e as propostas que vostedes traen, e vostedes realmente poñémonos a falar diso. E que dispoñen das mesmas ferramentas legais que calquer outro concello gobernado con rigor. Vale? Non quita que a veces as condicións técnicas, ou en este caso os tempos, pois que haxa que en ocasións pois ser máis áxiles. En este caso, cando o marco que non resulta suficiente para pretender condicionar accións do goberno non o converte automáticamente nun déficit democrático. Respecto aos orzamentos, que levan falando toda a mañá sobre eles e nin sequera no pleno anterior, nin no anterior, nin nas comisións, falaron absolutamente nada dos orzamentos municipais e veñen aquí só a queixarse. Pois, sorprendentemente, a crítica dun grupo que coñece perfectamente o procedemento, os prazos e as posibilidades de presentación de alegacións, que foi o que fixeron vostedes. Por tanto, saben perfectamente como teñen que canalizar si queren as cousas e saben, sobre todo, que espazos teñen para debatilos. O feito de que non se celebre un pleno monográfico, que non é obrigatorio, non impide nin un estudo, nin o debate do documento, salvo que o que vote en falta non sexa tempo, senón realmente a maioría. Porque realmente o que vostedes queren é paralizar. A vostedes o que lles preocupa e o que lles molesta é que o día 1 de xaneiro teñamos o presuposto aprobado e poidamos traballar. Se lle facemos caso a vostedes, pois non hai tempo, non temos tempo para estudiar, non temos tempo para nada e o paralizamos, como está o Estado ou como están outros concellos que gobernan vostedes. E iso é o que lles molesta, que o día 1 teñamos o presuposto aprobado. No relativo aos actos institucionais e o uso dos medios municipais, este goberno diferencia con claridade o que son actuacións de carácter institucional e o que son actividades políticas. Algo que non sempre fixeron outros cando estiveron as responsabilidades de goberno, como algúns de vostedes. Os medios do Concello están ao servicio da información municipal e da cidadanía, non como tribuna partidista, como vostedes din. E as actividades nas parroquias responden a políticas públicas dirixidas a colectivos concretos, non a campañas electorais encubertas. Por moito que se intente presentar así cunha linguaxe máis propia dun mitin que dunha proposta de acordo plenario. Son actividades de dinamización nos nosos centros municipais, son actividades de socialización, son actividades interxeracionais. E, por último, podo seguir estendéndome, resulta especialmente rechamante que se fale dun clientelismo e un maltrato á oposición nun concello no que o grupo de goberno conta co respaldo reiterado da maioría social. Elección tras elección. Non se esquezan diso e continuo despois na seguinte intervención. Sí. É unha lástima porque vostede incluso dá a sensación de que non leu ben a iniciativa, porque eu falaba dun punto no cual pois todos tuvemos que confinarnos, que foi a COVID-19, non falo para nada do que sucedeu ali, nin poño en pero o que sucedeu neses instantes. O que digo é que unha vez rematada a COVID hai un cambio, eu creo que sustancial, do tipo de comportamento do goberno local que aproveita e dice, mira, se está ben así sin dar a cara absolutamente ante ninguén, empeza a haber un retroceso evidente no ámbito democrático deste concello. E vostede que dice, claro que saben e poden presentar alegacións, sí, presentamos alegacións únicas exclusivamente por temas legais para decir que o orzamento se presenta dun xeito atropellado e fora de tempo.
non hai ninguna canle. Vostede dice, non hai absolutamente ninguna canle, porque, mire, vostedes se equivocan os ámbitos. As xuntas de voceiros non son para que os grupos da oposición presentemos máis alá das nosas mocións, que aí sí que está establecido. É para que o grupo de goberno fale coa oposición dos proxectos que ten para o Concello. Imagínate, o plan estratégico de non sei que, unha obra de non sei canto, humanizar non sei que, facer unha nova liña de subvencións para non sei canto. Eso que o Concello de Arteixo, o goberno do Concello de Arteixo, deberá utilizar a xunta de voceiros. Os voceiros da oposición utilizámoslo para facer consultas, para presentar as nosas mocións, se chegan a tempo, e facer as nosas consultas, non para presentar os nosos rogos e preguntas, que está establecido por lei que se presentan os días previos ao pleno. É para ter as nosas dúbidas. Señora Inés Ramos, no Departamento de Servicios Sociais, que pasa neste tema? E vostede, se quere, contesta, ou se non, non, é para ter un diálogo, pero evidentemente nós utilizámoslo para aquilo que está definido, e as comisións son exclusivamente para dictaminar. Existen mecanismos, e se utilizaron neste Concello con anterioridade. Eu creía, por eso a mí me preocupa, e creo que o tema esencial deste Concello, é que anteriormente se iba evolucionando a esa participación democrática da oposición, incluso con proxectos, con planes estratégicos e demais cuestións. Eso se paralizou, pero chega máis aló, que é o que xa me preocupa completamente, que é que nós visualizamos que cada vez as redes sociais do Concello, as páginas, todo ese tipo de cuestións se utilizan como medio de transmisión do Partido Popular. Porque se fora aberto a todo o mundo, por exemplo, cando o BNG presenta unha moción, podría publicarse tamén na página web do Concello. O BNG presenta esta moción sobre o transporte metropolitano, pero non se fai. Curiosamente non se fai, só se utiliza, e logo xa hai un uso, eu creo que excesivo, de que incluso as concelleras e concelleiros do Partido Popular lle sacan protagonismo, por exemplo, cando hai alguén premiado. É increíble, a veces ou alguén que ten algún tipo de cuestión, é algo, pois eu creo que debería de facer examinar. Entón, o que pedimos nós é que se nos den tamén medios. O decía o BNG, que a publicación hai concellos que publican as mocións, hai fórmulas de establecer. A Radio Municipal, que ten razón Xurxo, daba espacio a todo o mundo para poder comunicarse, debatía a todo o mundo e presentaba as súas iniciativas. Ahora non hai absolutamente ningún espacio para nós. Pero chega máis alá que non temos nin sequera unha referencia personal para ter un mail, que eu preguntei varias veces. Para recibir un mail do Partido Popular ou de calquer traballador. E curiosamente, vostedes que sempre utilizan este debate para decir non, vamos a solucionar este problema. Levamos 2 anos sin ser invitados ao pincho de Nadal dos traballadores do Concello. 2 anos, evidentemente, te podes entrar pola porta de atrás de que un traballador te diga, hoxe hai pincho, pero eu creo que debería de ser unha invitación formal por parte da alcaldía. Xa non vou a decir cando outra entidade invita a corporación a un acto, que debería de tamén ter a súa correspondente, estamos invitados a isto, se queredes vir. Ou cando o Concello celebra calquer cuestión, que debería tamén estar os membros da oposición presentes. Claro, porque representamos todos o pueblo, e se se fai calquer tipo de cuestión, pois imaginad que non sei igual, pero que se fai o encendido do Nadal, por que non se invita a oposición a ir con tal que, si parece o grupo do goberno do Partido Popular inteiro, por que non estamos invitados ao resto? E o que xa non quero tal, vostede dice é que hai cuestións que están implicadas para un colectivo determinado. Non, os pinchos de Nadal estes estaban abertos a toda a cidadanía, anunciados nas redes sociais do Concello, ágapes para toda a cidadanía. Cal é o motivo? Nós non estamos invitados. Cal é o motivo para que vostede e a señora concelleira de Maiores vayan ali a servir pinchos a costa de todos para a cidadanía? Cal é ese motivo? Porque se é para cerrar unhas actividades, o podo entender. Pero invitar a pinchos, como se fai nas campañas electorais a todos os cidadanos de Arteixo, con cartos de todos por parte do Partido Popular, eu creo que debían de facelo repensar. Bueno, eu creo que xa fun bastante clara na primeira intervención. Simplemente dicir que para min nada ten que ver o COVID ca democracia. Para min isto non ten sentido, porque o COVID foi unha pandemia para todos e para todas, para os que o superamos, a vida sigue con normalidade, nada se ten que nin quedar atrás, nin cambiar as cousas. O que non se sigue con normalidade é as cousas que fan algún goberno por abusar do seu poder, algo que nós non compartimos. Non só non temos ningún medio público, como din os compañeiros, como tedes vos para poder desempeñar o voso traballo, senón que, como comentaba Xurxo,
tamén se cerrou a radio no seu día, non convén volver a abrir porque non convén que falemos, non queren vostedes que nos falemos nunha radio, non queren que os veciños e as veciñas de Arteixo sepan que nós tamén estamos aquí e que tamén traballamos e aportamos, porque así xa o fan vostedes todo, e xa eles pensan que gobernan e traballan e que os demais só estamos aquí para cobrar, como din nalgúna ocasión vostedes, non? Para min, hasta por querer, non queren nin que falemos cos veciños, porque lle parece hasta fatal que nós teñamos comunicación con eles. Así que para min esta moción é totalmente acertada, non di ninguna cousa descabellada, fálase do que sucede, e o meu voto vai a ser a favor, nada máis, gracias. Sí. A ver, é que se poderían poñer 1000 exemplos do acaída que é esta moción, non? Evidentemente, falose da radio, falei da radio municipal, trouxen aquí e saquei o tema da radio municipal porque, evidentemente, aí falábamos todos, pero ao goberno local non lle interesa que a xente se poña ao día das propostas da oposición, non? Non lle interesa, é mellor que esteñan eles solos coa veciñanza para convencelos de todo, non? Voulles dicir, a vostedes tampouco nos primeiros anos non lles preocupou que o orzamento entrase en vigor o 1 de xaneiro, porque xa dixen nos primeiros puntos da orde do día deste pleno que algúns orzamentos entraron en vigor en maio e en xuño. O seja, que non saquen aí os pés do texto porque que senón non se aprobaba o 1 de xaneiro. Non. Eso non convence xa. E, evidentemente, sí que lles molesta que falemos con asociacións, sí que lles molesta que falemos coa xente, moléstalle que nos movamos, evidentemente. Eso sabémolo. E, por tanto, máis a caída que esta moción, hoxe non poido vir ningún aquí, o sea, que nada. O noso voto vai ser favorable e sin dúbida ninguna. Asombroso que se presente unha moción sobre a mellora da convivencia dos grupos políticos no Concello cando está chea de faltas de respeto e de acusacións falsas hacia o grupo de persoas cos que pretendes mellorar o teu diálogo, Martín. Non olvidedes que os veciños son os que deciden onde se coloca cada un dos órganos de xestión do Concello. Son os veciños os que validan, non vos esquezades. Levas aquí, 14 anos, empregando sempre o mesmo tono de descalificación hacia nós e queixándose sempre de supostas afendas á túa sensibilidade política que parece que os veciños non comparten, polo menos durante todos estes anos, de momento. Queremos, desde logo, manifestar o noso rexeitamento á moción presentada, porque non compartimos, non porque non compartamos, por suposto, a importancia da calidade democrática e do respeto institucional e do diálogo político que sempre mencionamos aquí e pedimos ese respeto, pero senón porque o contido da mesma parte dunha visión totalmente parcial, interesada e afastada da realidade do funcionamento do Concello. Por tanto, ten que ser en contra. E no tocante á participación nos actos institucionales, o goberno local actúa baixo criterios de asenda, de representatividade e de funcionalidade, sin ánimos de exclusións. Moitos destes actos teñen un carácter operativo ou sectorial e a asistencia de membros do goberno responde á responsabilidade executiva que lles foi otorgada pola maioría democrática da ciudadanía de Arteixo. En ningún caso existe unha intención de invisibilizar a oposición, nin moito menos de impedir o contacto desta co persoal municipal, que se rese polo principio de neutralidade administrativa, ou dos veciños, como din vostedes, que nos molestan, pero se nós non estamos a dicir nada, son vostedes o que están traendo aquí esta moción, e que ninguén di nada.
Vostedes son libres de falar con quen consideren oportunos e os cidadáns son libres de votar a quen consideren oportuno. As actividades desenvolvidas nas parroquias ás que se refiren forman parte de políticas públicas municipais, especialmente en ámbitos como é o social, o cultural ou da participación veciñal. Volvo a repetirlle que como mocións cheas de respeto, de faltas de respeto, de falsedades e con intervencións públicas cheas de ataques personais hacia nós e en ocasións tamén hacia as nosas familias, non van a mellorar o clima político nin o respeto entre os diferentes grupos. A democracia local fortalécese con debate constructivo, coa responsabilidade e co recoñecemento do papel que cada quen desempeña. O goberno, gobernar, e a oposición é exercer o control e propoñer alternativas, non instalarse permanentemente na deslegitimación e no insulto gratuito. Polo tanto, reiterámonos, en este caso, a disposición do grupo de goberno a manter canles de diálogo dentro do marco institucional, legal e respetuoso que debe presidir a vida democrática do noso Concello de Arteixo. Gracias. Debo vivir nun mundo paralelo. Isto non sei como Stranger Things, vostede está no mundo ao revés. De verdade que, si non é o que diga Martín Seco, que xa sei que son un enemigo público número 1, é que yo acaba de dicir a voceira de Alternativa e tamén o BNG. Todos entendemos que está habendo un retroceso democrático importante e seguramente que vostedes, polo menos, a ver se lles fai reflexionar internamente no seu grupo. Porque é vergonzoso, de verdad. Non hai ningún tipo, pode lelo calquera, non hai ningún tipo de alusión personal a ninguén, nin hai ningún tipo de falta de respeto a ninguén. Se poñen en evidencia as situacións que están ocorrendo. É falso algo do que poñamos aquí? Nada, absolutamente nada. Nada, é que non nos invitades nin sequera ao ágape navideño do Concello cos traballadores. Algo que sucedeu históricamente neste Concello, pois nin tan sequera se comunica. O ano pasado o dixemos aquí, neste mismo pleno, e vostedes quedaron en avisar, e nin sequera avisan. É falso que vostedes comuniquen algunha vez algún tipo de acto institucional máis que aqueles que lles interesan a vostedes. É falso que eu leixa nos medios sociais ágapes navideños nos centros sociais sin ningún tipo de motivación. Non son peche de ninguna actividade. É simplemente un acto de comunicación política, un acto partidista do Partido Popular para ir facer campaña invitando con pinchos de todo, con cartos de todos os pinchos aos cidadáns. Esa é a realidade. Outra cosa, vostede cree que nós algunha vez, nalgúna ocasión, criticamos que no peche dunhas actividades sociais vostedes deran un pincho? Non. E non o vamos facer. Pero vostedes están facendo campaña electoral con cartos de todos e non teñen vergonza de vostede a primeira. A primeira que estaba ali en case todos os actos. E tal cual. Por lo tanto, nós o que pedimos é, polo menos, unha participación democrática da oposición, que teñamos as cuestións a tempo, que sexamos invitados, ter hasta un simple mail corporativo como teníamos anteriormente para poder comunicarnos co persoal do Concello. Por certo, vostede dice que é normalidade. Vostedes, a funcionarios lle dicen para que o concelleiro de turno fale contigo, que pase por tal. Saben vostedes, lle pasou a fai pouco a miña compañeira. E a min, na cual o alcalde me dice aquí, en sede pública, que para falar cun funcionario de deportes teño que pedir permiso. Vostedes creo que están equivocados. Os funcionarios, os traballadores son de todos, do goberno e da oposición. Finales del 2025, inicio del 2026. Si nuestro mayor retroceso democrático es no invitarle personalmente al pincho de Navidad del Concello, le pido perdón. El año que viene, de verdad, iré personalmente con la invitación formal hecha por lo que es el Concello para invitarle al pincho de Navidad, que sabe perfectamente cuándo se celebra, que está todo el mundo enterado y que en este caso no hay ningún tipo de problema. De verdad, mayor retroceso democrático, no invitar formalmente al Partido Socialista y al portavoz del Partido Socialista, Martín Seco, al pincho de Navidad. Estoy en mi turno de intervención, ¿vale? Sí, es un síntoma. Si es, ¿qué retroceso democrático? ¿Qué retroceso democrático tan grande? No le invitamos al pincho de Navidad.
ni a los compañeros. Todo el mundo sabía cuándo era el pincho de Navidad. No se preocupen, no se preocupen. Después, para el año que viene, les invitaremos formalmente y no vendrán. Sí, decisión de cada uno, efectivamente. Pero es lo que te digo, yo ahora estoy... Tremendo. El retroceso democrático nuestro, no invitarles al pincho de Navidad. Les pedimos disculpas. Volveremos a retomar la democracia invitándoles al pincho. Es mail corporativo. Hombre, hay que ponerle mail corporativo. Ya le diré a Antonio, el secretario, que deje de mandarle las comunicaciones a los emails individuales que le dijeron ustedes. Porque se le manda la comunicación a donde dicen ustedes. No se preocupe, cambiaremos, mandaremos a uno genérico, oye, y ya es cuestión de que se regulen. Por eso, vamos a mandarlo a uno genérico, no al personal. Noelia, de verdad, es ridículo, es decir, aquí lo que hacen en Oleiros. Porque tu intervención, sí, tu intervención es la misma, lo vuelvo a decir, la misma, esta moción, si la presenta el Partido Popular en Oleiros, ¿qué iba a votar? La misma. Si hay alguien que no tiene acceso a ningún tipo de medio público, que no se le permite hablar en la radio, que allí tienen radio, claro, pero es alternativa a los vecinos. No puedes rehuir de tu pasado. Hasta hace... Pero de verdad, yo estoy en mi intervención. Vale. Claro, el ir cambiando, el ir dando bandazos, pues muchas veces no se entiende. Pero bueno, sí, pero... Estamos gobernando y llevamos 14 años. Ay, Noelia, te lo vuelvo a decir, yo en política, pero hace 3 o 4 años que te entendías con él, ahora no, democrático, no democrático. ¿Eh? Sí, yo, es más, idolatro, claro, a ese perfil antidemocrático que no invita tampoco a los pinchos de Navidad. Sí. No, y lo digo así públicamente. No, y yo lo digo públicamente. Y hay servicios y actuaciones de Oleiros que están muy bien, y lo voy a defender siempre. Sí, y hemos aprendido. Hombre, yo creo que lo vuelvo a decir, es el reflejo de lo que es el avance aquí en Arteixo, es una cosa que no se puede, eso no es ningún retroceso democrático, eso es una realidad. Es que le parezca ridículo y decir los pinchos, que llevan 20 años haciéndose los pinchos y que le parezca ahora ridículo y que... me parece, porque son os cartos de todos, non son os vosos, para ir ali a vosa imagen. Por que non fomos todos do ayuntamiento? O PSOE, o BNG, por que non nos avisaron? Porque no quieren, y porque en este caso mi compañera Fina y mi compañera Inés van a ¿cuántos centros sociales? A 24 centros sociales, 24 días, y está todo o mundo invitado, O que pasa que vostedes, sí, foi, é máis, é que o fixo o Partido Socialista, que isto leva 20 anos instaurado. Sí que lo hizo el Partido Socialista con Pilar Souto, que lo estaba instalado. Es que es verdad, es que eso no lo pueden negar. Vale. No procede. No, señor, el pincho, el ágape, el ágape de Navidad lleva 20 años haciéndose. Mirar, de verdad si estamos a finales del 25, a inicios del 26, si nuestro mayor problema
en Arteixo, en el Partido Popular que gobierna, es no invitarles formalmente al pincho de Navidad, de verdad, lo estamos haciendo bien. Gracias por el trabajo realizado, Fina, gracias por el trabajo realizado, Inés, y no se preocupen, serán ustedes invitados al pincho que procede, que no tenga ningún tipo de problema. Limitación intelectual importante es un insulto. Claro. No se preocupe. Claro, efectivamente. No se preocupe que le haremos la carta. No se preocupe, le haremos la carta, el sobre completamente lacrado para que venga usted a los pinchos de Navidad, ¿no? Lacrado, pero bueno, no te calientes, Martín, que lo vuelvo a decir. Cuando piden respeto, pide respeto, pide que no se ataque a la persona. No, lacrado es el sobre lacrado, ¿eh? Claro, no hay ningún problema. Son ustedes. No intervengamos, hombre, que no lo vamos a convencer. Yo lo vuelvo a decir, si este es el mayor problema antidemocrático que tiene el Partido Popular que gobierna Arteixo, vamos bien encaminados. De verdad, ¿eh? Vamos. Si el mayor problema que hay es que se sigan celebrando el ágape de Navidad en 24 centros sociales, que no se le da para los políticos, se le da para los usuarios de las actividades y que lleva 20 años haciéndose. Llevan 20 años haciéndose. Vale. Yo nunca vi, que vuelvan a reiterar, caciquil, y nunca vi una oposición que de verdad, que no haga realmente su trabajo y que el esfuerzo que hagan lo dediquen para esta cosa. Gracias, se lo agradecemos, de verdad, van ustedes por buen camino. No se esfuerzan en el presupuesto, piden estar en las redes sociales. Lo que sí que nos esfuerzan es estar con los vecinos. En eso sí que nos esfuerzan. Procedemos directamente a la votación. Sí, hombre, sí. Vale, todos cobramos mucho dinero. Usted no cobra mucho dinero. Usted viene aquí por el amor al arte. Todos vienen por el amor al arte. Mire, ya lo valorarán, queda 1 año y medio, ya lo valorarán los vecinos. Lo que cobra usted, lo que cobran nosotros. Nosotros estamos... No, aparte de decir cómo era, que estaba, es falta de... Mira, lo vuelvo a decir, el talante democrático se demuestra cuando uno, y lo reitero antes, efectivamente, vale, lo vuelvo a decir, esto no es ir a jugar el partido, llevar la pelota, yo tener razón, que es lo que hace el Partido Socialista, y en cuanto hay alguien que no le dice lo que le gusta, o le replican como lo tienen que replicar, juego revuelto y me llevo el balón. Usted sí que es totalmente democrático. Vale, juego a trampas. Sí, lee cómo era. Faltas de respeto. ¿Lee la moción? Sí. Lee. Bien, acabemos el juego revuelto. Acabemos el juego revuelto. Intentemos en este caso continuar con el debate, aunque queda una moción, quedan las preguntas. Y bueno, apelemos a ese espíritu de Navidad. Apelemos. No, yo ni dirijo, ni gobierno, ni hago nada. Yo, la verdad que estoy aquí por estar, efectivamente. Yo no sé lo que hago, no sé por qué la gente nos vota. Y no sé por qué la gente nos vota a vosotros.
Vale, vale. Sí, sí. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Punto 10º da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista para unha mellor organización da empresa pública Sumarte. E vou a ler a moción. O Grupo Municipal Socialista foi o primeiro defensor da creación dunha empresa de capital público do noso Concello coa intención de darlle unha resposta máis rápida e eficaz ás deficiencias que teñen algúns servicios municipais. Dende o noso grupo aplaudimos a posta en marcha de Sumarte e nos puxemos a disposición do Goberno local para aportar na estrategia de desenvolvemento deste instrumento que deberá de estar ao servicio da veciñanza analizando cales servicios puderan xestionarse mellor que dende a propia administración e facelo dende o público primando a calidade do servicio co beneficio empresarial ao ser esta empresa de capital netamente público, pero dende o Grupo Socialista atopámonos como meros espectadores de decisións pouco reflexionadas que se toman sen contar co propio Consello de Administración do que formamos parte de toda a corporación. Dende a súa creación, a principios de 2022, xa fai 3 anos e medio, a empresa comezou xestionando o servicio de augas, posteriormente asumiu a limpeza viaria no 2023, a finais dese ano a xestión do sistema de bicicletas compartidas, e neste 2025 o espacio de agricultura ecológica que leva a cabo actividades socioculturais e medioambientais como son talleres e campamentos, e tamén comezará en breve a xestión dos residuos orgánicos de grandes produtores e ten en proxecto a participación nunha cooperativa enerxética. A chegada desta empresa pública comezaba coa contratación dun xerente que viña de ser asesor do Grupo Municipal do Partido Popular, que tiña ampla experiencia en política con diferentes cargos de representación e de libre disposición do Partido Popular, tamén en académica como docente na xestión de fondos europeos no propio Concello, pero sen experiencia en xestión empresarial tan importante para o futuro da empresa e dos servicios que ten baixo o seu control. Dende a opinión do noso grupo, a organización da estrategia empresarial de Sumarte está sen definir e os membros do Consello de Administración recibimos a pingas a información das decisións empresariais que baixo o noso criterio se toman por impulsos e caprichos políticos dos nosos dirixentes locais sen realizar un verdadeiro análise sosegado e transparente das necesidades do noso Concello. O cadro de empregados sofre un preocupante falla de organización e os servizos carecen dun organigrama claro de responsabilidades e funcións, algo que se pode observar dende o cadro inicial do Servicio de Augas, onde a falla de organización do persoal fai que o servicio funcione incumprindo o Estatuto dos Traballadores e con multitude de contratos con empresa privada sen que a cidadanía detecte mellorías na auga que consume, no saneamento das nosas augas, na xestión dos seus servicios, unha problemática na xestión de persoal que tamén observamos na limpieza viaria, onde non observamos un sistema equitativo e eficaz. A empresa asume agora o sistema de recollida de residuos orgánicos para grandes produtores, pero o resto do servicio de recollida de lixo sigue dependendo do propio Concello, excepto cando hai falla de persoal e a dificultade para ter mecanismos legales de xestión fai que Sumarte asoma o reforzo dun plantel formado por persoal municipal, algo que se fai deixando sen este persoal outro servicio como a de limpieza viaria. Baixo calquera criterio económico e organizativo deberá de ser mellor xestionalo na súa totalidade pola propia empresa, pero os caprichos e guerras persoais do grupo de goberno co seu cadro de persoal fai que se antepoñan estas liortas a calidade do servicio. Os traballadores seguen sen representación e non se escoitan as súas reivindicacións laborais que son sancionadas pola Inspección de Traballo. Se intenta poñer en marcha un plan de igualdade sen falar con representantes e no canto de dar solución a problemas de organización e relacións laborais tan serios se aposta pola posta en marcha de talleres e campamentos e non se contesta as peticións reiteradas dos membros do Consello de Administración como a petición dun personograma da empresa ou como se fan as contratacións do persoal que deberán de ser transparentes e con igualdade de oportunidades. Xa acabei o meu turno, o que vimos a pedir evidentemente un cambio de organización da empresa e seguirei posteriormente no meu turno de debate. Para nós, esta é unha moción moi acertada. Para min, Sumarte é a empresa pública que di e fai o que quere o equipo de goberno do Partido Popular. O seu xerente, que dicir que non teño nada na súa contra, pero sí teño que dicir que non me inspira confianza porque eu cando me dirixín a él para aclarar ou preguntar algo, ou ben non sabe ou ben ten que consultar co alcalde para saber o que me pode dicir ou non. Formamos parte dun Consello de Administración onde non temos información de ningún tipo. Enterámonos das cousas cando se traen aquí xa para aprobar, e moitas desas cousas sin dispoñer do tempo suficiente para leelas e analizalas. E se as votas, creendo na boa fe dunha empresa pública, estarías firmando un pacto co diablo como pasou co Plan de Igualdade, que era para darlle de comer á parte. Eu, para confiar nunha empresa, teño que ver claridade, transparencia e disponibilidade para que os membros da oposición puidéramos colaborar. Se se tuveran en conta as críticas mencionadas e se xestionara doutro xeito, Sumarte conta co todo o noso apoio, porque a empresa pública ten moitas ventaxas en comparación con externalizar servicios, ou así o vemos nós. É verdade que, aínda que se están asentando en moitos puntos, espero que Sumarte non perda o norte, sobre todo nas condicións e relacións cos seus propios traballadores. Gracias.
Sí, bueno, lendo a exposición de motivos, concordamos na maioría das argumentacións dos compañeros e compañeiras, non? Apostamos sempre pola xestión pública e, aínda que este tipo de empresa quizáis é o sistema menos puro de xestión pública, polo menos evitamos a xestión privada que de caixón, por propia definición, busca, e legítimamente, obviamente, non? Un beneficio empresarial que a xestión pública pode empregar en mellorar o servicio aos seus usuarios e incluso en mellorar as condicións laborais dos propios traballadores. É de pura lógica, non? Porén, atopámonos cunha xestión desta empresa Sumarte que non é nada transparente, non? Ao Consello de Administración, do que formo parte, e é quen ten que tomar realmente as decisións, pois ali nos chegan as decisións xa tomadas e o colmo de despropósito o acabamos de vir agora con os orzamentos proporcionados unas horas antes da súa aprobación e cuns documentos, Plan de Igualdade, Constitución do Comité de Cumprimento, do que nin siquiera tiñamos a redacción dos documentos a hora de ter a reunión. Dimos un tempo de gracia, estamos falando de 3 anos e medio da súa Constitución, no que fomos aprobando as distintas encomendas que xa foron referidas na noción. Estas encomendas que foron adjudicadas, nos votamos a favor. Bueno, por esa pasaron, como decíamos, esos 3 anos e medio e a xestión xa debe ser a correcta. E a transparencia tamén. Hai que cumplir tamén así mesmo co Estatuto dos Traballadores e tamén darlle representación sindical a estes, non? Bueno, hai unha cousa que dice a moción na que estamos moi de acordo, que é con encargarse coa xestión tributaria, non? O señor alcalde protesta moitas veces dese 5% que cobra a Diputación por esa xestión, que lle parece moito, a nós tamén nos parece moito. Entón, por que nos encarga Sumarte, que seguro que sale máis barato, porque se a nós, ao alcalde, a nós nos parece moito ese 5%, nos parece que ese servicio ten que costar moito menos, en Sumarte tamén costaría menos se formaríamos cartos que serían empregados en unha mellor xestión, en unha mellor calidade de vida para os usuarios do servicio e os propios traballadores, non? Decía que concordamos cos acordos expostos, polo que imos votar a favor, reiterando, eso sí, a nosa aposta firme por os servicios públicos, nunca privatizar, sempre xestión pública, incluído eso que está funcionando tan mal, e non só aquí, sino en todo o país, que é o SAF. Algo haberá que facer con el, alguna solución haberá que topar, non só aquí, sino a nivel global, para que este servicio tan fundamental que temos que prestar, que teñen que prestar os concellos aínda, que quen ten que poñer os cartos son outras administracións, porque os concellos son os máis próximos aos cidadáns, os usuarios dese servicio e quenes mellor coñecen as súas necesidades, non? Entonces, pulemos polo servicio público e a ver se a Sumarte, despois destes anos e medio que pasaron, empece a funcionar de xeito máis transparente. Gracias. Menos mal que la empresa pública la ha creado el Partido Popular. Menos mal. A veces, oye, pues después de escuchar esta serie de sugerencias, pues no sé yo, ese esfuerzo. Ayuntamientos gobernados por el Bloque Nacionalista Galego o por el Partido Socialista no hacen públicos ningún servicio. Ninguno. Nosotros hacemos el esfuerzo de tener una empresa pública, 100%, de estar representados todos los miembros de la corporación, que no es en todos los ayuntamientos así, y bueno, oye, pues tenemos que ver esta situación de crítica. Mira, sobre la gestión de los tributos, no lo digo yo, nosotros que no decimos la verdad, que mentimos, que, bueno, no, lo dice los técnicos, el interventor, la tesorera del Ayuntamiento de Arteixo.
La lei non avala esta opción. A xestión, liquidación, recaudación e inspección dos tributos locais só a pode facer o propio Concello, cos seus órganos, ou ben delegala noutras administracións territoriais, como a Diputación, que no caso que é, ou, en outros casos previstas, a Axencia Tributaria, pero non nunha sociedade mercantil municipal. Calquer modelo que quisese converter unha empresa pública como Sumarte na Axencia Tributaria de Arteixo toparíase con problemas serios de encadre legal e de seguridade xurídica, tanto na tramitación dos expedientes como na defensa dos actos tributarios nos tribunais. É que non se pode facer. No, bueno, vale, ¿para qué voy a discutir? Es el último día del año, ¿para qué me voy a esforzar? No. La moción que presenta en este caso el Partido Socialista para una mejor organización de la empresa pública Sumarte, es una moción ciertamente contradictoria. También nos surge la duda de cómo posicionarnos. La exposición de motivos tiene dos partes. La primera, que se critica duramente la gestión de la empresa pública Sumarte, y la segunda, en que se critica la gestión de otros servicios municipales, para concluir solicitando que a mayores se amplíen los servicios de Sumarte. De esta exposición de motivos se derivan los acuerdos que solicita que se apoyen para el Grupo de Gobierno centre sus esfuerzos en cuestiones por completamente diferentes de su naturaleza y alcance. Creo que deberíamos centrarnos también en la cuestión formal de la moción. Tengo que insistir que es cuanto menos sorprendente que se presente una opción solicitando al Grupo de Gobierno que centre sus esfuerzos en 4 objetivos que son tan dispares. Los 2 primeros serían propia de la autoorganización de la empresa, Sumarte. Señalar que entre los servicios que se mencionan faltan 2, que bien es el espacio municipal y ecológico y la recogida selectiva de biorresiduos a grandes productores. Y aclarar que la cooperativa energética no es un servicio asignado a Sumarte, sino que es socio colaborador de la cooperativa, es el Ayuntamiento de Arteixo, aunque Sumarte da apoyo en esa condición. Bueno, y no quería tampoco señalar que de hablar de garantizar unas condiciones laborales dignas es una reducción que no se ajusta a la realidad. En todo caso, es claro que estas cuestiones son de la organización y la gestión de la empresa pública. En cuanto al segundo de los objetos, tengo que decir que no se entiende bien a qué se refiere. También como el anterior, son cuestiones propias, internas de la organización de Sumarte, y por lo que entendemos que no es necesario apelar a lo que es la intervención del Grupo de Gobierno en un órgano como es el Pleno Municipal. Tengo que recordar que las 2 primeras tareas tienen su sede natural en el Consejo de Administración de Sumarte y que es el Consejo de Administración que están presentes proporcionalmente todas las fuerzas políticas representadas en el Ayuntamiento. Aprovecho también para recordar que la idea original de que en Sumarte estuvieran representados proporcionalmente los grupos políticos no era convertir lo que es la empresa pública en un campo de batalla, sino para tratar entre todos de articular soluciones desde lo público de eficientes y de calidad sostenible. Por otro lado, los 2 segundos objetos a los que se refiere la moción, avanzar en otros servicios y estudiar la posibilidad de gestionar los tributos, sería más propiamente de lo que es, trasciende lo que es incluso el propio debate. Bueno, Martín. Me gustaría debatir co Grupo Popular, non sei quen escribiu eso, pero me gustaría debatir co alcalde sobre a súa opinión sobre Sumarte e o seu funcionamento, non con un escrito que non sei quen fixo. Eso me gustaría, porque estamos, como decía vostede, non estamos no Consello de Administración, estamos en sesión plenaria, a empresa depende do Concello directamente, os membros da súa xunta somos todos os concelleiros e, por tanto, claro que se pode debatir sobre esta empresa pública, que creo, ademais, que é un debate sano, porque xa que non hai, nin se conta con outras vías por falar desta empresa pública, e vostede di que se nos dá representación para non sei que historias, se nos dá representación para darnos única e exclusivamente responsabilidade, sen logo ter participación nin información. Vostede fíxese hasta onde chega. Levo esperando un personigrama da empresa, eu, como conselleiro, máis de 6 meses. Un personigrama, unha empresa que ten, cantos ten? 40 traballadores? Ou 50? Non sei cantos ten. Un personigrama debe ser moi complicado para Sumarte dar un personigrama con nomes, apellidos, funcións e todo eso a un membro do Consello de Administración que evidentemente quere saber que empregados traballan ali. E nós o que decimos é
e por iso creo que o que leva a contradición é vostede, que nós cando decimos de consolidar servicios, igual non falamos de algún, porque o que necesitamos é consolidar servicios que nós queremos básicos. Entón, nós cando decimos que hai que consolidar o servicio de augas, que hai que consolidar o servicio de limpeza viaria, ou incluso de bicicletas, a participación na cooperativa enerxética, porque creemos que aí Sumarte ten un bo traballo que facer, porque creemos que debe de estar organizada, non como está actualmente, cun sistema de augas nos cales pois, os empregados propios non se sabe moi ben nin a que están nin a que non están. E ao final se externaliza absolutamente todo cuns traballadores que non teñen ni siquiera nin un plantexamento, nin unha estructura para poder realizar un traballo nuns horarios que non incumplan o estatuto dos traballadores. Ou pasa o mesmo que a limpeza viaria, tamén unha boa organización. Creemos, ademais, que non ten moito sentido que, ao final, os empregados do servicio de limpeza viaria acaben sendo como unha bolsa de emprego do Concello para o lixo, que, por certo, en vez de coller por un tema de economía de escala, de funcionamento, e coller e dicir, bueno, pois o servicio de lixo apostamos porque vaya para a empresa pública, que non estábamos de acordo, e estaremos de acordo se así o fan, e ter un sistema un pouco máis áxil e eficaz para gestionar dentro da empresa pública, vostedes sacan unha parte e o van a gestionar dende dous ámbitos diferentes. E isto é máis unha forma de funcionar máis con máis efectividade, con máis... eu creo que non. Por iso digo que o Concello, que vostede dice que aposta polos servicios públicos, é falso. Fixo nun momento dado un esforzo por apostar polos servicios públicos, agora non, agora está externalizando todo, vostede fala de externalizar o lixo, externaliza parte do servicio medioambiental, está externalizando, evidentemente, pouquinho a pouco moitos servicios, non está facendo público absolutamente ningún nos últimos anos, e nós creemos que sí que a empresa pública podría dar servicios que creemos que son esenciais, que teñen unha mala solución por parte da xestión privada, porque a xestión privada moitas veces o que prima é o lucro empresarial, que evidentemente algo que as empresas non se meten a estas cuestións, senón é por eso, e creemos que hai servicios esenciais que poderían xestionarse na empresa pública. Por exemplo, o lixo. Por exemplo, o servicio de axuda a domicilio, para que non prime eso e teñamos por unha vez unha xestión eficaz dentro das problemáticas que pode existir co servicio de axuda a domicilio, incluso as piscinas municipais, porque vostedes ainda non dixeron como van a xestionar o tema das augas termais, seguramente vai ser por Sumarte, seguramente. Pero as piscinas municipais tamén se podían xestionar dentro da empresa pública Sumarte e unificar todo eso. Nos damos ideas, vostede dice que non damos ideas, non ven un ámbito de confrontación, sino de dar ideas e decir, se contar con nós, incluso o tema da xestión tributaria. Xa sei que non se pode xestionar única exclusivamente da xestión tributaria, que a inspección outras cuestións teñen que facela por outras vías, pero si se pode recaudar. Hai partes que se poden deixar en mans da empresa pública. Nos decimos, é unha posibilidade, por que non a vamos a estudiar? Se vostede se queixa sempre desa elevada cuantía que cobra a Diputación, e hai concellos como Coruña ou Oleiros que teñen a súa propia oficina de recaudación, bueno, pois indaguemos, porque xa sei que todo non se pode derivar na empresa pública porque hai cuestións que teñen que levar a outras entidades, pero si hai posibilidades, e así pasa noutros concellos, que sí que a empresa pode ter algúns instrumentos de tributación de algúns temas. Por eso, nós o que vimos a decir aquí é que Sumarte é unha oportunidade boa para todos, e nós creemos que é así. O que queremos é que, últimamente, ten unha deriva que eu creo que deberían de vostedes sentarse, se queren colaborar tamén con nós, para darlle, eu creo que sobre todo esa fórmula eficaz de xestión de servicios que son complicados por vía privada ou por vía municipal directamente. Bueno, eu entendo perfectamente a moción. Por un lado, falase da mala xestión de Sumarte, non se critica, é a realidade, e por outro, pídese melloras para que no caso que se dean ditas melloras se lle deleguen outros servicios que agora mesmo non funcionan no noso Concello e quizás, se as xestionase Sumarte, poderían mellorar. Así que contades con noso apoio para esta moción e o seu contido, nada máis. Sí, bueno, creo que votamos a favor da creación desa empresa pública que propuso o Partido Popular, entonces non sei no inicio da súa intervención a conto de que viña o decía o alcalde. E ese eterno referirse a outros concellos, que pasa? Que ahora temos que referirnos aquí ao que pasou en Badalona? É culpa do PP de aquí o que pasou en Badalona? O que está pasando en Madrid con residencias e con todos os demás problemas? Centrémonos en Arteixo.
e miremos en Arteixo o que está pasando no propio Arteixo. Con respecto da tributación, se efectivamente existen problemas legais, bueno, estamos falando de Sumarte, pero bueno, xa que de refilón falamos de tributación, pois que o faga o Concello. O sea, ese 5% é moito, é dilapidar os cartos, é darlles a Diputación cando podían revertir en melloras de servicios. Entonces, que o propio Concello o faga, creo que non sería tan complicado. Bueno, e logo votamos a favor do que votamos a favor. Cando hubo encomendas, votamos encomenda por encomenda. Cando haxe outras encomendas, votaremos a favor. A mellor en algunha nos consideramos que non debe encomendarse esa, ou non. Ou votamos que sí a todas, pero cada cosa a votamos no seu momento e no momento que corresponde, non? E o que sí, hai que insistir, é que o Concello de Administración de Sumarte se dote dos instrumentos e da información que ten que ter como propio Concello de Administración, que é onde se toman as decisións de unha empresa, e que non veña ali todo pechado, xa sin posibilidade de movernos. Eu creo que sempre tratamos, cando estamos ali como conselleiros, de distinta forma que cando estamos nos plenos, que é unha labor máis política, ali é máis de xestión, pero bueno, denos para esa xestión os instrumentos que precisa un conselleiro para poder traballar pola propia empresa, porque que esa empresa vaya ben nos beneficia a todos e beneficia aos veciños e veciñas. Entonces, por lo menos preocuparemos esto, ¿no? Gracias. Yo lo vuelvo a decir, lo que no se puede hacer, y que me parece extremadamente contradictorio, es decir que hay una mala gestión en Sumarte y exigir a su vez que le metamos más servicios. Nosotros no lo vamos a hacer. Y lo vuelvo a decir, y con el tema del SAT es un claro ejemplo, porque es nunca nadie que esté gobernando Arteixo va a hacer el servicio de asistencia a domicilio público, porque es imposible. Lo vuelvo a reiterar, podrán decirlo, podrán proponerlo, podrán, vamos a decir así, comentar, pero es imposible gestionar un servicio donde principalmente su principal contenido es el tema del personal, de gestión del personal, que es muy difícil después ver cómo se reponen lo que son las bajas. Si hay un 50% de bajas, de verdad, en una empresa municipal es imposible reponerlas con los plazos de tiempo adecuados. Es imposible reponerlas. Y luego ya, si queremos ya aún encima meter más gestión de las piscinas municipales, pues no sé, yo creo que al final tendremos que meter todo. La gestión tributaria también. Claro, hay mala gestión y aún encima más servicios. A no ser que sea una propuesta de ustedes para todavía colapsar más toda la situación, cuando lo que es una empresa pública, una apuesta por el servicio público, aquí no se externaliza nada, es, en este caso, a no ser que la quieran llevar al colapso, y esta empresa tiene 3 años. Y el grado de maduración de lo que son las empresas públicas, pues son complejas y difíciles. No es, en este caso, pues oye, venga a meter servicios, venga a meter servicios, venga a meter servicios. No, o sea, hay que gestionarlos. Y no es fácil gestionarlos, sobre todo los servicios que lleven, en este caso, mucho personal. Martín. De verdad que me dá a sensación, porque cando lle dixeron o da oficina tributaria tuvo que ir a la moción, que non a leu, e non entendeu o que pon a moción, sobre todo nos seus acordos. Nós, evidentemente, falamos inicialmente de consolidar servicios, de consolidar o servicio de augas, o servicio de limpieza viaria, o servicio de bicicletas, me refiro. Consolidar significa buscar unha mellor estructura, organización para que esos servicios funcionen correctamente. Ese é o punto inicial, o que nós creemos que é esencial, porque vostede dice, non nos vamos a dedicar, se están dedicando recursos de Sumarte a talleres e cousas destas, cando probablemente o primeiro que hai que facer, é establecer ben a estructura da empresa, a súa dimensión, as obrigas que teñen cos traballadores, a darlle, eu creo que un funcionamento máis axeitado. É iso que nós propoñemos en primeiro lugar. E logo, evidentemente, pedimos que se haxa
sistemas de participación e de información para ter acceso a cuestións, como xa decía anteriormente, 6 meses para esperar un porcenigrama e como se utilizan as bolsas de emprego, que, por certo, a saber como se están facendo as contratacións e a quen se está contratando dentro de Sumarte. E despois destas cuestións que creemos esenciais, dicimos, oye, se pode avanzar buscando fórmulas de cuestións que podríamos gestionar dende a empresa pública, porque vostede dice, é imposible gestionar o SAF dende forma pública porque non se pode contratar dende a empresa pública, sí. Dende a empresa pública se pode ter unha bolsa de emprego e se pode contratar con moita diligencia, sobre todo se as traballadoras teñen mellores fórmulas de traballo que noutras empresas da competencia. Vostede sabe que, tal, e volvo a repetir, nós nos comprometemos a facer a parte de Sumarte se gobernamos algún día, se é o caso. Por lo tanto, nos decimos, hai servicios que se podería estudiar, joder, non é tan difícil. Entre eles, o SAF que queremos que é esencial, e logo sistemas como o lixo que queremos que debía estar na empresa pública, e incluso as piscinas municipais, non decimos que hai que facelo mañá. Decimos que é algo a estudiar. E logo o tema do tema tributario, que vou repetir, é certo que ten certas limitacións, pero sí que se poden, evidentemente non se poden facer labores de inspección este tipo de cuestións, pero sí que se poden delegar algunhas funcións, como, por exemplo, o tema da xestión dos tributos municipais. Nada máis. Yo lo vuelvo a decir, es nunca nadie va a gestionar el servicio de asistencia a domicilio en la empresa pública de Sumarte. Nunca nadie lo va a hacer, porque es imposible. Porque es imposible, porque en el momento que haya una baja es imposible que la empresa pública pueda reponer esa baja a no ser en un periodo de tiempo de una semana. Y están dejar de dar servicio, en este caso a un usuario, una semana. Es imposible. Le vuelvo a decir, oye, pues que sí, que el mundo o la propuesta que pueden hacer, después la realidad se transformará y verán lo que es la dificultad en ese sentido de lo que es la gestión de una empresa pública. Sí que podemos articular fórmulas internas para un mayor impulso y seguimiento de la estrategia y gestión de la empresa pública, pero esto, más que en una materia para un acuerdo plenario, es caso de trasladarse en las reuniones, que sí que hay que hacerse de manera más frecuente y con una periodicidad determinada, ¿no? Incluso en las comisiones del Consejo específicas para temas que puedan también considerarse. Algunos específicos, como se pueden proponer, el tema de la estrategia, de personal. Sin duda, creo que se puede y debe mejorar el papel del Consejo de Administración en la alta gestión de la empresa, ¿no? También aprovecho para recordar, como se hace en la exposición de motivos, que la empresa de Sumarte es de una construcción reciente, que en estos pocos años ha tenido que crecer y cambiar para adaptarse a los variados servicios públicos que actualmente prestan. El sistema de aguas urbanas, limpieza viaria, alquiler de bicicletas, espacio municipal ecológico. Por eso creo que es el momento de pensar de nuevo para que entre todos no forzar esto como un campo de batalla. Yo creo que es el principal problema que en este caso podríamos derivar al tema de Sumarte, ¿no? Y ver cómo tenemos que mejorar estos servicios para los ciudadanos y ciudadanas de Arteixo. Hay que tener paciencia y consolidar la empresa, pero esto tiene que ser con la colaboración de todos. Creo que en este caso, más que aprobar la moción, que tiene un encaje muy complicado, tal y como está presentada, podría pensarse en convocar a principios de año un consejo de administración con un punto principal para el enfoque, sobre todo estratégico, organizativo y de procedimientos a seguir en la gestión integral de Sumarte. Y tenemos que ser todos conscientes de que la consolidación y los posibles avances en la empresa de servicios urbanos múltiples de Sumarte, esto es un proyecto colectivo para décadas y donde el éxito objetivo es ofrecer servicios públicos de calidad a toda la ciudadanía de Arteixo. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Non hai asuntos de urxencia. Dase conta dos decretos 3.411 ata o 3.731 do 2025 e as atas da Xunta de Goberno Local correspondentes ás sesións celebradas os días 13 e 26 de novembro de 2025. E a continuación, rogos e preguntas. Leo todo de carretilla, non?
Primeira pregunta. Obra da reforma da área recreativa aos herbales do río de Chamín. Recibimos varias queixas de veciños e veciñas propietarios de parcelas lindeiras coa parcela onde se está a desenvolver o proxecto de reforma da área recreativa aos herbales do río de Chamín, xa que non se están a respetar os marcos divisorios e se están a invadir as súas propiedades. Os propietarios afectados puxéronse en numerosas ocasións en contacto con membros do equipo de goberno, pero de momento non obtiveron ninguna solución ao respecto. Mesmo os operarios da empresa adxudicataria comparten cos veciños afectados que o peche que se está a instalar no perímetro da área recreativa en cuestión excede os límites establecidos inicialmente e que se están a invadir as propiedades privadas dos veciños. Podemos citar como exemplo o caso da parcela con referencia catastral aquí citada, a cal previsiblemente se lle está a usurpar terreo non respetando os marcos divisorios e mesmo chegando a retirar os mesmos. Preguntamos por que motivo se está a proceder deste xeito e por que se están a invadir as propiedades dos lindeiros coa parcela onde se desenvolve a área recreativa de Chamín. Pregunta 2. Implantación de 3 grandes eólicos no porto exterior Punta da Langosteira. Tivemos constancia estes días polos medios de comunicación que finalmente a Xunta de Galicia dou luz verde á implantación de 3 grandes eólicos que se tiñan previsto instalar no porto exterior Punta Langosteira. Os veciños e veciñas que viven nas inmediacións do porto exterior están moi preocupados polo impacto medioambiental que van provocar estes proxectos que a Xunta de Galicia e o Concello de Arteixo pretenden implantar nesta zona. Preguntamos, pode o Grupo de Goberno informarnos se finalmente estes eólicos se van a implantar no porto exterior de Punta Langosteira? Reuniuse o equipo de goberno cos veciños desta zona para facelos coñecedores da implantación deste proxecto eólico? Rogo número 1. Humidades no Centro Sociocultural de Meicende. Hai unhas semanas observamos unhas humidades no Centro Sociocultural de Meicende na sala do auditorio. Estas goteiras proviñan da zona do teito e estaban sendo recollidas con uns cubos, ocasionando a caída de anacos de pintura ao chan. Tamén había un risco de caída para os nenos e nenas que utilizan o auditorio. Rogamos que se proceda a arranxar estas humidades o antes posible para poder facer un uso normal do auditorio e evitar calquer tipo de risco para as persoas que utilizan este espacio. E rogo número 2. Espera un segundo. Un segundo. Melloras no campo de fútbol de San Roque de Larín. Tendo en conta as demandas que nos fixeron chegar membros da directiva do Club Deportivo Larín, xogadores e tamén pais e nai dos nenos e nenos do equipo prebenxamíns, e logo de realizar unha visita ás instalacións deportivas do Club Deportivo Larín e atendendo as necesarias e clamorosas melloras que precisan as citadas instalacións deportivas, rogamos que se estude a situación existente no campo de fútbol San Roque de Larín e que se leven a cabo as melloras necesarias e urxentes. Mellora e acondicionamento de vestuario, sustitución de banquillos local e visitante, arranxo do acceso á zona de gradas e de cantina, instalación de asentos nas gradas e instalación da rede de protección nas zonas perimetrais do campo na que non se dispón da mesma, e que se convoque a maior brevidade posible unha reunión ca Xunta Directiva do Club Deportivo de Larín cos responsables municipais pertinentes en aras de estudar con máis detalle a situación exposta e as actuacións e melloras a levar a cabo. Gracias. Pouco nada sabemos do novo punto limpio que se ia instalar con novas e máis grandes instalacións ao finais da década pasada, cando entraba dentro do programa que o goberno local prometeu a ciudadanía de Arteixo cando decidiu o Partido Popular separarse do consorcio. A día de hoxe foron moitas as promesas e poucas as realidades sobre este punto tan necesario para reciclar e mirar o futuro poñendo no seu grande área para mellorar o mundo no tema dos residuos. Non punto limpio, nin programas de reciclaxe, para dar, por exemplo, do debido aos obxetos que ali se depositan. Tampouco se lle dá información á ciudadanía de Arteixo de como reciclar os novos contenedores dos que se implementou a tarxeta para o depósito de lixo e moitas persoas misturan e botan o lixo nos contenedores que están abertos. Por todo isto preguntamos cando poderemos ter en Arteixo un punto limpio máis grande e de maior oferta na reciclaxe. E cando se van facer programas de reciclaxe para que as veciñas e veciños de Arteixo, nenos e nenas nos colexios, podan facerse a reciclar nos 5 contenedores. A segunda pregunta é sobre as verteduras no areiro de Suegos, a fonte de problemas constante que nos últimos anos veñen producindo as verteduras mesmo de fecais á altura do areiro de Suegos, debido aos defectos na infraestructura de conducción dos mesmos até o dar de bens,
están provocando numerosos gastos de reparación de viarios que volven a ser deteriorados. Somos conocedores das obras que se están a facer para solucionar este problema, mas a preocupación sobre o novo deterioro da CM001 recén rematada é evidente, das as alarmantes verteduras que novamente se están a producir estes días. Por iso preguntamos que se vai facer para evitar o deterioro da CM001, dado que as obras de canalización non está previsto que rematen pronto polas condicións rochosas do terreo e só estamos comenzando a tempada invernal coa grande achega de pluviais. E o terceiro que vou ler eu é sobre o aparcadoiro para camións que existe, que vai a poñerse en Morás. O BNG trouxe o mes pasado unha pregunta con esta problemática recurrente, pois o BNG de Arteixo leva advertindo da mellora que podería supor este aparcamiento tanto para a veciñanza de Arteixo e Sabón como para os propios condutores dos camións. Observamos que os camións siguen a aparcar nas beirarúas tanto de Sabón como de Morais, sen ocupar realmente o aparcamento. Esta mañá acabo de pasar por ali, non había ningún camión, non sei por que non entran ali a aparcar, será por as borreiras que non teñen posibilidade de entrar, porque había un montonazo de camións aparcados nos laterais do mesmo Morás, non? Entonces, rogamos que se nos informe de como está a funcionar dito aparcamento, se os condutores non están atendendo as chamadas da policía ou se, polo contrario, non se está advertindo de que existe un espacio para o aparcamento dos vehículos. Ben, paso a reseñar 3 rogos. O primeiro é sobre o Centro Social de Monteagudo. Hai pouco máis dun ano que se abriu o Centro Social de Monteagudo, un centro social que custou algo máis de $500,000 e soubemos por veciños da parroquia que xa está negado e que ten deficiencias que poderían afectar a dinámica das actividades, máis tamén o mobiliario do centro. E por todo isto rogamos que se nos informe se as deficiencias e inundacións foron de alcance e están valoradas e tamén se lle vai reclamar á promotora os danos ocasionados. Outro versa sobre a Feira do Galo. Di así, ante a tradicional celebración da Feira do Galo deste Nadal 2025 e a alerta sanitaria que afecta a toda Europa onde as aves de curral deben estar confinadas e non se pode matar nin transportar desde hai case 2 meses. Sabemos que tanto en Galicia como en España é un territorio vulnerável por ser o paso estratégico de aves migratorias de África ao norte de Europa e incluso se prohibiu a cría de aves, de certas aves de curral. Queremos creer que a Xunta dé o seu beneplácito para a celebración desta feira e por todo isto rogamos e nos diga se temos os informes veterinarios por parte da Xunta de Galicia para levar adiante esta feira ou se houbo algunha incidencia destacable durante a súa celebración. Por último, temos un rogo sobre a seguridade nas festas. A ver se abre a pantalla. Cousas do directo. Ben, non. Sabemos que ao longo das festas de Nadal que estamos a vivir sucédense moitos desplazamentos, transportes, eventos, etc., tanto con persoas adultas como con persoas maiores ou nenos e nenas de todas as idades. Son moitas, por tanto, as vicisitudes e incidentes que se poden chegar a dar nestas festas e, por tanto, rogamos que se nos diga cales son os dispositivos de seguridade que se puxeron en marcha polo goberno local para cubrir a seguridade do noso concello tanto na festa de Noiteboa como as festas que se van a facer agora en fin de ano. Nada máis. Sí, vou a pasar primeiro cos rogos. En primeiro lugar, presentamos sobre un tema que eu creo que ahora mesmo dá moita preocupación, que é o tema dos solares, que se deben utilizar como aparcamentos ou eso deixo o Concello cando fixo nese ano 2021 ese proxecto de esponjamiento de espacios públicos se prometeu que se iban a establecer unha serie de solares privados para utilizarlos como apartamentos públicos. Sabemos de algúns sitios onde se está funcionando, pero en Arteixo centro hai un problema gordo
co tema do aparcamento vemos que nos están adaptando certos solares e incluso que, ainda peor, se está aparcando igual e está convertindo as rúas do centro do pueblo nun verdadeiro lameiral e, polo tanto, rogamos que se teñan en bo estado, que se exixa que se teñan en bo estado e tamén que se leva a cabo ese programa que prometeu o Partido Popular. Logo tamén un rogo sobre a falta de presión, de auga en Monte Pequeno. Hai un sector de casas do barrio de Monte Pequeno que están sin presión de auga e, polo tanto, isto lles impide en moitos casos que non funcionen os seus sistemas de calefacción desa auga. Polo tanto, eu creo que máis aló de estar anunciando digitalización do sistema de augas de Somarte, primeiro demoslle presión de auga aos cidadáns deste concello. Outra cuestión que presentamos ao rogo é o mal estado no que se atopa a muralla da Igrexa do Seiro. Neste caso, evidentemente, o que se lle pide ao goberno local é que actúe para garantir que a seguridade da veciñanza do Seiro que circula por lado do camiño da Igrexa ao centro cívico, porque a muralla se está indo abaixo pouquinho a pouco e moita xente ten preocupación porque isto poida acabar causando un problema aos viandantes e tamén aos vehículos. Despois presentamos tres preguntas, unha con relación que xa se tocou aquí co tema dos eólicos. O que nos preocupa a nós é que é a diferencia de criterio por parte do grupo municipal, porque vimos o que presentaba o Concello e así como noutros casos tuvo unhas alegacións claras para defender a veciñanza, eu creo que neste caso simplemente fixo algunhas observacións e non defendeu o que están pedindo moitos veciños de Suevos, que era que hai unhas vivendas que están situadas a distancia menos da distancia mínima exixida e que, por lo tanto, tendo claro que está un proceso de legalización, o Concello debería de haber defendido máis a poboación de Suevos, e o que preguntamos é cal é a diferencia entre os veciños que viven nesas casas cos que se vivían noutras parroquias que sí que foron defendidos por parte do Concello de Arteixo. Despois preguntamos algo que xa se debatiu aquí sobre cal é o custe, cal foi o custe desa campaña electoral que fai o Partido Popular dando pinchos e bebidas aos veciños de Arteixo con cartos de toda a veciñanza. Queremos saber cal é o custe deses ágapes e logo tamén preguntar cal é o motivo de externalizar o punto de información turística do Concello. Nós trouxemos en varias ocasións a necesidade de que o Concello puxese persoal todo o ano na oficina de turismo municipal. Aquí se falou de que casi como que era unha imposibilidade, resulta que agora asistimos nos novos orzamentos municipais a unha subvención nominal de 10.000 euros a unha entidade privada para poñer o punto de información municipal no polígono de Sabón. Nos parece que o sitio axeitado sería o centro do Concello, como é o caso da Oficina de Información Municipal, que estaba para eso, e que fora unha entidade pública como o Concello o que levase a cabo esta información. Entón, queremos saber cal é o motivo de externalizar esta información turística de cara a unha entidade privada e darlle 10.000 euros de todos os cidadáns deste Concello, nada máis. E me sobran 2 minutos e medio. Inés, empiezas tú por lo que quieras. Sí, dale. Vale, ya estamos conectados. Ya estamos. Vale, pues empiezo por... Vale, vou a empezar polo liso, xa que non está Martín agora. Volve, non, Martín? Empezo entón por a pregunta do liso, que en este caso pois o Concello de Arteixo ten previsto implantar
bueno, en este caso, dentro do punto limpo, grandes capacidades coa finalidade de reforzar a xestión dos residuos non ordinarios e mellorar os servicios postos a disposición da cidadanía, non? O novo equipamento que temos, ou ben ese novo que se está a estudar, pois en ese caso significaría a opción de separación e recuperación de residuos, facilitando unha recollida selectiva máis eficiente e adaptada ás distintas tipoloxías de residuos xerados nos fogares. Neste sentido, xa se atopa definida unha configuración inicial do proxecto que contempla a incorporación dun maior número de áreas de contenerización diferenciadas, deseñadas especificamente para cada tipo de residuo, co obxectivo de incrementar as taxas de recuperación e garantir un tratamento máis axeitado dos materiais recollidos. Así mesmo, o proxecto inclúe a creación dunha zona de taller destinada á recuperación e reutilización de residuos, promovendo a prolongación da vida útil de determinados materiais mediante a súa reparación ou a posta a punto. E esta actuación complementase cun aula ambiental, que xa falamos dela aquí tamén en algún momento, concebida como un espacio para o desenvolvemento de actividades formativas, divulgativas e tamén de sensibilización orientadas a fomentar unha maior conciencia cidadá sobre a correcta xestión dos residuos e os principios da economía circular. Na actualidade, estáse a analizar a localización máis axeistada para este servicio, para que poida dar cobertura tamén a totalidade de todo o termo municipal, non? E aí ir definindo cal é o emprazamento máis axeitado ou o definitivo. E mentras non se leva a cabo esta nova implantación, o novo punto limpo cobre sinalar que seguimos mellorando e actualizando todo o seu espazo, todo o seu entorno, co fin de optimizar a recuperación e tamén a correcta separación dos residuos non ordinarios, non? E pola súa banda, o Concello, a través da ordenanza reguladora e fiscal, ven de implementar diversos programas de recollida selectiva en coherencia co principio do pago de xeración recollido na normativa estatal vixente. Neste marco, recentemente, púsose en funcionamento no núcleo de Arteixo, como xa coñecen vostedes, o programa de recollida selectiva de fracción orgánica, baseándose nun sistema de acceso regulado aos contenedores mediante as pechaduras electrónicas que permite controlar e optimizar o depósito dos residuos, así como avanzar cara a unha xestión máis eficiente e equitativa. Así mesmo está previsto, ademais, a extensión progresiva deste programa ao resto dos núcleos do Concello, sobre todo donde hai a maior poboación, co obxectivo de garantir unha implantación homoxénea no conxunto do territorio municipal e favorecer así a participación da totalidade da cidadanía. Este programa foi acompañado cunha campaña informativa de comunicación de porta a porta na que facilitou material divulgativo detallado co obxectivo de explicar de maneira pormenorizada o funcionamento do sistema. No marco desta campaña atenderonse aproximadamente unhas 5.000 vivendas. Así mesmo, a través da página web municipal e das redes sociais, difúndese información de maneira continuada sobre estes programas, incluindo tamén o procedemento de inscripción, o seu funcionamento e os incentivos fiscais asociados a unha correcta separación dos residuos. No ámbito rural, como xa falamos tamén en outras ocasións, para favorecer unha adecuada xestión da materia orgánica, implantouse o programa de compostaxe individual para os cales previamente se impartiron uns cursos específicos en distintos puntos do municipio. En a actualidade, todas as persoas que se incorporan ao programa reciben unha atención personalizada na que se lle proporcionan indicacións prácticas sobre o proceso da compostaxe, así como tamén o material divulgativo específico. E con todo, o Servicio Municipal de Residuos continuará desenvolvendo as campañas necesarias para consolidar e ampliar a implantación destes programas, estendendo as accións tanto de comunicación como divulgación á cidadanía en xeral, como as distintas actividades dos sectores do municipio. E logo, ca campaña electoral do PP, cos ágapes gratuitos, que me reservei un pouco ante este tema na anterior moción, cando falaban da participación e do respeto e demais, que, gustaríame que estivera aquí Martín, que agora mesmo está ausente, pero
cando falan deste tema que eu e a miña compañeira, neste caso Fina Zas, a Conselleira de Participación Cidadá, Actividades Sociais, imos aos centros sociais, todo isto hai que contextualizalo, non? Ao final, quero dicir que é necesario aclarar que esta actividade non é unha iniciativa improvisada nin oportunista, forma parte, pódese dicir así, do ADN dos nosos centros sociais desde a súa creación. Non ten xa un arraigo histórico, porque estas celebracións retomáronse xa no ano 2000, coincidindo ca inauguración dos primeiros centros sociais, que foi o centro de Frosel e foi tamén o centro de Barrio Novo, os que se incorporaron logo as actividades de baile de adultos, esas sesións de baile que se celebran o segundo e o terceiro sábado do mes, respectivamente, ao longo dos meses de outubro ata marzo. En eses descansos deses bailes, pois no mes de decembro, empezouse a obter un ágape navideño para felicitar a celebración e ca vecindade que asistía a eses bailes, non? E a evolución natural, en ese caso que comenzou neses dous centros, a día de hoxe, como xa dicíamos antes, estamos a chegar a 24 centros. E isto é demanda veciñal, é dicir, eles comparten estes espacios co baile e progresivamente demandan e se lle está a favorecer e a fomentar esa dinamización nos centros como calquer outra actividade. E, por suposto, que está aberto a calquer persoa que queira asistir. Por iso que cando antes falaban de transparencia, máis transparencia non pode haber, é que están publicitados nas redes sociais. Vostedes mesmos están facendo mención a unha cartelería, vostedes mesmos están facendo mención aos días e ás horas. É dicir, é que calquer persoa pode ir ali, porque é aberto a toda a poboación. E máis transparencia cando cabe, aínda así que subimos as imaxes deses centros. É dicir, se non quisésemos que fose transparente ou participativo, poderíamos omitir esas imaxes. Poderíamos ir facer mítines ali a centro pechado. E non é o caso, precisamente total transparencia, veciños e veciñas, de que hoxe estamos neste centro, vostede pode vir, participar, falar e demais. E é unha maneira de participar. Se non vamos, porque non vamos. E se vamos, porque saímos nas fotos. Pero póñanse de acordo, porque é inevitable. Os centros hai que ir a supervisalos, hai que ver que todo este en orden, hai que ver as demandas que se precisan, hai que estar aí, hai que estar cos veciños e hai que estar nos centros. Estamos a falar que xa temos máis de 24 centros sociais en todas as nosas parroquias do concello. O obxectivo, máis allá dese gasto, o gasto non debe verse como un pincho, senón como unha acción que realmente revirte no benestar social do noso municipio. Os obxectivos do programa da Consellería de Maiores, de Actividades Sociais e de Participación Cidadá, como así a miña propia Consellería de Igualdade, Servicios Sociais, Sanidade e Educación, son claros. É que fomentan a vida comunitaria dos nosos veciños, a bondade da soedade non deseada dos nosos maiores, o envellecemento activo. Realmente está esta sensibilidade nestas datas de poder acompañar os nosos maiores e a nosa xente nas parroquias, a integración e a convivencia, eses espacios abertos de toda a vencillade sin distinción de ideoloxías, de razas, de religións, potenciando un clima neutro e de respeto interxeracional cos maiores, cos nenos, cas familias, unha dinamización activa, que é do que se trata. Está vinculada aos bailes de adultos, como xa lles decía, pero é unha ferramenta clara e clave para o envellecemento activo, a saúde física, mental, os nosos maiores, os nosos nenos e as nosas familias. É un rigor administrativo. É importante desvincular esta actividade de calquer interpretación partidista. É un programa que está consolidado, que falamos que ven do ano 2000. Está integrada na programación anual técnicas das concellerías. E non é unha campaña, é unha actividade recurrente que se celebra cada mes de decembro desde fai máis de 2 décadas, independentemente do ciclo electoral. Xa se viña facendo cando algún de vostedes gobernou neste concello. Equidade territorial. Realizas un pequeno ágape en cada centro para asegurar que todos os veciños teñan o mesmo dereito de participación. Entorno rural, igual que nos entornos urbanos. Vale? Cuestionar estas mesas navideñas pois non é cuestionar un gasto, é cuestionar o modelo de convivencia e de apoio aos nosos maiores do noso concello,
construíndo e levado a cabo desde o ano 2000, como xa dicía anteriormente. Non se trata de eventos aislados, sino da consecución anual dun programa de dinamización sociocomunitario que chega a carón do municipio. Decías ti antes, Martín, é que cando se fai unha clausura, é que cando se fai unha actividade, pois efectivamente, é que non é algo puntual, é que é a dinámica que demandan os nosos veciños e que estamos aí, e que vostedes están invitados, e o fago públicamente aquí que calquer evento, cada un de vostedes está invitado. E que lle recordo que dos últimos que fixen eu persoalmente por poñer un evento o 25 de novembro. Non os vin no 25 de novembro no acto e estaban invitados, os invitei eu persoalmente e logo non asisten. Polo tanto, é contradictorio todo o que están a dicir vostedes. E en canto gasto, deixen tamén de dicir mentiras porque ao final son números e hai unha proposta. Os ágapes, para poder chegar, efectivamente se vai incrementando. Entendemos que dende o ano 2000 non habería o mesmo gasto que poida haber hoxe con 24 centros. De 2 centros a 24, o incremento, efectivamente, pois, de maneira natural é obvio, non? Este ano fíxose unha proposta, un contrato menor de 10.439,88 euros para poder dar cobertura a todas estas actividades que se fixeron nos centros e non de 25.000 ou non sei que barbaridade está poñendo vostede aí, que podería serlo, que se realmente o evento o require, podería ser un tema de 25. Si vamos a este nivel, pois o mellor para o ano que ven hai que sacar unha licitación pública con 25.000 euros para dar cobertura, vale? Pero isto non é para risas, nin que vexo cara de risas ou vexo... Non é así, de feito, en algún centro coincidimos con algunha das persoas das que están aquí hoxe, brindamos, falamos, se surxe algunha demanda se comenta e se recolle, quero dicir, miramos se hai necesidades dos centros de se hai humidades se trasladan, se hai necesidade de un equipamento se toma nota e se que... Eso é xestión. O que lle molesta é a vostedes que fagamos ese traballo, porque o dicían, é que lle molesta que falemos cos veciños, non nos molesta nada. Quen trae isto aquí son vostedes. Vostedes son libres de falar con cada veciño, de ir cada día. Todos os centros sociais están abertos das 4 da tarde ás 8 da noite para que vostedes poidan ir a falar cos veciños. Temos dinamización nos centros sociais. Temos un contrato de máis de 240.000 euros son dinamización. Outro de máis de 240.000 euros para actividades sociais. Temos os bailes, temos a participación cidadá. Eso creo que é o que lle molesta a vostedes e están un pouco perdidos. Porque se os veciños nos votaron, se trata de gobernar, e se trata de xestionar, e se trata de estar presentes, e se trata de acompañar, e se trata de resolver os problemas e as necesidades dos nosos veciños e veciñas. E aquí o único que me queda é invitalos a que nos acompañen vostedes tamén, e que non vayan de víctimas, que realmente se empoderen como oposición, se é o caso, e que fagan o traballo que teñen que facer. Gracias. Vuelvo a reiterar el agradecimiento al trabajo realizado por mi compañera Fina Zas y por Inés, la concelleira de Servicios Sociales, por acudir en este caso a 24 centros sociales a acompañar a todos los vecinos que hacen allí actividades y bueno, pues la cuestión es el gasto que supone son 10.000 euros para ir a 24 centros sociales. 10.000 euros, 24 centros sociales. Vale. Patricia, la pregunta, Herbales de Chamín y punto de información turística. Sí. Bo día a todos e a todas. A ver, vou empezar por a parcela de Herbales de Chamín. Nese caso, fixemos compra de parcelas, coa compra da última fixos unha escritura de agrupación, fais un levantamento topográfico cos veciños ali e envías a catastro. Catastro incoe un expediente dando audiencia a todos os propietarios, non houve ningún tipo de alegación. Fais envío, o rexistro da propiedade está coordinado co catastro sempre. Inscríbese de maneira individual e logo de maneira agrupada. Dase de alta no inventario de bens e a partir de aí hai un proxecto de obra. E a dirección de obra é a que se debe encargar de comprobar a súa execución. Recordar que esta finca está xeorreferenciada, a agrupación, o sea, a finca que é municipal.
Polo tanto, non debe de haber ningún problema. Os propietarios colindantes, neste intre, pediúselle que aporten escrituras os títulos de propiedad e se houbera que rectificar algo, faríase. Repito, este é un traballo técnico, non é un traballo político. Os políticos non decimos onde deben ir os bordes dunha finca, nin siquiera nos dedicamos a mover os marcos. Pois si, non, o diste aí. Sí, o dis. Si o dis. Sí. E máis, estou casi segura que nin siquiera foches á finca. Pero, repito, os concelleiros municipales non moven marcos. Non nos dedicamos a eso, Noelia. Non nos dedicamos a eso. Prométocho. Non nos movemos marcos, non movemos. Non movemos marcos. Repito, técnicos municipales, perdona, os traballadores das obras poden falar contigo con quen queiras. Repito, hai unha dirección de obra pagada neste caso polo Concello. A directora de obra é a que ten que levar esa obra e decir onde ten que ir. Hai un topográfico feito, se hai un topográfico feito, está xeorreferenciado, non ten por que haber ningún problema. Se en algún caso houbera algún que puideran movelo ou que sea, rectifícase, pero teñen que facer os técnicos. Nin os políticos que están no goberno, nin os políticos da oposición van a mover os marcos a ningunha finca. Non pasa nada. Pasa nada, deixámolo así. Claro, ahora, fin de ano é... Ahora, fíjate el modelo de gestión de Noelia. Oye, un trabajador de una empresa constructora, un trabajador, un albañil, un encofrador, no sé, un pulidor, dice que no le parece bien por donde se está cerrando. Y es palabra de Dios. No, o encargado da obra. O encargado. No. O albañil, o pulidor, Sí. O encargado de obra. Sí. O encargado da obra. O que este ali. O responsable da obra. O que este ali. O responsable dunha obra que é unha empresa constructora que está executando unha actuación. É o que ten que decidir se está ben ou non está ben. A realidade é a seguinte. Se o Concello de Arteixo compra unha superficie, por exemplo, de 10.000 metros cuadrados, a hora de facer o peche ten que ter 10.000 metros cuadrados. Porque o Concello pagou por eses 10.000 metros cuadrados. E se hai algún tipo de dúbida, neste sentido, con un propietario, que, por favor, aporte, con varios, que aporten as escrituras, e que as aporten. E como comprenderedes, nunha actuación, sobre todo, tan amplia como é o espacio... Bueno, Noelia, si hai algún tipo de dúbida, el Concello compró 10.000 metros y tienen que aparecer esos 10.000 metros. Y si hay algún tipo de discrepancia, que lo aporten en escrituras. Esto es sencillo. Y si se tiene que mover lo que es el cierre, se mueve. No tiene que haber ninguna dificultad por este problema. Por el tema del punto de información turística. Sí. A ver, respecto á de información turística, eu creo que vostede está confundindo as cousas ou pretende facelo ca cidadanía. Aquí non externalizamos turismo. O Concello de Arteixo fai un convenio co Museo MAI para incrementar os recursos turísticos dispoñibles e darlle máis visibilidade, sumando así un novo punto de información turística. A apertura en horario de 10:30 e 7:30 de mércores a domingo. O museo é un referente a nivel mundial e son moitos os operadores turísticos, tanto internacionales como nacionales, que pasan por aí, donde se pode dar a coñecer o noso Concello, ademais dos programas de colaboración que facemos as distintas concellerías co museo, con exposicións ao aire libre de coches antigos. Arteixo aposta por programas de inversión e difusión do seu patrimonio natural e histórico. Nestes intres hai que destacar a inversión que temos na recuperación da Casa de Baños da man da Xunta de Galicia. Temos unha oficina de turismo aberta de maio a decembro cun técnico, igual que a maioría dos concellos da área metropolitana.
é un técnico de museo contratado desde xullo de 2005, que neste intre está de baixa. Para Arteixo ten un museo ou centro de interpretación mal que lle pese o Partido Socialista, que está iniciando a súa andadura e está facendo actividades. Tamén se está elaborando un novo plan de dinamización turística de Arteixo para a obtención de novas subvencións. Arteixo ten bandeiras azuis, sí, ten bandeiras azuis. Ten areais con servicios, tamén ten areais con servicios. E o máis importante, compromiso ca veciñanza e cos turistas que poidan vir a visitarnos. Gracias. E boas festas a todos. Señor alcalde, só unha cuestión. Podían utilizar os tempos, non pode ser que os membros da oposición teñamos 6 minutos para expoñer 6 rogos e 6 preguntas e levemos máis de media hora para contestar a 5 cuestións. De verdade, un poquinho de premura igual que temos nós, igual que se nos dice que nós temos que facelo rápido porque non se poden facer eternos os plenos, levamos máis de media hora para contestar 4 cuestións, que algunhas son rogos, que non son preguntas. Bueno. Sigue. ¿Quién contesta? ¿El arenero de Suevos? Camaño. Hola, bons días a todos. Bueno, como teño varios rogos e preguntas, pois nada, sigo o orden aquí que teño establecido. Empezo por dous rogos do Grupo Municipal Socialista, un deles referido sobre o estado da muralla da Igrexa de Oseiro. Estamos completamente de acordo. Nos próximos días vamos a establecer conversas co Arzobispado e tamén co representante do Arzobispado aquí na parroquia de Suevos, bueno, para expoñerlle a circunstancia e valorar as intencións ao respecto, vale? A partir de aí, pois, actuaremos dunha forma ou outra. No relativo ao rogo sobre os solares do centro de Arteixo que ian a ser utilizados como aparcamentos públicos, somos conscientes da necesidade de crear espacios e aparcamentos no centro de Arteixo, pero non só no centro de Arteixo, senón tamén en Meicende, que tamén é moi necesario. En esa línea vimos traballando nestes últimos tempos. De feito, acabamos de reparar agora, de condicionar no Petón, un esparcimento que dá para máis ou menos 100 plazas de aparcamento. Tamén ampliamos na travesía de Meirás as obras de urbanización e tamén xeramos outras 15 plazas de aparcamento a maiores. E dentro do núcleo de Arteixo, xa concretando ca moción, pois evidentemente vimos agora, temos xa adxudicado para facer o aparcamento da travesía de Arteixo, que tamén liberará un pouquiño pois a zona da travesía en canto ás obras que se pretenden realizar ca súa humanización. E tamén temos previsto a curto plazo pois nun soar apegado á Rúa Domingo de Andrade, pois tamén habilitar outras 70 plazas, non? Entonces, nese sentido estamos traballando, estamos falando cos propietarios para tratar de chegar a ese tipo de acordos, aínda que dependemos da súa vontade, e xerar pois todo o aparcamento que poidamos nos núcleos, vale? Perdona un momento. Hai convenio ou non hai convenio cos 3 solares que se aparcan coches en Arteixo no centro? Porque todos sabemos cal son. Hai convenio co Concello de Arteixo para facer zonas de aparcamiento aí, para que os vehículos aparquen aí, ou non hai convenio? Eso é o que queremos saber. Eso é o que pregunta a xente. Porque son auténticas basuras. E están emporcando as aceras e as rúas de Arteixo. Os veciños non temos por que pasar por unha merdada encima das aceras e das carreteras de Arteixo, porque hai solares que son auténticas barrizales de barro, auga, e están aparcando os coches e levan ese barro, esa auga, ás aceras e ás carreteras. Por tanto, os veciños sufrimos, de centro de Arteixo, sufrimos auténticas porquerías para camiñar polo centro. E todos o sabemos aquí, algúns vivimos no centro. E nós estamos preguntando, hai convenio con eses 3 solares en concreto ou non hai convenio? Porque se non hai convenio, hai que dicirlle aos propietarios dos solares que teñen que tomar medidas. E se hai convenio, oye, entonces estades facendo mal o traballo. No, el procedimiento es totalmente distinto, porque lo que era el método del comodato se va sustituyendo por alquileres donde se le paga lo que es el IBI y después pues ellos tienen que presentarnos. Son sistemas totalmente distintos que todos los solares de los que estás tú hablando tendrán, o sea de un sistema de comodato, sea un sistema de alquiler, o sea lo que sea necesario. Pero que nos preocupa, porque non estamos de acordo no proxecto, en teoría, para buscar solares valeiros. E xa preguntamos en varias ocasións, e o que se refire a Ana,
é que nos fai moitos anos que se utilizan certos solares no centro, non estou falando no alto ni no petón, estou falando no centro de Arteixo, que se utilizan varios solares para aparcamento. Entón, unha de dúas, ou temos un convenio ou unha firma do que sexa, calquer tipo de fórmula para utilizar esos solares, entonces nos parecería ben que os concellos os tivese arranxados para poder utilizar, e no caso contrario, se non é así, esos solares xa deberían de estar, porque son da parte da malla urbana, deberían estar pechados, o sea, non poderían estar abertos, deberían que ter un peche. E o que decimos é, ou un sistema, ou outro que non se pode permitir é que ao final pois haxa uns solares que se utilizan dunha fórmula, eu creo que non sei como está establecida actualmente, pero que ao final poñen as rúas cheas de porquería, encima tamén son incluso tamén un perigo para os vehículos que ali aparcan, porque, bueno, sabemos todos como están. Nos nos referimos a eso, porque no seu día se dixo aquí que se iba a firmar algún convenio con eles, e non sabemos como están, todos sabemos, na zona das viñas e por aí. Sí, en ese sentido, reiteramos que estamos traballando para digamos, que esos solares, os vos referides, pues tratar de chegar a acordos e poderos aproveitar como zonas de esperzamento de aparcamento. Estamos traballando con esos particulares, vale? Posiblemente... No, evidentemente, as aceras, hai un programa de limpieza de aceras que se limpan moi a miúdo e do que estamos orgullosos. En ese sentido non hai ningún tipo de problema. Bueno, vamos a continuar porque lo que dices es el debate, o encima réplicas es... Eso... ¿Habrá aparcamiento allí? Sí, habrá aparcamiento público en el centro de Arteixo, habilitado y acondicionado y alquilado como dato por el Concello de Arteixo. Es en el momento que tengamos la aprobación de presupuesto, iniciaremos la ejecución y la actuación del acondicionamiento del aparcamiento para que, oye, no se emporquen las aceras. ¿Vale? Sí. Es la respuesta que tenemos, es aprobación de presupuestos el 1 de enero, 2 de enero, en el momento que podamos, ya se activa otra vez lo que es el ámbito de la construcción, procederemos a condicionar la parcela que está allí en el centro de Arteixo para poder, bueno, principalmente es esta, la otra ya es más puede tener más complejidad. Vale. Sigo co rogo de Noelia, como concelleira non adscrita, referido a humidades no Centro Sociocultural de Meicende. Xa nos pasaron aviso desas humidades, creemos que o problema está na terraza que está xusto por encima do auditorio. Vamos ahora nos próximos días a facer medidas xa para tratar de mitigar esas humidades e cando veñan, digamos, unha temporada máis favorable que o tempo permita, pois xa facer outro tipo de actuacións que resolvan dunha maneira definitiva ese problema, vale? Continuo con un rogo e unha pregunta do Bloque Nacionalista Galego. En primeiro lugar, o rogo referido ao Centro Social de Monteagudo. Roga aquí, bueno, fai alusión a unha inundación ou a negación do centro social e a se llevan a reclamar responsabilidades a, digamos, a empresa constructora. En ese sentido, creo que había que diferenciar aquí dúas partes. Si houbo unha inundación a principios de ano, pero ben motivada polo tema dos aliviaderos de pluviales, de pluviais. Entonces, pola parte de abaixo do centro existe un regato, este regato, bueno, o nivel freático deste regato pois subiu polas crecidas nesa época. Entonces, douse outra circunstancia que ese regato, pois a maleza e máis uns noiros de pedra e tal invadiron ese regato, co cual o caudal retornou hacia atrás, hacia o centro social. E iso foi o que inundou un pouquiño ese centro social, pero xa en xaneiro deste ano, non? Entonces, en ese sentido, non lle podemos reclamar nada á promotora porque realmente, bueno, pois foi unha circunstancia puntual que quedou subsanada, que non hai en este momento, bueno, ninguna motivación, nin ninguna circunstancia maiores. Por outro lado, se ben é certo, xa no mes de maio tamén, antes da devolución do aval, fixo unha inspección da edificación e si se percataron pois algún tipo de anomalías, algunhas grietas na cuberta, bueno, habría que facer algún repasos de pintura e tamén sellado de zócalos e iso sí que se lle reclamou a promotora e non se procederá a devolución do aval, evidentemente se non se subsanan esas pequenas deficiencias, non?
E xa para rematar, respecto á pregunta das verteduras no areiro de Suevos, relativa a que se vai facer para evitar o deterioro da estrada de Suevos a Bens, pois evidentemente, bueno, acabamos de ratificar agora aquí o convenio, xa se iniciaron as obras desa conducción que a priori solventará os problemas nesa zona, e sabemos que estamos nunha situación un poquinho complexa porque hasta que se finalicen esas obras e dado o tempo no que nos atopamos, que é un tempo que vai haber chuvias e vai haber tal, pois é probable que siga aparecendo algún rebose e tal, non? Entón, en ese sentido, a execución das obras temos a previsión da finalización en marzo. Estamos continuamente encima do tema, de feito fixemos a última revisión antes do parón de Navidad. Estás encontrando moita roca, o sea, moitísima roca. Tendo en conta que son 2,5 km de actuación, de conducción, dunha tubería de 900, e unhas profundidades para acadar a cota pois moi importantes. Entonces, estánse facendo voladuras de precisión, dado que tamén por esa carretera existe unha conducción de gas, entonces a obra é moi complexa en sí. Está bastante avanzada, levamos máis ou menos un tercio da mesma, bueno, pero se ven é certo que queda unha zona que é a zona que vai hacia a playa de Bens, que é unha zona moi donde hai granito vivo, a ver como resulta. Se ben é certo que axuda un poquinho máis a pendente, porque aí xa a tubería de por sí non necesita tanta profundidade, vale? Entonces, eso condicionará un pouquiño pois o remate ou a finalización desos traballos. Son uns traballos que, a pesar de que se fixeron catas para valorar os mesmos, pois claro, son traballos ad hoc, é dicir, vas abrindo, vas picando, vas dinamitando, e vas executando a obra, quero dicir, non se pode prever un plazo fixo para o remate. Contamos que hacia finais de marzo, nun período de primavera-verán, pois que quede eso resolto, vale? Pero depende un pouquiño das circunstancias e da dureza do material que se encontre ao facer a obra, vale? E, bueno, nestas circunstancias, no relativo que se vai facer para evitar o deterioro da carretera actual e das obras que xa se acometeron, bueno, nos propios traballos de diseño e de enxeñería da reposición dos taludes que se derrubaron, se ve xa o peralte da carretera, a cuneta que se fixo moi consistente e tamén digamos, un zócalo, unha viga de peche perimetral que se fixo, o que evitan é que as augas que se poidan, tanto de pluviais, que poidan vir do monte, como do propio areiro, pois que volvan a baixar pola ladeira, que volvan a degradar o terreno e que eviten novos derrumbes. O sea, eso está un poquinho pois garantizado. En ese sentido, xa o diseño da propia carretera, da propia restauración do talud, pois xa se fixo con esa visión tamén. E despois trataremos de limpiar todo o que sexa necesario a carretera para que non se acumulen aí restos nin merme as condicións da vía, e tamén trataremos de regular o caudal no bombeo do Rañal, porque para que sea progresivo esa auga vai chegando ao areiro digamos, dunha forma máis escalonada ou máis pautada e dentro das posibilidades, vale? Para tratar de que esos reboses sean os menores posibles, vale? Todo isto dentro das dificultades que xa coñecedes. Nada máis pola miña parte. Gracias. Camións do aparcamento de Morás? ¿Quién contesta la de camiones de aparcamiento de Morás? Pues contesta. Claro. Bueno, pues buenas tardes ya otra vez. Vamos a ver. Ahí aún no se hizo la inauguración del espacio que hemos activado por los camiones, porque faltan pequeños detalles. Falta el vinilado de las casetas que se harán posiblemente esta semana que viene. Falta también la colocación de señales indicativas en distintos puntos de la A6, que lo tiene que hacer la Red de Carreteras del Estado y la Xunta de Galicia, en los que van los accesos al polígono de Sabón. Ya está hablado con ellos, están preparándolos y los están poniendo. En el mes de enero nos dijeron que estarían operativos al 100%. Entonces, a partir de ahí, ya vendrá la prohibición de estacionamientos en los viales, tanto del polígono de Sabón como de Morás. Y después hay que hacer la campaña de concienciación en las empresas, que ya se están haciendo incluso
todo a través de la Asociación de Empresarios para la colaboración y la divulgación de este tema de los establecimientos. Y yo creo que de momento, así rápidamente, os he dicho eso. Vale, pero tú me hablaste de Morás, yo te hablé de Morás. Bien, por los dispositivos de seguridad navideños, sí. Bueno, ahí lo que es dentro de las competencias municipales, os voy a decir los siguientes operativos que se desarrollan, ¿no? Incremento de presencia en las calles para garantizar la seguridad tanto vial como ciudadana y facilitar el poder realizar las compras navideñas con total seguridad. Como sabéis, estamos en alerta 4 a nivel nacional y entonces pues se está reforzando la seguridad tanto por parte de la Guardia Civil como por parte de la Policía Local. Se incrementa la presencia en las calles para garantizar la seguridad, lo que estaba hablando yo, y poder realizar compras navideñas. El dispositivo especial de cabalgatas de los Reyes son desde el día 2 al 5 de enero de 2026, por supuesto. Dispositivo de seguridad en la noche de fin de año y día 1 de enero. Se ha triplicado por parte de la Policía Local, se ha triplicado el dispositivo la noche del 31 y la mañana del 1, que posiblemente es peor la mañana del 1 que la noche del 31. Entonces, se han triplicado los efectivos de policía para esas dos fechas. Dispositivo de control de venta de artículos tipo juguetes en establecimientos del concello para evitar la venta de los artículos que no están marcados como CE, o sea, como... Los dispositivos de seguridad han sido diseñados, todos estos han sido diseñados en reuniones y colaboración con la Guardia Civil, que quien colaboramos teóricamente somos nosotros, pero los que estamos más metidos en el tema que somos precisamente también nosotros, lo que es la Policía Local. Yo creo que con esto dejo contestado el tema. Muchas gracias y feliz año a todos. Ángel, el tema de la Feira do Galo. Buenos días. Xorxo, de verdad, tampouco confías en mí. Tampouco confías en mí. Mira, para facer unha Feira do Galo sigue informe. Mira, ante a situación que se estaba chegando da gripe aviar, fixemos unha consulta á Consellería de Medio Rural e a Consellería confirmounos que non se podía facer con galos vivos, pero sí se podía facer con galos mortos. Igual que pasou en Villalba ca Feira do Capón, todos galos mortos, vale? Pola nosa parte, trouxemos un veterinario que estuvo desde as 9 da mañán revisando todas as pezas que estaban ali á venta máis expostas, pois se detectaba algo que o veterinario vera que non podía ser comercializado, retiralo inmediatamente do tema ese. Como incidencias, choviu bastante. A destacar, pois destacar que, bueno, revendemos todas as rifas que había, xuntamos unha recaudación de 3.750 euros e que van a ir exclusivamente para Cáritas Arteixo, Cáritas Pastoriza e Cáritas Oseiro. Por lo demais, nada máis. Gracias. Todo ben. Bos días. A ver. O campo de fútbol de Larín é da comunidade de Montes Veciñais de Larín. Vale. O Concello de Arteixo creo que está bastante comprometido co Club Deportivo Larín cando desde o ano 2012 lle leva dado 133.500 euros nominativamente. Vale. Ainda que sone mal, a dedazo. O compromiso que ten o Ayuntamiento de Arteixo co Club Deportivo Larín creo que foi sempre exquisito, incluso neses 2 anos que non tiveron actividade deportiva, porque eses anos a Comunidade de Montes de Larín tamén lles axudou con unha orden dos 5.000 euros para manter as instalacións de pé. A intención que hai é que o Ayuntamiento se faga cargo desas instalacións, que son bastante boas e grandes en tamaño, porque non é un campo, son 2 campos, non é un vestuario, son 2 vestuarios. Eu entendo que para a directiva lles costa, pero para iso temos que esperar o cambio de directiva da Comunidade de Montes, porque non está, para min, ben visto que unha directiva saínte faga esa cesión. Debía facer a directiva entrante, porque, bueno, os que pillen non deben heredar cousas que a mellor non están de acordo. Entón, as condicións da cesión terá que poñer a directiva entrante e se fará a directiva da Comunidade de Montes Veciñais propietaria do campo e de todas as instalacións que hai ali. Vale.
Vexo que che deron información o mellor un pouco sesgada ou entendeches... No, podes facer unha aclaración? Sí. As axudas esas nominativas que recibiunas esta directiva? No, O anterior? recibiunes o Club Deportivo Larín. Pero o club que non están agora, os membros na directiva. Quen é o presidente neste momento? Bueno, pois eu creo que é un... Bueno, non teño por que dicir o nombre, te supoño que o No, sabrás. non sei. Bueno, é Suso, presidente. Pero as axudas nominativas recibiu esta directiva. Suso leva a friolera de 20 anos. Bueno, No pero ano é igual. 2012 Ahora, esta estaba... nova directiva que se creou despois de estar 2 anos o club sin estar federado, esta nova directiva que está ahora... Desde o ano 23 recibiron 29.856 euros. Eu non teño entendido eso. No, bueno, se hai dúda, non hai máis que pedir a intervención, porque eu supoño que farán un certificado das axudas recibidas sin problema ningún. A ver, eles o que piden, eu non dixo que se lle dé unha axuda, eu dixo que as condicións na que está o campo, as instalacións do campo, son deplorables. Porque os vestuarios onde se duchan os nenos pequenos e as instalacións que teñen, para min son insalubres. Eu creo que mellorarlle un pouco esas instalacións non é favorecer a nadie en concreto, senón apoiar a un club deportivo onde xogan moitos rapaces do Concello. A ver, o club, o Ayuntamiento sempre colaborou con el, insisto. Bueno, pois eu, se colaboraron... No ano 2015 doxe unha subvención de 38.000. No ano que, perdón? No ano 2015. Pero estaba el tamén na directiva, non hai lugar a dúda. Eu non dixo que non estuvera esta persona, nin dixo que estaba. Nin dixo para onde foran os cartos, ni moito menos. Están ali, están todos ben gastados. Gastaron máis posiblemente dos que lle damos incluso nós. Non sei, eu non teño constancia disso, non podo dicilo. Eu que dixo é que a día doxe, ven da visión que teñen as instalacións, home, eu xa sei que non se vai facer un campo como o de Pastoriza, por poñer un exemplo, en todos os sitios, pero aínda que as cousas que se quitan de outros sitios se lle leven para ali para axudalos un pouco, creo que non se faría nada de máis. Este non é o procedimento. O procedimento é que esas instalacións teñen que pasar a ser municipales. Bueno, pero mentras non pasan a ser municipales, non se lle podería axudar en certas cousas. Non sei se hai algunha fórmula que eu non conozco. Que todos xa veñen, porque tamén se fan axudas nominativas. A ver, fanse axudas nominativas a outro tipo de xente. Tranquilos. Lo que pasa que a veces hay que también preguntar si hay algún tipo de duda, porque es cuestionar aquí que con la nueva directiva en la que está Suso, que lleva toda la vida, lleva constantemente todos los años llevando esa nominativa que dice en este caso Alberto a dedo. ¿Por qué? Porque el Club de Larín no puede entrar en las subvenciones de concurrencia competitiva. ¿Y por qué no puede entrar? Porque o campo non é... No, hombre, no puede entrar porque no tiene niños suficientes, ni fichas suficientes de Arteixo, ni tiene equipos suficientes. Preguntar eso no tiene nada que ver con el campo, con la dimensión del campo, ni nada, sino porque no cumplen los requisitos para poder acceder, en este caso, a la subvención en concurrencia competitiva. Y donde el Concello siempre trasladó la posibilidad, y además lo quiere hacer así, de que el campo de fútbol de Larín se ceda al Concello de Arteixo para tener una zona deportiva en la zona sur. Siempre lo hemos dicho. El campo de fútbol no es de la directiva, el campo de fútbol es propiedad de la Comunidad de Montes. Sí, xa o sei, y entonces tiene que haber el acuerdo de la Comunidad de Montes para hacerlo. Aún así, todos los años le damos una subvención nominativa de 10.000 euros. 10.000 euros al club, y donde en el 2015 se le dio una subvención nominativa de 30.000 euros para acondicionar el vestuario, y donde en años anteriores se dio una nominativa de 50.000 euros para hacer el graderío. Si hay alguien realmente que está implicado para que el club continúe y persiste, que la dificultad que tiene el Club de Larín es el Concello de Arteixo, lo llevamos haciendo muchísimos años, y le llevamos muchísimos años diciéndole y trasladándole que por favor cedan las instalaciones, porque si ceden las instalaciones pasará a ser un campo de titularidad municipal y será mantenido por el Concello de Arteixo, acondicionado el vestuario, el graderío, arreglado el campo, y les beneficiaría a ellos. Permitiría crecer lo que es el club y permitiría al Concello de Arteixo tener una instalación deportiva en la zona norte, en la zona sur. Alberto.
Ademais, quero deixar aquí claro que en algún momento membros da directiva non estaban de acordo con ese tema, por iso tamén se pospuxo, porque a Comunidade de Montes ten establecido un dereito de superficie a favor do Larín. No momento que a Comunidade de Montes decida pasarlo, ten que ser co beneplácito deles, porque a teñen a 30 anos e non sei desde que ano está firmada, pero soname que desde o ano 2012. Digo de memoria esta fecha, pero xa leva anos. Como? Eles tamén. Sí. Non, pero eso estaría ben que o comprobaras que non é... 133, A ver, que non quero dicir que sean moitos ou poucos, pero son 133, o sea. Bastante ben. Bastante ben. Respecto aos... Respecto ao parque eólico do Porto Exterior. Primeiro, o que quero dicir solo é que un alcalde e dous concejales deste grupo de goberno teñen intereses directos en Suevos. Vale. É de que casi todos, no meu caso, non só teño amigos, senón que teño familiares tamén, incluso vivindo no Porto de Suevos. Vale. Eu quero dicir todo isto porque parece que este goberno municipal dalle de espalda cada 5 minutos a Suevos e é mentira. O sea, este goberno é o único que se preocupou por Suevos, polo Porto de Suevos e de que se mellorara. Bueno, quero aquí romper unha lanza que é xa maiorciño para defenderse, pero non hai que olvidarse cando foi a declaración de impacto ambiental do Porto Exterior, un membro da plataforma é o que é hoxe noso alcalde, e foi dos máis belixerantes e dos que posiblemente se generara naquela época maiores enemistades, gracias a pelear polos intereses de dúas parroquias que eran Suevos e Reñobre. Dito isto, porque ao mellor estamos en un contexto que non sabemos a que andamos nin o que facemos, e para baixar o nivel de populismo de todo isto de que non miramos para Suevos, sí que miramos para Suevos porque a auga acabades de botala hai 5 minutos ou case hai 3 horas en un punto desto. Intentar darlle auga a un núcleo de población ficticio que non existe aínda a nivel administrativo, por ninguna parte, e todos dotar de saneamiento, eso parece que tamén é un darlle as espaldas ao Porto de Suevos e á población de Suevos en xeral, que creo que é mentira. Distinto é a actuación de outras persoas que son un poquinho máis cicateras e sabendo que ali se está legalizando ou intentando legalizar un núcleo, pois fan vivendas ilegales a sabiendas, non? De que están prexudicando aos outros que están ali. Pero esas actitudes nas vistas de xente do Partido Popular, viuse de outros lados. Sí, bueno, eu estou falando deso. Non sei se te deches por aludido, eu non nombrei a nadie. As normas subsidiarias, sí, a veces teño mala baba, sí. Sí, pero son demócratas, pero son demócrata, e respeto as opinións dos demais, polo cual pido que se respete a miña opinión tamén. Eso é democracia. Cando se fai en legalidade, respetar a opinión dos demais. E pidoa para min tamén, como eu fago con vos, inda que escoite ao largo do pleno cousas que, a verdade, non me sacan de un poquinho das miñas casillas. O que debemos saber tamén é que o Ayuntamiento de Arteixo non é nin órgano ambiental nin órgano sustantivo. É que a declaración de impacto ambiental é un documento técnico, non é un documento político. Sí que se quere politizar. E ex-miembros do partido do Bloque Nacionalista Galego, porque ten nombre, están desde onde poden ahora, desde os tribunales, boicoteando os plans eólicos, é certo. Pero hai que pensar que a declaración de impacto ambiental
é un documento plenamente técnico que está valorado e insinuar que o Ayuntamento de Arteixo non fixo nada delata só unha cousa, que non se leron nin os informes nin a resolución. Porque se leron os informes ponse claramente todo o que vos estades cuestionando que non se fixo. E a diferencia que existe entre ese 3 muiños que se poñen aí e os que se poñen en Carboeira, os que se querían poñer en Pedra Queimada, é sencillamente o entorno onde se poñen. Un é un suelo industrial, un suelo que xa foi completamente urbanizado para colocar industria, e outros son espacios naturales con elementos a protexer, un con líneas de evacuacións que atravesan todo o Ayuntamento de Arteixo e outros sin línea de evacuación porque vai totalmente soterrada. O sea, a diferencia é clarísima. Tampouco nos podemos poñer en contra de todo o que se move porque se non lle deixamos actividade ao porto exterior, ao mellor temos que parafrasear a un antigo concejal socialista desta corporación que decía vamos a facer un parque temático, unha aldea típica galega no porto exterior e facemos ali unha reencarnación de, non sei, das Teris. Esos son palabras de algún... non é ninguna paranoia, eso está dito e escrito por algún concejal socialista. O que pasa é que eu sodes moi novo, xa non tedes historia, pero xa son bastante vello, e xa teño historia, encima teño memoria. Non, naquele momento estabas dicindo que non te metías en política e andabas cas preferentes. Naquela época, por eso non te acordas, estabas dicindo, non me vou a meter en política, que son todos moi malos. Que eu viña aquí a defender as preferentes. Non sei quen é o presidente, non. Venga, vamos porque... Pero, vamos... Non sei porque antes era Marifeli, e tiña dúdas se cambiara ou non cambiara. Bueno, a ver, pero eu cando vou ao campo de fútbol non vou a preguntar quen é o presidente naquele momento. Creo que non é miño cometido, claro. Bueno, venga, non vamos a entrar en descalificaciones. E nada máis. No, aún quedan respuestas, claro, tranquilidad, que aquí hay que escuchar. Hay más, claro que hay más, y hay que responder a también una pregunta que hace en este caso, pero sí que queda la pregunta de Montepequeno, ¿qué haces tú? No, nadie respondió a la de Montepequeno. Yo sí. Mira, es un cachondeo. Pero sí es la respuesta de Montepequeno. En 18 minutos a 3 grupos de la oposición presentar preguntas y 3 juegos cada uno. Creo que 18 minutos. Y que llevéis aquí hora y media y encima con cachondeo. Pero quedan dos preguntas. Que no me iba a meter en política. Ahora bien, venga. Me atraparon. Ana, o te quedas... Ana, o te quedas o te marchas. Queda el tema de Montepequeno. A ver, queda el tema de Montepequeno. No me lo donaron. Bueno, yo tengo que llamar la atención a todos. Queda lo de Montepequeno. Venga. Yo les vuelvo a decir. No habló de nada ni se refirió a nadie. Mira, es o se retira o no. Yo queda Montepequeno. A ver, hombre, decidirse, jova. O quedan o se van. Queda la de Montepequeno. ¿Vale? Analízalo tú, Martín. Venga, feliz año. Yo no he intervenido en nada. Yo es lo que digo. El tema democrático. Sí, lo permito. Venga. Yo no voy a hacer nunca referencia a los concejales que aquí vivieron. Vale, yo tampoco, venga. Y no iba exactamente, Alberto no se refería en ningún lugar a ningún tema. Pero bueno, vamos a leer lo de Montepequeno. Vale. A ver, Fernando. Estaba intentando simplemente ayudar. Fernando, venga, vamos a...
Sí. Venga, vamos a intentar acabar. Mira, sí que tengo que reconocer una cosa. Y agradezco la presencia y que termine en el pleno de Fernando y Eva, ¿eh? La verdad que sí que lo agradezco. Sí, no. Y haces bien y te lo agradezco. Mira, sobre el tema, sobre el ruego que hiciste, sobre el tema de Montepequeno, bueno, pues decir que en esta misma zona, hace ya un par de meses hubo quejas por la falta de presión, se analizó la situación porque las cotas, a diferencia de altura entre el depósito y la zona abastecida, no es un problema de cotas. Aquí no hay ningún tipo de problema de cotas, ¿no? Sin embargo, se hizo un seguimiento más detallado, se llegó a detectar un filtro parcialmente atascado en una de las tuberías de abastecimiento y por lo que se hizo una operación de limpieza. Tras esa intervención se percibió mejoras en la situación y disminuyeron las quejas por falta de presión en la zona de Montepequeno, ¿eh? Sin embargo, estos últimos días se han vuelto a recibir nuevas quejas, por lo que hemos procedido de inmediato a diseñar. Siempre estábamos con las dudas de que por cota no hay ningún tipo de problema en Montepequeno, pero sí seguramente en determinados horarios de hora punta de mucho consumo no llega. Entonces se planteaba pues, tener un grupo de bombeo en una posición intermedia, más o menos a lo que es la salida de la zona de Morás. ¿Eh? No, espera. Se ha procedido de inmediato a diseñar la instalación de un grupo de presión que tendría que entrar a funcionar de manera eventual, ¿no? Dependiendo de lo que es la propia presión que entre. El grupo está dimensionado en función de los suministros de los equipos y, en principio, en el momento que se solicite lo que es el material, a principios de año se va a instalar este grupo de bombeo. En paralelo también y de forma inmediata está previsto realizar mediciones de presión en aquellas horas en que los vecinos perciben poca presión, ya que en ocasiones hay una diferencia entre la percepción de poca presión y valores medio de esa percepción del usuario. Es decir, tiene que tener una presión mínima de 2 kilogramos centímetro cuadrado, ¿no? Y que debe verificarse para evitar el problemas en la red o en los suministros. Esto va a permitir conocer mejor también el campo de presiones de la red y eventualmente hacer una mejor programación optimizada del nuevo grupo de presión. No tiene que funcionar siempre el nuevo grupo de presión, ¿no? Es de manera puntual. Quiero señalar que se conoce esta queja, que es importante resolverla a la mayor brevedad, pero también insistir que el problema sobre el que se ha trabajado en su momento y se está trabajando en la actualidad con el mayor interés y que este tipo de cosas ocurren sobre todo en una situación de red que tenemos en picos de consumo. Para terminar, se plantea el ruego, oye, hay problemas en las redes y estamos hablando de digitalización da rede, que es muy importante ahora, y puede ayudar también a dar un salto cualitativo en esta actuación. Y luego me queda responder a la pregunta, no tiene nada que ver con la pregunta del PSOE de los eólicos, la que hizo Noelio, es os aeroseradores que se pretenden implantar son exactamente os mismos que constan na documentación técnica do expediente de documentación que é pública. Esta documentación foi sometida a información pública e pode ser consultada por calquer persoa. O Concello de Arteixo non autoriza nin decide a implantación destes eólicos, o tratarse dunha competencia que non é municipal. Por moito que se quera politizar este tema, o Concello non ten a competencia de autorizar. E poden facer vostedes o que queiran, mentir, enganar, o que queiran cos veciños. Se hai algún veciño, porque a segunda pregunta que fixo, primeiro, queremos deixar por constancia que a veciñanza nunca foi ignorada ni desatendida como susire este escrito. Sempre tiveron as portas abertas para que calquer persoa viñera aquí, e sí que viñeron, hai que recoñecelo, foron atendidas polo coordinador da oficina de planificación estética, eu mismo tamén atendín, o meu compañeiro Peque tamén estaba nesa reunión, o concelleiro, polos técnicos das áreas de urbanismo e facilitaron as informacións no marco das competencias que un pouco se solicitaban, tanto medio ambiente como urbanísticamente. Sempre tiveron as portas abertas. É verdade que houve unha reunión non organizada polo Concello, onde se iba a falar deste tema, acudiu, neste caso, como técnico, o coordinador da OPE, e como tamén veciño afectado,
o concelleiro Peque, e non se lles deixou nin falar nin dar ningunhas explicacións. Exactamente, se lles cortou a posibilidade. E máis, dicindo que non podían intervir políticos, non podían intervir políticos, e a casualidade é que o único que lle deixaron intervir é, neste caso, a Raúl. É verdade que a persona que organizaba isto cambiou de bando. Xa non está no bloque, xa está noutro sitio. Entón, o volvo a dicir, nós, se queredes politizar toda esta situación do Porto Exterior, facelo. A todos os grupos en xeral. PSOE, Noelia e Bloque. Facelo. Sen ningún problema. Despois da implantación dos eólicos, vai haber o traslado de Repsol ao Porto Exterior. Ven o traslado de Repsol ao Porto Exterior, E ven cunha obra de máis de 100 millóns de euros donde hai grupos de bombeos máis preto das casas que os eólicos. E a maiores ven tamén a implantación de Exolum, que vai a poñer 20 depósitos de gasolina, máis preto das casas que están os eólicos. E ven un tema de unha instalación de hidrógeno, máis ven todo o que é desenvolvemento de a eólica marina, cos yaques marinos e ca toda a construcción. E o que decía Alberto, se queredes, que se utilice o Porto Exterior para plantar patacas. Para plantar patacas que se utilice. Pero o Porto Exterior, e non é, neste caso, quen dá autorización da declaración de impacto ambiental, e o futuro do Porto Exterior foi un futuro para desenvolver unha actividade industrial. E a min, 3 eólicos teñen menos impacto que 20 depósitos de gasolina das casas. E me gustaría saber se vai vir tamén unha pregunta ou moción cando veña o proxecto do traslado de Repsol ao Porto Exterior. Me gustaría sabelo. Se vai vir aquí unha pregunta para proceder a autorizar ou non autorizar o tema do traslado de Repsol. Porque se xa non se pode trasladar Repsol, non sei para que se fixa o Porto. E logo, sei que matizo e rectifico un pouco o meu compañeiro, eu non estive na plataforma de afectados polo Porto Exterior. A plataforma de afectados polo Porto Exterior me pediu axuda técnica e fixen o proxecto das melloras e acondicionamento de todas as actuacións da autoridade portuaria tanto en Suevos como en Rañobre. E sí que foi unha colaboración que, o volvo a decir, daquela a plataforma casi nadie lles axudaba. Casi nadie. Eso, 4 veciños, eu daquela tamén, e conseguimos facer unhas actuacións que melloraron o que son as condicións tanto do Rañobre como de Suevos. Eu volvo a decir, isto, o futuro do Porto Exterior é unha actividade industrial. O que se vai implantar ali, o volvo a decir, o Porto Exterior ten o que é a delimitación de usos portuarios, ten a súa actividade. O Porto Exterior é de 2004. Desde o 2004 que se iniciou. Hai casas construídas despois do 2004 no Porto de Suevos. Casas construídas despois do 2004 no Porto de Suevos. O volvo a decir, ten que haber unha compatibilización de o que é a actividade industrial ca a propia residencia. E os veciños de Rañobre están afectados por Ferroatlántica. Os veciños de Meicende estamos afectados por, neste caso, a refinería de Repsol. E ten que haber unha convivencia. O que non pode ser é que haxe alguén que diga que o Porto Exterior que se fixo se dedica a plantar patacas. Porque iso, de verdad, é unha visión totalmente que vai en contra dos principios de desenvolvemento industrial que pode ter e convivencia co desenvolvemento do medio ambiente que pode ter Arteixo. Eu creo que nadie protesta pola ampliación de Ártabra, nadie protestou. Non houve ningunha protesta para a ampliación de Ártabra, ningunha. E ahora sí que veñen as propostas de verdad, o desenvolvemento do porto, que é sabido que se iba a facer, leva moitos anos. O volvo a reiterar, o impacto de 3 eólicos é moito menor que o impacto que lle pode facer a implantación de 20 depósitos de gasolina. Creo que non queda máis. Aproveitamos para felicitar o ano. Feliz ano novo e hasta o pleno.